Bos días. Ábrese a sesión. Como punto preliminar é a prestación de promesa ou xuramento de acatar e gardar fidelidade á Constitución e ao Estatuto de Autonomía de Galicia do novo deputado don Julio Torrao Quintela. E todo elo facemos dando cumprimento ao previsto no artigo 7.1 do Regulamento da Cámara, por o cual procedo a solicitar a prestación de promesa ou xuramento de acatar e gardar fidelidade á Constitución e ao Estatuto de Autonomía ao novo deputado. Seguindo o procedimento, a fórmula é de contestar si xuro ou si prometo a pregunta desta presidencia. Prego lle responda dentro do escano a pregunta que lle vou a formular. Pómonos de pé, por favor. Don Julio Torrao Quintela, xura ou promete acatar e gardar fidelidade á Constitución e ao Estatuto de Galicia? Sí, prometo. Gracias. Unha vez prestada a promesa, adquire vostede a condición plena de deputado. Benvido novamente ao Parlamento. Continuamos coa orden do día. Punto único é o debate anual sobre política xeral. Para elo é a comparecencia do señor presidente da Xunta de Galicia para informar e debater respecto da situación política da Comunidade Autónoma de Galicia. Ten por elo a palabra o señor presidente da Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela. Moitas gracias, presidente. Señoras e señores deputados do Grupo Popular, do Grupo do BNG, do Grupo Socialista e do Grupo Mixto, convidados presentes, medios de comunicación, galegos e galegas. Gracias a todos por acompañarnos hoxe. Se me permiten unha mención especial, tuve ocasión de facelo persoalmente, pero o portavoz do Partido Socialista polos duros momentos que lle tocou pasar a semana pasada. Señorías, hai 2 anos este Parlamento investiume como presidente de Galicia e o fixo para cumplir o mandato que formulou o noso pobo nas urnas. Adquirir compromisos está ao alcance de calquera, probablemente, pero para cumplilos é necesario algo máis, moito máis. É necesario ter principios, ter determinación e contar cun equipo que axude e acompañe en cada paso. Nun momento onde a política semella, para algúns é certo, algo cada vez máis frívolo e falto de compromiso, eu veño aquí a reivindicar todo o contrario, a reivindicar a política sólida, a reivindicar a solidez que dá facer o que se promete, a solidez que dá gobernar para servir e non para estar solo no cargo ou para sobrevivir. A solidez que só se pode mostrar cando un sabe a quen se debe, cando sabemos a quen nos debemos. Eu teño claro que debémonos a Galicia por riba de todo e a nosa forma de responder a esa confianza é afrontando os desafíos que ten a nosa terra. Sen medo, sen hipotecas e sen vacilacións. Superado hai uns días o ecuador desta legislatura, solicitei celebrar este debate de política xeral. Para que? Pois para facer balance dos logros que acadou Galicia ao longo deste tempo, para valorar o cumprimento dos compromisos adquiridos e para analizar os desafíos que temos por diante. Señorías, estas comparecencias de rendición de contas só se evitan cando non hai contas que render. Ou dito de outra maneira, as evitan quenes non queren rendir contas. Por iso, no noso país, en España, só se celebrou un debate do Estado-Nación en 8 anos. E por iso, en Galicia, celebramos esta sesión rigorosamente, igual que aprobamos os orzamentos todos os anos, salvo no caso do debate de Estado de Autonomía, cando hai debate de investidura. Nestes 2 últimos anos,
Galicia pasou por momentos mellores e por momentos peores, é certo, pero creo sinceramente, e deso falarei hoxe tamén, que no cómputo global gañan os bons momentos e os motivos para a esperanza. Continúa creando emprego e o paro está en mínimos dende que existen datos, como certificaron esta mesma semana os datos correspondentes ao mes de marzo, sin ir máis lonxe. Os salarios están en máximos históricos, aínda que, por suposto, segue habendo moita marxen para que suban e terán que facelo da man do incremento da produtividade para absorber a inflación, que tamén sigue medrando moito máis do que debería. Seguimos aproximándonos á media da riqueza da Unión Europea. Levamos unha década conversendo e pasamos do 76 ao 84,5%. O noso tecido empresarial segue demostrando unha boa saúde. Levamos 3 anos consecutivos nun mundo tan convulso, superando os 30.000 millóns de euros en exportacións. E xa acabamos de sobrepasar o País Vasco. Somos líderes en reducción das emisións netas de efecto invernadoiro. En este ano imos ser os primeiros en contar cun mercado voluntario de créditos de carbono, a primeira comunidade autónoma. 2 de cada 3 galegos menores de 3 anos están escolarizados, 15 puntos máis que a media nacional. Galicia é a comunidade na que as condicións sociais e económicas dos alumnos influen menos nos seus resultados académicos. Galicia conta co mellor calendario de vacinación do mundo e seguimos ampliando, queremos seguir mellorando. Os hospitais galegos levan 3 anos seguidos realizando cada ano máis operacións cirúrxicas. E exactamente, a día de onte, 93.892 galegos dependentes están a recibir un servicio ou prestación. O que o mesmo, o 99,4% dos que teñen dereito a ela e 20.000 persoas máis das que estaban recibindo o inicio da legislatura, gracias en parte ao plan de choque que, por certo, nos acaba de recurrir o Goberno central. Señorías, Galicia avanza e Galicia crece de xeito equitativo, sustentable e, o que é moi importante, con cohesión social. E, por suposto, o Goberno galego, como ya nos abriga, acompaña este crecemento cunha folla de ruta que foi aprobada democráticamente por unha maioría dos galegos, o programa electoral do partido que, despois de pedir a confianza, obtivo gañando as eleccións. 2 anos despois das eleccións autonómicas, o Goberno galego, a Xunta, cumpriu xa ou ten en marcha para a súa execución, quedan 2 anos, máis do 85% das medidas ás que nos comprometemos para este período de 4 anos. A palabra para nós segue tendo valor, moitísimo valor. Facemos exactamente, e cumprimos con nosa obriga, o que votaron as galegas e galegos. E, por suposto, Galicia non é allea ás incertezas cada vez máis do panorama internacional. A sucesión de acontecementos que vivimos nos últimos anos, a pandemia, a guerra en Ucraína, actual en Irán, tivo e ten, e terá probablemente, efectos directos e en absoluto desesados. Para os cidadáns non importante suba dos precios, especialmente os que máis afectan a súa vida diaria. E para as empresas unha importante inestabilidade que dificulta o seu día a día e tamén a planificación a medio e a largo prazo. Xa mobilizamos máis de 270 millóns de fondos autonómicos para paliar o impacto da guerra nas economías domésticas e no tecido productivo. Señorías, ante un contexto incerto, son moitos os territorios que se están a deixar seducir por opcións políticas populistas que beben do medo e que traducen ese medo en agresividade e en polarización. E por iso estou especialmente orgulloso de que Galicia non caese nesa forma de facer política. Esa forma de facer política que, ao meu modo de ver, resulta incompatible coa nosa forma de entendernos, coa nosa forma de vivir e coa nosa forma de entender e convivir co mundo. Eu creo firmemente que o camiño de Galicia que se labrou nestas 4 décadas de autonomía é o máis axeitado para protexernos e reforzarnos neste momento tan complicado. Agora máis que nunca compre non esquecer canto custou conseguir o que hoxe temos. Cando a gobernabilidade e a normalidade institucional se converten por aí fora en algo excepcional, en Galicia desfrutamos dela con toda normalidade. Cando aprobar uns orzamentos ano a ano se pretende, por algúns, algo exótico, algo innecesario, algo casi caprichoso,
en Galicia é o normal, porque é o normal, é o que hai que facer. E cando a polarización parece unha condena que amenaza as sociedades, en Galicia fuximos de todo eso reivindicando o respeto e a pluralidade. Esa é a nosa forma de facer as cousas, a nosa Galicia calidade, prudencia, humildade e tolerancia. Aínda que algúns se empeñen en facernos ver que o contrario é o que funciona, non debemos ter medo e debemos manter o noso propio camiño. E agora volvemos decatarnos unha vez máis, a veces o esquecemos, de que a xeografía é determinante, de que a xeografía ten un impacto directo e que a realidade se entende mellor diante dun mapa, compre reivindicar máis que nunca o emprazamento privilexado que ten Galicia. Somos o mellor balcón atlántico, unha ponte entre o vello e o novo continente, non só en termos físicos, que tamén en termos humanos. A palabra Galicia significa moito para millóns de persoas nos 5 continentes. A nosa condición de pobo emigrante foi unha condena antano para moita xente ou se convertese nunha excelente oportunidade para reforzar o noso papel a nivel internacional. Falamos con voz propia ante as institucións europeas, asumín durante este último ano a presidencia da delegación española no Comité das Rexións. Iso nos permitiu manter contactos e reunión con comisarios e altos cargos das áreas máis relevantes para Galicia. E mesmo recibimos aquí, na Praza do Obradoiro, a presidenta da Comisión Europea. Hai que continuar cultivando esa Galicia aberta, sen complexos, que pide paso no novo escenario, no nacional e no internacional. Galicia nunca se pechou en si mesma e nunca xamais pode facelo. Temos moito que achegar. Galicia calidade debe ser un lema que se escoite cada vez no mundo enteiro. E se queremos ser fortes fora, o primeiro, lóxicamente, se non sería imposible, é ser fortes dentro. E non se pode ser fortes, nin ningunha sociedade pode ser xusta se se construe sobre a desigualdade de oportunidades. E se falamos de oportunidades e de igualdade, hai que falar de moitas cousas, pero neste momento, especialmente porque preocupa moitísimo os galegos e as galegas, hai que falar de vivenda. A vivenda creo que a estas alturas está claro, é un obxectivo constante e irrenunciable para o Goberno galego nestes 4 anos. Un eixo político absolutamente prioritario. No 2024 marcámonos unha meta ambiciosa. Duplicar en 4 anos o parque público de vivendas, pasar de 4.000 a 8.000. Señorías, hoxe podo confirmarlles que todas as novas vivendas comprometidas, as 4.000, o 100%, xa están en marcha. E en poucos meses comezaremos a entregar as primeiras chaves en Pontevedra, en Santiago e así sucesivamente ata cumprir o compromiso. Comprometémonos tamén a desenvolver solo para 20.000 vivendas protegidas. Esas son unha realidade 12 proxectos de interese autonómico residencial, que é a figura que nos vai permitir cumprir ese obxectivo a maiores das 20.000 vivendas. Nun ámbito tan sensible para a xente como é a vivenda, en o que os prezos cada vez máis elevados son unha preocupación cada vez máis central para tantos galegos, é, por desgracia, cada vez tamén máis habitual que se escoiten propostas demagóxicas e baleiras de contido. Nós temos claro, menos dogmas e máis obras de construción. Por qué? Porque os dogmas levan a situacións como as que estamos vendo, a que desapareza en menos dun ano máis da metade da oferta de inmobles en alugueiro, como está sucedendo na única zona de Galicia, na única cidade, que a día de hoxe está declarada, porque así o quiso, como zona tensionada. En cambio, a construción de obras, esa aposta, permite que cada vez máis persoas poidan comprar ou alugar unha vivenda asequible. Señorías, a Xunta nunca vai construir muros para dividir a xente. Iso lle desamos a outros. Nós imos construílos para sustentar vivendas que as persoas poidan habitar. E, por suposto, hai que traballar no eixo da vivenda en moitos máis frontes para mitigar esta crisis. Menos impostos,
falaremos tamén, menos burocracia, máis axudas para reformas, especialmente no rural, máis propostas novidosas, atrevidas, valientes, para poñer en valor espazos desaproveitados, máis medidas para que os edificios inacabados, os locais comerciais en desuso poidan ter unha segunda vida e unha oportunidade para moita xente. Eu creo que estamos avanzando na boa dirección, na da vivenda de calidade. E agradezo, ademais, a colaboración de moitos concellos de todas as cores políticas, non só do Partido Popular, que están a implicarse coa Xunta para conseguir este obxectivo. Obxectivo común que é dignificar e prestixiar a vivenda protexida. Construir vecindarios agradables, vivibles, acolledores e con todos os servizos de calidade, para que toda a xente que vive neles faga vida de barrio, vida de cidade, vida de vila nos que están, os encha de vida. Por iso, como decía, hai que seguir dando pasos. E quero anunciar dúas decisións que queremos adoptar orientadas a que as vivendas que estamos a construir sexan aínda máis accesibles para máis persoas, para as persoas traballadoras, para moitas persoas que a día de hoxe, no mercado actual, moitas veces ben complicado o acceso a unha vivenda, aínda que teñan un soldo digno, pero non dabondo para poder comprala no mercado libre. Recordarán que en 2025 incrementamos o teito máximo de renda para acceder a unha vivenda pública. Tamén que reservamos para as persoas de menos de 36 anos o 25% dos pisos de protección pública en venda e o 40% dos que se ofrecían en alugueiro. Hai que dar un paso máis. E sobre esta base tomamos, como decía, dúas decisións. A primeira, imos volver a elevar o limiar o límite máximo de renda, ata 4 veces o IPREN. Isto como se traduce na práctica? En que, por exemplo, unha parella que teña un fillo e que ata agora tiña un límite de 2.250 euros brutos mensuais en 14 pagas e a partir de non podía acceder á vivenda, agora se eleva ese límite ata o 3.500 euros para que poidan acceder máis persoas á vivenda. E se falamos de familias numerosas, o teito elévase aínda máis, ata 4,5, 4,5 veces o IPREN. Por exemplo, un fogar con 2 proxenitores e 3 fillos pode hacer unha vivenda protexida cun novo limiar máis alto, 4.150 euros brutos mensuais de ingresos. Esta é a primeira decisión, que se pode traspasar a moitísimos exemplos e todos darán máis posibilidades para acceder a vivendas a persoas que ata agora non o podían facer. A segunda decisión, reservar o 30% das vivendas públicas en venda para persoas de entre 36 e 45 anos, porque temos detectados que son os que máis dificultades están tendo para acceder a este tipo de vivenda. E darlle ademais unha especial preferencia ás familias que sexan pais de nenos pequenos. Son os que máis dificultades teñen para a mobilidade xeográfica e, polo tanto, son os que hai que facilitarlles máis hacer unha vivenda no sitio onde estén residindo. Por que facemos todo isto, señorías? Porque creemos que a vivenda pública debe estar ao alcance de canto máis persoas, millor. Ao alcance de estratos, segmentos de poboación que ata agora non podían acceder. Clase media, que en moitos casos se veía excluída e se ve excluída de outras axudas e, polo xeral, tamén deste tipo de vivendas. Agora o terán un pouco máis sinxelo. Industria e enerxía. Fundamental tamén para o noso presente e o noso futuro. O mes pasado a Comisión Europea presentou unha lei de aceleración industrial que parte dunha certeza, que Europa necesita apostar pola industria, apostar decididamente para manter e reforzar o seu peso internacional cada vez máis ameazado. Isto que vale para Europa vale tamén para Galicia, especialmente neste momento para Galicia. Creo que partimos tamén aquí dunha boa situación. O índice de produción industrial sigue medrando en Galicia, mentras que no conxunto de España está descendendo. O emprego industrial está en máximos en Galicia dende o ano 2010. 3 anos consecutivos de subidas nos levan a que haxa máis de 192.000 persoas traballando na industria en Galicia.
Consecuentemente, a industria ten un peso tanto no emprego como no noso Produto Interior Bruto por riba da media nacional e medrando. E hai que seguir por este camiño. Afortunadamente, a Galicia atrasada e ancorada nunha economía prácticamente de subsistencia é só un mito. Algúns, eles saberán por qué, lles interesa que ese mito siga pervivindo. Pero non é así. A realidade é ben distinta. Temos un tecido empresarial moderno, aberto ao mundo, empresas que están en todo o mundo e que nos enorgullecen, pero tamén pequenas empresas que fan o seu labor, todas competitivas, todas con marxen para seguir crecendo e para crear empregos de calidade, que fagan subir os salarios. Esta é a mellor maneira de protexer as economías, tamén as domésticas, protexelas frente á inestabilidade económica, á inflación e para reter talento. As empresas galegas ofrécenos cada día milleiros de motivos para creer. O traballo atrae máis traballo. E por iso imos seguir coa nosa estrategia. A día de hoxe hai 14 proxectos industriais estratégicos declarados en Galicia, que van dende o hidróxeno verde, o biometano, plantas de produtos do mar congelados, centros de datos, industria agroalimentaria. A nosa non pode ser unha terra de monocultivo económico. Temos moitas potencialidades, e, polo tanto, debemos abrir cada vez máis vías de negocio. Xa temos plans directores da automoción e do naval, que nos reforzan nos sectores nos que somos históricamente fortes. E hai outros 7 sectores estratégicos que, antes de que remate o primeiro semestre do ano que ven, terán tamén o seu plan director. E como evidentemente non somos unha illa, hai decisións do Goberno central, que tamén é o noso Goberno, que nos afectan e nos limitan e que deben ser tratadas tamén neste debate. Por exemplo, a menos de 5 meses para que rematen o prazo de execución e certificación dos fondos Next Generation, siga habendo máis de 16.000 millóns de euros sin executar dentro dos PERTEs industriais que o Goberno central decidiu reservarse en exclusiva. Estaban chamados a modificar, revolucionar o noso tecido industrial, o español e, polo tanto, tamén o galego. Están sin utilizar, nunca hai son. Podían terse aproveitado, moitos deles, en proxectos en Galicia e, ao final, non lle van a aproveitar a ninguén. E tamén falo do escaso e pouco entusiasta apoio a infraestructuras fundamentais para Galicia, o hidroducto, antigo gasoducto a Coruña-Zamora. Fixemos todo o necesario, todo o que se nos pediu para que fora unha realidade. Necesitamos un empuse, un apoio moito máis decidido do Goberno de España, igual que está apoiando outras infraestructuras estratégicas noutras comunidades autónomas que parece ser que lle interesan moitísimo máis. E, por suposto, falo, non pode deixar de facelo, do uso partidista de algo tan importante e tan estratégico como a rede eléctrica, a planificación eléctrica, usada, e volvo a dicilo, para estrangular proxectos que noutros territorios contarían e contan con apoio incondicional con moitos menos requisitos. Toda unha provincia sin planificación eléctrica por unha maniobra política. Non me cansarei de repetilo. Pero, pese a estes atrancos, temos que seguir traballando. Hai novas oportunidades en moitos campos, sector aeroespacial e de defensa. Hai que aproveitar as circunstancias. Non as provocamos, pero outros os van a aproveitar. Por lo tanto, Galicia ten que facelo. Contamos cunha estrategia que busca mobilizar 900 millóns de euros. En este mesmo ano licitaremos os primeiros acordos de asociación para atraer a Galicia investimentos potentes neste ámbito, polo que Europa vai apostar nos próximos anos. Tamén hai moitas oportunidades no sector mineiro, que supón miles de postos de traballo directos en Galicia agora mesmo e que pode supoñer moitísimos máis. En Galicia existen 18 dos 34 materiais críticos identificados pola Unión Europea. Moi poucas rexións europeas teñen esta condición. O ano pasado sacamos a concurso dereitos mineiros e este ano lanzaremos un proceso semellante, centrándonos nestes novos metales estratégicos e tamén metales minerales estratégicos e tamén nos minerais clásicos na minería galega, granito, lousa, cuarzo, que siguen tendo moitísimo potencial.
Por suposto, falar de industria é tamén falar de enerxía. Non temos gas, pero temos unha planta regasificadora das máis potentes de España, das que mellor funcionan e que agora, máis que nunca, se está revelando como estratégica polas crisis de suministro de combustibles que estamos padecendo. Tampouco temos petróleo, pero disponemos de algo tamén moi valioso, o noso ouro verde e azul, a auga, o vento, os nosos recursos renovables. E temos que aproveitar este potencial. Imos seguir apostando por unha eólica terrestre ordenada e respetuosa co medio ambiente, por moito que lles pese a algúns. E tamén queremos apostar, non queremos renunciar, non ten ningún sentido a unha eólica mariña sempre que sexa e pode serlo plenamente compatible co aproveitamento dos nosos recursos pesqueiros que son fundamentais. E exploraremos outras fontes de enerxía renovables que teñen moitísimo potencial, que están casi empezando. A hidráulica reversible, a enerxía ondimotriz, esas pilas gigantes que todo o mundo vai buscar no futuro e que poden supoñer enormes investimentos no presente, no futuro inmediato, en Galicia. E, ademais, estamos convencidos de que todo este desenvolvemento das renovables ten que vir, non pode ser de outra maneira, acompañado de beneficios directos para os lugares nos que se instalen. E para iso constituímos unha fórmula pioneira. En España non existe ningún outro modelo con este grado de desenvolvemento. Está inspirado en países onde este modelo xa funciona. Noruega, sin ir máis lonxe. Estou falando da Sociedade de Recursos de Galicia. Os descontos do 80% na factura da luz, cos que van contar xa medio milleiro de fogares na Mariña, onde está o primeiro parque eólico adquirido por Recursos de Galicia, creo que un perfecto exemplo de por onde hai que ir. Isto ten que ser solo o principio e, polo tanto, anuncio que nas vindeiras semanas iniciaremos, xunto cos nosos socios, xunto coas empresas potentes e implicadas coa Xunta de Galicia neste proxecto, unha ampliación de capital de Recursos de Galicia para que as galegas e galegos xestionemos e participemos cada vez máis en instalacións e explotacións e teñamos retorno social a través de descontos na enerxía que consumimos. En definitiva, señorías, en materia industrial enerxética, que é o noso futuro, sempre que haxe unha oportunidade compatible co respecto ambiental, compatible co respecto ás normas, a Xunta vai aproveitala para que non a aproveiten noutros lugares. Este é un mundo competitivo, non ten ningún sentido deixarlle sempre por sistemas oportunidades a outros. Sempre que se habla unha posibilidade intentaremos convencer os investidores para que veñan a Galicia. Decides que aquí terán as máximas garantías. Seremos rigurosos, pero tamén os ampararemos si cumplen. Entre progreso e estancamento, sempre ten sentido escoller progreso. É absurdo decidir quedarse estancados como algúns pretenden. A preservación ambiental e o progreso son perfectamente compatibles. O que non son compatibles é coa politización de todos estes proxectos. Eu teño absolutamente claro, señorías, defenderá o meu goberno unha política económica da que todos os galegos se poidan sentir orgullosos, implicados, especialmente a xente nova. Xente nova para que poida quedar, para que poida exercer a súa vocación, aquilo que estudiou, para que teña traballo de calidade, emprego cualificado, emprego ben pagado, acorde coas súas aspiracións e o seu proxecto de vida. E así hai que facer as cousas, e o demais son demagosias, e o demais é non querer entender a realidade. Seremos firmes porque o merecen os galegos de hoxe, pero tamén os galegos de mañán, os que se están formando agora mesmo. E por iso, frente aos que por sistema din non a todo, seremos sempre que se cumpra a Galicia do sí, que é o que esperan os galegos. O noso sector primario, señorías, tamén é fundamental. O mar se identifica coa esencia mesma do que somos. A pesca, o marisqueo, a acuicultura e a transformación dos produtos do noso mar son un pilar da nosa economía.
É certo que os temporais dos últimos meses supuseron unha drástica baixada na salinidade das augas e, como consecuencia, as poboacións de marisco sufriron moitísimo. Por iso autorizamos recentemente no Consello da Xunta unha inserción de casi 23 millóns de euros para que os que realmente saben, que son os que salen todos os días a mariscar, a traballar no mar, teñan todo o apoio necesario para a recuperación e regeneración do seu medio de vida. Recuperar as rías, como estamos a facer, por exemplo, na Coruña e Pontevedra, non é poñer unha tirita sobre unha ferida puntual, non, é moitísimo máis que eso, é reforzarnos para que o marisqueo, a pesca, siga sendo unha clave no noso futuro. E para iso combateremos tamén a intención do Goberno, non disimulada nin siquiera, de cambiar pola porta atrás o Regulamento Xeral de Costas. Este movimento non só está a crear unha enorme inseguridade xurídica, é que unha deslealdade despois da sentencia do Tribunal Constitucional e está a poñer en risco o desenvolvemento e os proxectos a futuro dun sector clave para Galicia. A acuicultura, sin ir máis lonxe, pero non só, 5.000 traballadores que agora mesmo poden ver comprometidos as súas expectativas de futuro. En o que queda de legislatura seguiremos impulsando a renovación da frota e loitando por un marco financiero comunitario que permita seguir apoiando a pesca, permita seguir reemplazando os barcos antigos por outros máis modernos, seguros e eficientes no uso de combustibles. E, por suposto, este apoio ao mar abarca a toda a extensa cadena de valor dos produtos do mar, que rematan a industria transformadora e conserveira, as máis potentes de Europa e, polo tanto, tamén seguiremos colaborando con eles. E, por suposto, como continúa preocupándonos e moito cada vez máis o descenso sostido no consumo do peixe, volvemos a mandar unha mensaxe ao Goberno central e lembrarlle que aínda non é tarde, é certo que cada vez máis, pero aínda estamos a tempo para rebaixar o IBE dos produtos do mar, que é unha das mellores políticas de saúde pública e tamén política económica, alo menos para Galicia. O merecemos e o demandamos. Falaba de sector primario e, ademais do mar, por suposto, outro piar é a gandería e a agricultura, a nosa gandería e a nosa agricultura, que é un piar tamén económico, social e territorial nun país como o noso, que entende a produción de alimentos como un sector estratégico ligado á calidade, á sustentabilidade e tamén, por que non dicilo, a nosa propia identidade. Temos granxas cada vez máis profesionalizadas, cada vez máis diversas e cada vez máis competitivas. Viviron nos últimos anos unha intensísima modernización, un relevo xeracional sin perder a súa identidade e as súas raíces. Milleiros de explotacións agrícolas e gandeiras en Galicia sosteñen emprego, fixan poboación e contribuyen a un desenvolvemento equilibrado no que o rural non é periferia, é cada vez máis centro de oportunidades. Pechamos 2025 cun récord de produción leiteira. Por primeira vez, 3 de cada 4 litros se transforman xa en Galicia, non fora, deixan aquí ese valor engadido. E o vacún de carne, especialmente, e a carne en xeral, está en cifras de facturación nunca antes vistas. Unha ollada a todo isto permite optimismo, pero en ningún caso relaxación nin euforia. Son moitas as ameazas que temos agora mesmo. Estamos vendo o risco, xa está aquí, de baixada xeralizada dos precios do leite en orixen. Hai que seguir traballando para evitalo e para atenuar ese impacto, incluindo, se é necesario, onte o decía a consellera de Medio Rural, poñer a situación en mans da Comisión Galega de Competencia e abrir expedientes si se detectan incumprimentos e seremos inflexibles na inspección e na denuncia se procede. E ao mesmo tempo actuaremos frente a entrada en vigor do acordo comercial entre a Unión Europea e Mercosur. Que fácil é negarse, como se fora decir que non se faga e conseguilo. Non é así. E, polo tanto, o que temos que ser é prácticos e intelixentes. E ser intelixentes é estar vixiantes para maximizar as oportunidades, que tamén as hai, e mitigar os riscos que existen. Para populismos e para demagoxias xa están os de sempre. E, polo tanto, dispoñemos dun plan propio de medidas de vixiancia e control que xa estamos executando e defendemos con firmeza a posición do sector ante o Goberno central
e ante a Comisión Europea para que fagan o mesmo que está facendo Galicia na esfera das súas competencias e capacidades, que son moito maiores. E seguiremos facendo todo o que estea na nosa man para garantir que a política agraria común, a futura PAC do período operativo 2028-2034, que xa está aquí ás portas, conserve unha forma de xestión eficaz e siga dispoñendo dun volumen suficiente de fondos para seguir modernizando o noso agro e para seguir garantindo o desenvolvemento do rural. Isto tamén é fundamental. Acabamos de estar co comisario responsable e Galicia non vai baixar a guardia neste empeño. E seguiremos avanzando na mellora da nosa estrutura territorial agraria para que o esquema de minifundios que sempre houbo en Galicia e é parte da nosa identidade, se adapte ás necesidades modernas. Desde o ano 2020, por non remontar máis atrás, remataron 38 concentracións parcelarias, 26.200 hectáreas agrupadas, máis de 20.000 propietarios concentrados. Ata o final da legislatura prevemos pechar outras 25 parcelarias, 23.000 hectáreas máis, e seguir, porque isto é unha tarefa inacabada. Por lo tanto, seguiremos defendendo un agro forte, digno e respetado, porque cando avanza o campo galego, avanza Galicia. E se ten que avanzar o sector agrogandeiro e a agricultura, que decir do sector forestal tan fundamental en Galicia. Pudimos comprobar, por desgracia, con toda a crudeza, o ano pasado, que o despoboamento da superficie rural e a falta de limpeza das parcelas é un factor determinante que alimenta os grandes incendios forestais. Hai que traballar en prevención, tan só en materia de prevención, nos últimos 8 anos triplicamos os fondos destinados a limpezas e obras preventivas nos montes. Multiplicamos por 5 o número de hectáreas de monte ordenadas e incrementamos nun 50% a superficie de frondosas. Hai que seguir por este camiño. A día de hoxe se están en marcha os compromisos adquiridos neste mesmo Parlamento no pasado mes de setembro na miña comparecencia despois dos incendios de agosto. Xa están habilitados da man dos concellos un reforzo da xestión das faixas secundarias. En 3 meses están adheridos tantos concellos como nos 6 anos anteriores, casi 300 dos 313. Agardo que sexan todos e, se non é así, agardo que os que non se adhiran asuman as súas propias responsabilidades. Regulouse Seguimos traballando para que as comunidades de montes invistan máis en prevención do que están facendo ata agora. Hai magníficos exemplos, pero outras comunidades teñen que invertir máis nos seus propios bens, en previr. Elimináronse trabas burocráticas ao aproveitamento forestal e estemos en plena contratación de 4 novos medios aéreos que se engadirán ao forte dispositivo que xa traballou o ano pasado. Xa están pagadas, por certo, todas as axudas para a reconstrucción de vivendas, negocios, infraestructuras medioambientais e resoltas xa 700 solicitudes de explotacións agrandeiras e forestais, 7,5 millóns de euros. Seguimos, por suposto, agardando a que o Goberno Central faga a súa parte. Isto é unha tarefa conxunta. Así mo dixo o presidente do Goberno cando nos visitou en plena vaga de lumes en Ourense. Pediña a creación dunha base de unidade militar de emerxencias en territorio galego. Nada soubemos dende entón, absolutamente nada. Tamén espero que non se teña que repetir, o galla que non, un verán como pasado para que o Goberno Central volva a acordarse dese pacto de Estado que foi o eixo central da súa comparecencia. Ese día en Ourense, contra o cambio climático, cero avances, ningunha conversación, ningún contacto máis, aparte de ese día en Ourense. Hai un par de semanas presentamos ante o Consello Forestal un Pladiga, un plan contra incendios que contempla actuar sobre un 70% máis de superficie que o ano pasado a nivel preventivo, limpeza, e incorporar máis efectivos, 170 a maiores dos que xa había o ano pasado, ademais de duplicar a unidade de extinción que imos dedicar a actuar nos incendios máis complexos, nos grandes incendios que se están vendo en toda España nos últimos anos. Señorías, o tema do emprego tamén ten que ser un tema fundamental. Galicia crece e, polo tanto, o paro está en mínimos de 2 décadas, dende que hai datos. A poboación activa ocupada sigue en crecemento, hai máis asalariados que nunca e máis xente con contrato indefinido. Hai que acompañar e consolidar esta evolución e, polo tanto, hai que facer unha política de emprego axustada ás necesidades reais.
o que piden as empresas, os autónomos e os traballadores. En formación seguiremos insistindo nas microcredenciais, que é a fórmula que se demostra frente aos planes tradicionais que funciona. Formación rápida, inmediata, a que demandan as empresas e os traballadores. Seguiremos renovando o Servicio Público de Emprego con ferramentas de inteligencia artificial para ser máis efectivos e máis eficaces na axuda a xente que busca traballo. E tamén, por certo, centraremos os esforzos nos demandantes de emprego que realmente teñen vontade de traballar, os que van á oficina de emprego porque realmente o que queren é atopar un traballo ou mellorar o que xa teñen. Esa xente merece todos os esforzos e aí temos que concentrarnos. E, por suposto, seguiremos garantindo os apoios para que se sigan contratando os colectivos con maiores dificultades de inserción laboral. E haberá que seguir recoñecendo o enorme mérito de todos os autónomos. Temos unhas maiores porcentaxes de autónomos de toda España. Valentes que levantan cada mañán as versas dos seus negocios, que lle dan vida ás nosas vilas e que dan forma ás súas ideas empresariais. Xa unificamos todas as axudas para autónomos, facilitámoslle unha tarefa que antes era moi complicada burocráticamente, nun compromiso que se está cumplido. 60 millóns de euros para cubrir con axudas todo o ciclo de emprendemento, dende que empezan ata que un propietario quere xubilarse e buscar un relevo. E incorporamos tamén novidades para fomentar o emprendemento no rural. Os polos de emprendemento espallados por toda Galicia están atendendo cada vez máis proxectos. E se falo de emprego, señorías, quero determe agora nun asunto especialmente importante, que creo que debe ser tratado, sen ningunha dúbida, con urxencia. Aproveitamos os 2 primeiros anos desta legislatura para ir delineando unha liña de traballo fundamental que agora vai empezar a executarse. Estou falando da situación e os efectos das baixas laborais. É un problema moi serio. Está lastrando a productividade en toda España e especialmente en Galicia. Hai cifras que invitan á reflexión. Somos a segunda comunidade con máis xornadas laborais perdidas por baixas. Somos a segunda comunidade con máis duración media das baixas, que superan de promedio os 60 días. As baixas laborais supuseron que Galicia perdese máis de 2.200 millóns de euros, que tanto como decir o 3% do noso Produto Interior Bruto. Cada día, por motivo das baixas, non traballan en Galicia 70.000 persoas. É evidente, ninguén o pon en dúbida, por suposto, que existen circunstancias e razóns nas que, insisto, sin ninguna dúbida, unha traballadora ou un traballador deben estar de baixa e teñen que permanecer así ata que se recupere. Pero non estaría cumprindo con miña obriga se pasara por alto que, tal e como demostran as cifras, o crecemento das incapacidades laborais en Galicia é un problema estrutural de primeira magnitude. E non estaría cumprindo a miña obriga se non fora consciente de que hai moita marxen de mellora en todos os ámbitos, tamén na Administración, tamén na Xunta de Galicia, por suposto. O noso deber é garantir que estea de baixa quen realmente deba estalo e que volva a traballar en canto este en condicións todas as persoas que deban facelo. Xa pusemos, decía que aproveitamos estes 2 anos para facer moitas cousas. Xa está en marcha, xa se aplicou un programa de revisión. Controlamos 130.000 baixas e resultou dese control 30.200 persoas que non debían estar nesa situación e, polo tanto, foron dadas de alta. Pois ben, agora, como decía, pisamos o acelerador. Nas vindeiras semanas presentaremos un programa integral de abordaxe das baixas laborais. O seu núcleo central vai ser a creación de unidades especializadas para a atención e control das baixas por doenzas muscoesqueléticas e de psiquiatría menor, que son estatísticamente as máis frecuentes. Estas unidades especializadas van servir de apoio aos médicos de atención primaria que xestionan as baixas. Imos reforzar o papel das mutuas na revisión das incapacidades temporais. Cando este en vigor este programa e cando unha mutua realice unha proposta de alta suficientemente justificada, a Inspección Sanitaria vai ratificar e acordar ese alta. E só se existen dúbidas, a Inspección citará ao traballador para poder valoralo e tomar a decisión axeitada.
E, ademais, en lugar de que as mutuas teñan que solicitar, como pasa agora, unha por unha, cada proba ou tratamento dos pacientes aos que atenden, vaise tramitar unha autorización global para facer o seu labor o máis áxil, o máis eficaz e o máis rápido posible. Por suposto, imos dialogar este programa integral de abordaxe das baixas cos sindicatos e coa patronal no seo diálogo social e escoitaremos suxestións de millora. Queremos poñelo en marcha a maior brevidade posible e estou seguro de que todo aquel que sexa responsable e sexa consciente deste problema aparcará as demagoxias, aparcará os procedimentos políticos interesados e remará a favor dun tema crucial para Galicia. Así o agardo, veremos se é así. Vida con calidade. Señorías, o incremento sostido na esperanza de vida é un logro colectivo, pero para que isto siga sendo sostible son necesarias moitas cousas, pero unha fundamental é a pirámide demográfica que Galicia rejuveneza. O crecemento económico e a creación de postos de traballo é esencial para calquera política demográfica. A mocidade galega está claro que quedará a vivir aquí se atopa un emprego de calidade que encaixe coas súas expectativas, co seu esforzo e coas súas capacidades. E tamén a mocidade de outros lugares virá a Galicia se considera que existen as mesmas circunstancias. E as familias vanse animar máis facilmente a ter fillos se teñen estabilidade vital e laboral e contan cos máximos apoios económicos posibles. É certo que as últimas cifras, modestamente, pero ofrece motivos para optimismo. Os nacementos incrementáronse lixeramente en Galicia, un 1,6 entre o 24 e o 25. Levábamos moitos anos baixando, nunca había ningunha subida. 1,6 no último ano de subida. Para as persoas que toman a decisión de ter fillos, Galicia dispón de máis axudas que en ningún outro lugar de España. Escolas infantís gratuitas, casas niño, tarxeta benvida, bono concilia, para ofrecer cantas máis facilidades millor. E a nivel migratorio, dende o ano 2009, chegaron a Galicia 170.000 persoas máis das que marcharon. Xa está ben de mitos e de cifras interesadas que non son verdade. 170.000 persoas máis chegaron a Galicia das que marcharon, tanto de fora de España como de outras comunidades autónomas. Galicia está a converter cada vez máis en unha terra receptora de moitas persoas, de moitos acentos distintos e, salvo contadísimas excepcións, isto non está supoñendo ningún problema de convivencia, antes todo o contrario. Non somos unha terra acolledora e igual que nos acolleron cando tivemos que emigrar, agora debemos facer o mesmo. Hai moitos galegos que siguen vivindo fora, na terra que eles, os seus antepasados, elixiron, escolleron para buscar novas oportunidades. Os temos tamén moi presentes. Cultivar e reforzar ese vínculo é fundamental, é unha posibilidade, un privilexio que nos pode dar moitas oportunidades. Queremos que nunca deixen de sentirse como que son galegos que viven fora, galegos que sempre van ter abertas as portas da súa terra, se algún momento queren volver e aínda que non se plantexen esa posibilidade. Por suposto, dentro deste mapa da diáspora, a Argentina sigue sendo un país fundamental. Foi bautizada como a quinta provincia galega, nela viven casi 200.000 galegos de pleno dereito. E por iso, lles avanzo que a Xunta vai dispoñer dunha nova delegación en Bos Aires na que todos terán as portas abertas, sede moderna, ampliada e adaptada aos novos tempos e ás novas oportunidades e mandará esa mensaxe de Galicia aberta. Educación, outro aspecto fundamental. Aí está o futuro. Vivir con calidade significa que cada galego ou galega sexa o que queira ser, sen límites nin barreiras. A educación é unha ferramenta moi poderosa. Galicia converteuse na primeira comunidade en garantir a gratuidade de todas as etapas do ensino, dende que comenzamos na escola infantil ata que cada un sale co seu título de graduado na universidade ou na FP. Isto supón un investimento custoso, máis de 80 millóns de euros, pero é absolutamente rendible. O retorno é moito maior. As dificultades económicas nunca poden ser un impedimento para que calquera alumno chegue ata onde queira chegar e o factor diferencial ten que ser o esforzo de cada un, non as circunstancias económicas nin a conta bancaria da súa familia.
Estamos moi orgullosos de ter construído entre todos un sistema educativo gratuito, de enorme calidade e que abarca toda a nosa xeografía. Temos a rede de centros educativos máis extendida de toda España, temos un sistema de transporte escolar que chega aos lugares onde viven os alumnos e comedores escolares que fomentan a conciliación e a equidade do sistema. E, por suposto, todo isto non sería posible sin o compromiso dos docentes. Para recoñecelos como se merecen, seguimos implantando melloras. Estamos executando o acordo ao que chegamos no ano 2023 cos sindicatos que quixeron dialogar, que afortunadamente foron prácticamente todos, para mellorar a situación do profesorado e cumpriremos, sen ninguna dúbida, os nosos compromisos. E ao longo desta legislatura seguiremos abordando retos estruturais do sistema educativo. O abandono escolar o primeiro, problema fundamental que está alastrando moitísimo outras comunidades autónomas. Temos mirado moito. Dende o ano 2009 reducimos do 25, casi o 26%, o 10% a cifra de abandono escolar. Hai que seguir millorando, non estamos satisfeitos. Hai que ofrecer opcións formativas personalizadas a mozos e mozas de 18 a 24 anos, a población inmigrante, para que se poidan reenganchar os que abandonaron ou non abandonen os que están pensando en facelo. Esta mesma semana no Consello da Xunta de Galicia demos paso nese sentido e o seguiremos dando. Outro reto é a convivencia escolar. O dixen no meu discurso de investidura, me parece un tema fundamental que moitas familias teñen que sufrir en silencio, por suposto, moitos alumnos e alumnas. En Galicia non caben, en ningún caso e baixo en ninguna circunstancia, os abusóns. Tolerancia cero cara ao acoso escolar e a violencia. Fixemos moitas cousas nestes anos. Puntos laranxa para denunciar os abusos, actualizamos o protocolo contra a violencia, plan de benestar digital, equipos de actuación formados por docentes formados especificamente. E hai que seguir. Eu estou convencido de que unhas aulas seguras, unhas aulas sustas e unhas aulas en paz pasan por moitas cousas, pero unha fundamental é que o profesorado teña autoridade e que esta autoridade se lle recoñeza e se lle dignifique. Nin presións, nin amenazas, nin, por suposto, agresións son tolerables en ningún caso. Por lo tanto, en Galicia comenzaremos a aplicar sancións contra todas aquelas conductas que atenten contra a dignidade e autoridade do persoal docente, que son o piar fundamental do noso sistema educativo e, como tal, deben ser recoñecidos e protegidos. Outro reto fundamental é o uso da tecnoloxía na educación. Evidentemente non se pode educar os nosos cativos de costas a tecnoloxía, pero tampouco se pode delegar na tecnoloxía casi de xeito exclusivo a súa educación. Creo que isto é fácil de entender. E como xa entendimos, restringimos o uso dos móviles dentro dos centros escolares, fomos pioneiros, propusemos contratos voluntarios coas familias, non ten ningún sentido poñer normas na escola que despois se descoñecen cando os rapaces chegan a casa. Imos limitar o uso individual de dispositivos digitais para todas as nenas e nenos ata quinto de primario a través da futura Lei de Educación Digital e os avanzolles que esta mesma Lei de Educación Digital converterá a Galicia na primeira comunidade de España que vai regular por lei os usos permitidos e os usos prohibidos da intelixencia artificial dentro da educación. E para que imos facelo? Pois para crear material educativo personalizado e como apoio dentro das aulas. As novas tecnoloxías, a intelixencia artificial permite moitísimas posibilidades. E tamén para que imos regular todo isto a través dunha lei? Pois para impedir que os sistemas de intelixencia artificial suplan a supervisión humana. A IA pode servir como apoio, pero xamais pode reemplazar o criterio último das persoas, dos docentes. Outro servicio de calidade fundamental é a sanidade. Dispoñer dunha sanidade pública de calidade e que nos atenda correctamente é algo sempre fundamental, algo custoso, pero algo irrenunciable. É certo que o servicio público da sanidade está a vivir circunstancias, momentos complicados, en Galicia e en toda España. Hai moitas causas.
Unha das fundamentais é, sen dúbida, a acuciante falta de médicos, especialmente en determinadas especialidades, recoñecido por todos os gobernos, incluído o goberno central, que se pon de perfil porque pensa que lle afecta moitísimo menos. É certo tamén que hai unha sensación de frustración entre os profesionais, que é comprensible, pero ante a que é importante saber as causas para solucionalo, e tamén os responsables. O Goberno Central está a promulgar un estatuto marco que provocou unha folga que pensa que non lle afecta, que lle afecta ás comunidades autónomas a través da suspensión de procesos asistenciais. Ten niveis de seguimento por riba do 20%, 200.000 operacións, probas e consultas suspendidas en Galicia por unha folga contra o Goberno Central. Cal está sendo a súa reacción? Poñerse de perfil, pretender que todo é un problema das comunidades autónomas, que non lles concerne, e, polo tanto, non facer nada para solucionalo. Quero deixalo claro. Nós defendemos que se dote aos médicos a nivel nacional dun marco xurídico específico que recoñeza as singularidades da súa profesión, pero non podemos facelo e, polo tanto, demandamos ao Goberno Central que o faga canto antes e que sexa consciente de que se suspenden operacións en Galicia, eles tamén están afectados. Esta folga coincidiu no tempo con outras dúas, na atención primaria. Unha cun seguimento ao 5%, que se desconvocou xa hai 2 semanas porque a Xunta negocia, non sirve de nada non querer dialogar, ser soberbio, decir que non há, como está facendo o Goberno Central coa folga que ten convocada. E outra que tivo un seguimento do 2% que persiste, un sindicato que, polo xeral, hai que decirlo, non quere chegar a acordos. Por lo tanto, eu reivindico o valor do diálogo. Reivindico que hai que falar para solucionar os problemas, cada un na súa posición, pero non sirve de nada a situación que estamos tendo agora mesmo e que nos está provocando graves perxuicios sin ter responsabilidades no origen desa folga. Hai que seguir cumprindo cos pacientes, hai que seguir apostando pola mellora da calidade asistencial. Por iso incrementamos nun 50% o orzamento da sanidade pública e nun 28% o número de profesionais nestes últimos anos. Apostamos pola sanidade cada vez máis cribados, cada vez mellor calendario de vacinación, o mellor do mundo en infantil neste mesmo momento, máis de 200 millóns de euros en reformas e melloras dos hospitais galegos, moitas delas ou rematadas e outras en curso, 50 millóns de euros en alta tecnoloxía sanitaria, imos ser o primeiro centro de España, o primeira comunidade de España con centro público de protonterapia. Hai que seguir abordando a saúde mental, unidades especializadas de nenos e adolescentes e tamén cos psicólogos en atención primaria. O compromiso era chegar a final de legislatura con 35 e 50 ao final da década. 21 xa están incorporados e chegaremos ao final da legislatura cumprindo, por suposto, os nosos compromisos. E tomamos unha medida pioneira para proteger a saúde dos nenos e adolescentes, prohibición de vender bebidas enerxéticas ata os 18 anos. Estas decisións, que ás veces parecen intrascendentes, teñen moitísima trascendencia e así se veu na repercusión. Fomos os primeiros e queremos seguir nunha posición punteira facendo cada día máis cirurxías, máis probas, máis consultas con especialista. Os tempos de espera para ser operado ou para ver o médico especialista en Galicia son inferiores en máis dun mes a media nacional. Hai que melloralo, sí, por suposto, pero esta é a circunstancia obxectiva. Hai marxen de mellora, xa o dixen moitas veces e seguirei repetindo. Na sanidade, especialmente, somos os primeiros, son o primeiro en recoñecelo. Hai que seguir facendo reformas valientes, reformas importantes, reforma dos puntos de atención continuada que estamos a impulsar, se vai basear en melloras retributivas, en ampliación de plantillas. Neste mesmo semestre imos propoñer unha reforma integral da atención primaria, é necesario facelo que adecúe as súas estruturas ás circunstancias da Galicia actual. Esta reforma da atención primaria ten 2 obxectivos claros, ten moitos, pero 2 clarísimos. Liberar os médicos de tarefas burocráticas para que se poidan adicar o que realmente teñen que facer, que atender os pacientes e acadar as sendas que non superen os 30 pacientes en xornada ordinaria. Que imos facer para implantar, para conseguir estes obxectivos? Son varias medidas, quero avanzar e 3. A primeira, crear unha unidade especial que vai centralizar esa gran parte de papelamen de traballo burocrático que non ten valor médico, non ten valor clínico e que sobrecarga os profesionais.
A segunda, aproveitando o impulso desta descarga burocrática, imos implantar un novo modelo de xestión das asendas dinámico, flexible e adaptado ás circunstancias de cada centro de saúde para que o médico lle poida dedicar máis tempo a cada paciente e que teña unha atención da máxima calidade. E terceiro, para coordinar todo isto, para que sexa efectivo, para que sexa eficaz, para que sexa real, crearemos unha Dirección Xeral de Atención Primaria, que a día de hoxe non existe dentro do Servicio Galego de Saúde, que velará para que se cumplan todas estas liñas maestras e que faga un seguimento constante de todas as reformas que imos implantar. Señorías, volvo a insistir unha vez máis e non será a última en que a sanidade pública necesita melloras. Por iso as estamos implantando. En que non todo funciona ben, en ningún lugar. Pero tamén reivindico o excelente nivel da sanidade pública en Galicia. Os cidadáns valoran a sanidade galega por riba da media nacional. O 73% dos galegos considera que a atención primaria é boa ou moi boa e que o 82% otorga a mesma cualificación ás consultas con especialistas que teñen na sanidade pública. As calificacións tremendistas, insustas, demagóxicas non axudan en nada. Hai que traballar sobre esta realidade e sobre esta realidade é sobre a que a Xunta seguirá construindo melloras na sanidade pública. Se a sanidade é fundamental, a política social, por suposto, non é o menos. A política social supón que, cando unha persoa ten unha necesidade, as administracións, a xente que tes ao redor, che bote unha man, che dea apoio. Apoio se por circunstancias da vida deixaches de percibir os teus ingresos, que eran estables, que te aseguraban as necesidades, necesitas acceder a algún tipo de prestación que ofrece a Xunta de Galicia. Apoio para a plena integración das persoas con discapacidade, que teñen todo o dereito do mundo e teñen moitísimo que aportar. E apoio, por suposto, cando a idade vai facendo minguar as nosas capacidades e para depender de outras persoas e necesitamos axuda no día a día. Señorías, os tempos para a valoración da dependencia e a asignación dunha axuda e un servicio eran excesivos. E, por suposto, había que facer algo. O primeiro, recoñecelo, facer autocrítica, non pasa nada. Fixémolo públicamente e, ao mesmo tempo que facíamos este recoñecemento, esta autocrítica, aplicamos un plan de choque. Plan de choque que empezou a funcionar e que logrou, en tan solo 2 anos, incrementar nun 26% e subindo o número de persoas dependentes atendidas. Neste mesmo ano, Galicia vai acadar a cifra, ten unha parte de simbolismo, pero ten unha parte tamén de importancia polo que supón 12.000 dependentes atendidos. Estamos entre as 3 comunidades autónomas que teñen mellores resultados en dependencia. E queremos seguir, e por iso sería dun gran apoio que o Goberno central cumprira simplemente o que os obriga legal, que é achegar o 50% dos custes da dependencia. A Xunta está subindo cada ano a súa aportación. E o Goberno central o que está facendo con unha recaudación récord en impostos é todo o contrario, baixala. Cada ano mingua. No ano 25 non chegou a 30% que aportar por lei. Seguiremos traballando, seguiremos reivindicando, debería ser unha petición unánime de todos os grupos que simplemente se cumpla cunha lei estatal, por certo. Mentras tanto, non renunciamos a elevar a calidade e o alcance da política social, a ofrecerle a cada galego o servizo a prestación que máis se encaixa coas súas necesidades, co seu carácter, coas circunstancias familiares, coas súas preferencias. Hai que facelo así. Triplicamos a oferta de plazas en residencias de maiores sostidas con fondos públicos, incluídas, volvo a facer un recoñecemento, as magníficas residencias que puso e está poñendo a disposición dos galegos a Fundación Amancio Ortega. Multiplicamos por 7 as plazas en centros de día. Xa hai 20.000 persoas beneficiarias do Servicio de Axuda no Fogar e este ano acadamos cos concellos un acordo importantísimo que era necesario para garantir a viabilidade deste sistema, a súa sustentabilidade. En 2 legislaturas, a achega da Xunta de Galicia este servicio aumentou un 86%, casi un 100%.
E dende o inicio da legislatura, cando se implantou este modelo, duplicamos hasta as 40.000 o número de persoas que están atendidas na súa casa cun apoio económico da Xunta a través do bono coidado. Pois ben, anúnciolles que no que queda de legislatura incluiremos a 10.000 galegos máis, que tanto como decir, en moitísimos casos, a 10.000 familias máis, para que reciban este bono coidado, que cada vez ten máis aceptación e cada vez se revela como unha axuda imprescindible para os dependentes que optan por este modelo. E para as persoas que necesitan, que demandan unha atención especializada nunha residencia, neste primeiro semestre culminaremos a primeira fase do plan de residencias de centros de día, que vai supoñer abrir en Galicia 24 centros máis. E inmediatamente despois, xa viñemos traballando nestes meses anteriores, faremos públicos os emprazamentos para a segunda fase do plan, comprometido tamén na miña investidura, para que existan outras 24 residencias de maiores en toda Galicia e que se licitarán no ano 2027. E así posibilitar que Galicia vai a contar nesta legislatura en 4 anos con 3.500 novas prazas de maiores impulsadas con fondos públicos, operativas ou en camiño de selo, en camiño de ser unha realidade. E, señorías, todo isto pode facerse sin aumentar impostos. Rebaixar impostos crea riqueza, xenera dinamismo. As rebaixas fiscais aprobadas pola Xunta permitiron que, no que levamos de legislatura, os galegos aforrasen casi 1.100 millóns de euros por estas rebaixas fiscais que implantou a Xunta de Galicia. Hai que seguir e, polo tanto, avánzolles, anuncio unha nova bonificación. A partir do ano que ven, bonificaremos o 100% do imposto de actos xurídicos documentados para as vivendas protegidas. Este é un tributo que paga o promotor e o comprador, o promotor mentre está construindo e o comprador cando adquire a vivenda. Ata agora, por exemplo, unha vivenda protegida de 90 a 100 metros de superficie pagaba ata 15.000 euros por este imposto. Agora pasarán a pagar cero. Para que? Para favorecer a colaboración público-privada e para que se construya máis vivenda protegida. Señorías, para que se fagan unha idea, dende o ano 2009 a Xunta baixou os impostos 138 veces. O Goberno central, en solo 8 anos, dende o ano 2018, subiunos en 96 ocasións. Este non é o camiño de Galicia. Se poden baixar impostos e se poden ter bons resultados orzamentarios. Claro, para iso fai falta ter orzamento. Pechamos os 2 exercicios orzamentarios últimos sin déficit. Somos a 4ª comunidade autónoma de réximen común con menos débeda. Executamos prácticamente o 100% dos nosos orzamentos, dos 2 últimos orzamentos desta legislatura. Somos a comunidade autónoma que máis inviste en obra pública. E todo isto gracias a quen? A quen move o día a día da Administración, os empregados públicos, que fan unha xestión responsable e gracias ao que demostran día a día, a ese enorme compromiso da institución da que forman parte, todo isto é posible. Por iso, nas vindeiras semanas aprobaremos unha nova oferta de emprego público da Administración Xeral que un ano máis vai esgotar a taxa de reposición e contará con máis de 800 prazas. E estou seguro que todos estes novos funcionarios, estou convencido, servirán a Galicia coa mesma dedicación que os que levan todos estes anos xa traballando na Administración autonómica. Todos eles, os que permanecen, os que se acaban de xubilar e os que están chegando, merecen o noso agradecemento e tamén, quero dicilo, o noso respeto. Ante as descualificacións, ante as acusacións que reciben cando o seu criterio técnico non coincide cos intereses políticos de algún, eu reivindico e afirmo que seguiremos protexendo, dignificando e poñéndos en valor. E, señoría, seguiremos prosperando con calidade e para iso hai que seguir apostando polo I+D+I, polo I+G+I galego.
Estamos investindo cada ano 1.000 millóns de euros en innovación. Crecemos o doble de ritmo en innovación que a media de España. Este é un pilar importantísimo, estrutural do noso crecemento, non só público, senón tamén privado das empresas. O sistema galego de ciencia está medrando sobre unha base sólida, que se compón, o primeiro, fundamental, do talento, do moitísimo talento dos investigadores en Galicia e dunha planificación estable e sólida no tempo que lles dá seguridade e estabilidade. A Xunta está apoiando unha trintena de investigadores de vanguarda a través do programa Opportunius. Conseguimos unha factoría europea de inteligencia artificial recentemente que supón un investimento de 80 millóns de euros, centrado no ámbito da saúde. Estamos apostando tamén pola tecnoloxía cuántica, coa liña de comunicación máis longa de España, co novo gran ordenador cuántico que vai funcionar este mesmo ano e lideramos un val europeo de innovación especializada en tecnoloxía cuántica. Por lo tanto, o I+G+I con selo galego non queda atrapado, non pode quedar entre as 4 paredes dun laboratorio, senón que procura a transferencia do coñecemento, que é o que realmente aporta valor engadido e utilidade de investigación. Este vai ser o obxectivo prioritario da nova Fundación Galtia, que está destinada á captación de talento científico de alto nivel. Xa está constituída, en este mesmo ano lanzará a primeira convocatoria para captar investigadores. Señorías, quería falar tamén de turismo. En 2025 Galicia aproximouse a cifras impensables. 9 millóns de visitantes, prácticamente, faltou moi pouco, un 7,3% máis que o ano anterior, que esa fora unha cifra espectacular, pero o importante é que crecemos non só en número de visitantes, isto non é máis importante, sendo significativo. Crecemos en rendibilidade, en sustentabilidade, visitantes cada vez mellor repartidos no territorio, mellor repartidos nos meses do ano, e tamén en convivencia. Non me vou cansar de repetilo. Quen veña a Galicia a coñecernos, quen veña a Galicia a respetarnos, sempre será benvido. E volvo a chamar a atención sobre tipos de mensaxes perigosos que pode que en algún destino turístico estean xa a causar destinos perxudiciais. En Galicia todo o mundo é benvido, non nos molesta ninguén que veña a coñecernos con respeto, con respeto. Temos por diante un ano histórico, o ano 27, unha enorme oportunidade. Investimos ao longo destes últimos anos casi 100 millóns de euros en prepararnos, mellorar infraestructuras turísticas, especialmente ao longo do camiño, seguridade viaria para os peregrinos, acollemento en xeral. É a nosa marca de identidade, unha ocasión única para que todo o mundo mire a Galicia. Por iso queremos que o Ano Santo sexa un acontecemento non illado, non un acontecemento dun ano, sino o mellor acelerador de transformación e mellora turística. Esta é a finalidade que busca, por exemplo, o programa O Teu Xacobeo, que mobilizou e vai seguir mobilizando a toda hora 15 millóns en aterrizar o Xacobeo nos 313 concellos galegos, que todo o mundo se sinta partícipe. E tamén estamos traballando para captar para o Xacobeo 2027 fondos en patrocinio. Queremos, como mínimo, doblar a cantidade do último Xacobeo, o Xacobeo 21-22. É posible. Estamos facendo o traballo necesario, mesmo con antelación e con planificación, pero para isto, volvo a decir, é necesario algo fundamental que o Goberno Central actúe. Estamos a 9 meses, estamos recibindo moitísimos proxectos que se interesan pola financiación que poden ter do Xacobeo, tanto proxectos que buscan financiación como patrocinadores que ofrecen. E, por lo tanto, non ten ningún sentido que a día de hoxe sigamos sin ter xa acordado polo Goberno de España os beneficios fiscais para as empresas que se comprometan co Xacobeo. Tantas veces prometido e non feito. Estou seguro de que isto non sucedería con algunha comunidade autónoma que todos temos na cabeza. E ademais do Camiño de Santiago, agardo que teñamos moi boas noticias no eido turístico e económico en próximas datas. Temos a 3 bens declarados Patrimonio da Humanidade. Este pode ser o ano no que se lle una a Ribeira Sacra. Quero, con independencia do resultado, agradecer a todos os profesionais que, dende ámbitos moi diversos, estiveron e están facendo todo o posible para que este obxectivo, este soño, se converta en realidade. Se o conseguimos, Galicia sairá gañando sin ninguna dúbida.
señorías, o noso patrimonio natural, cultural e lingüístico non é só un tesouro que compartimos co mundo inteiro. Tamén debe funcionar como elemento de cohesión para nós mesmos, non de división. Esa é a meta do Pacto pola Lingua. O galego é unha chave que nos abre as portas de moitísimas cousas, do mundo lusófono para empezar, e debe ser tamén un motivo de orgullo compartido, insisto, nunca de división. Neste mesmo semestre, despois dun traballo dialogado e de recibir moitas aportacións, presentaremos aos grupos parlamentarios a nosa proposta de Pacto pola Lingua. Baseada no consenso, baseada na interpretación do que creemos que é o sentir mayoritario e baseada na confianza que o galego ten futuro. Moito futuro, e ese futuro pasa por seguir aumentando a súa presencia no ámbito tecnolóxico, no ámbito empresarial e entre os novos galegos, ademais de, por suposto, coidar, garantir a transmisión interxeracional. A lingua, señorías, debe servir para entenderse e non debe utilizarse para dividir ou para crear ou avivar friccións. O galego é e debe ser sempre o idioma dun pobo aberto, ambicioso e integrador. O idioma dun pobo orgullosamente bilingüe. E hai que seguir avanzando na consolidación das infraestructuras, nas que dependen da Xunta, esas as primeiras, a nosa primeira obriga, e nas que dependen do Goberno central. Pisaremos tamén o acelerador para ter unha terra mellor conectada nesta segunda parte da legislatura. Con mellores infraestructuras tecnolóxicas hai que garantir que as persoas que viven no rural teñan servizos tan indispensables, tan básicos a día de hoxe, como é unha conexión apropiada, axeitada a Internet. Por iso queremos ampliar a particulares as axudas que ata agora estaban reservadas para empresas que están ubicadas en lugares con conexións mellorables e ás veces conexións moi defectuosas. Tamén que os particulares se poidan beneficiar desas axudas. E tamén solicitaremos a autorización ao Goberno Central e a competencia necesaria, senón non se poderá facer, para seguir construindo en 2027 novas torres de telefonía para ampliar a cobertura nas zonas de sombra. Xa o fixemos e queremos seguir facendo. Para que? Para que o 100% dos galegos vivan onde vivan, teñan unha cobertura móvil digna dese nombre e axeitados os tempos. Isto tamén é reequilibrar o territorio e potenciar o rural. E tamén queremos unha conexión, unha mobilidade sustentable e por iso seguiremos apostando, fixémolo neste último Consello da Xunta, polas conexións directas de transporte público entre as cidades galegas. Seguiremos apostando polo autobús gratuito para galegas e galegos de menos de 21 anos ou de máis de 65. Neste momento hai 270.000 persoas nestas dúas franxas beneficiándose. Tamén seguiremos apostando polas mellores conexiones en infraestructuras hidráulicas para seguir avanzando en algo tan importante como unha xestión responsable da auga, que, a pesar do que vimos destes últimos meses, non é, ni moito menos, un recurso infinito. En 2025 investimos 110 millóns de euros en saneamento e abastecemento e o 80% das masas de auga que son competencia autonómica están en moi bo estado ou en bo estado, 24 puntos por riba da media nacional. E hai que seguir mellorando as infraestructuras viarias. Neste ano van comenzar obras moi importantes e vertebradoras. Ampliación da autoestrada da Costa da Morte, último tramo da autovía Lugo-Sarria. Licitaremos a redacción do proxecto da variante Viveiro. Tamén estará listo o tramo a Tarramallosa, autovía Santiago Estrada. E no ano que ven estará rematado un novo tramo da autovía Tulla Guardia e estará completa a autovía Brión-Noia, además de seguir traballando no desdoblamento da autovía do Salnés. Ao rematar todas estas obras e outras tamén que estamos facendo de menor entidade, 9 de cada 10 galegos vivirán a menos de 15 minutos dunha vía de altas prestacións. Mentras, decía que hai cousas que dependen de nós e, polo tanto, nós temos que facelas e responsabilizarnos da súa execución e outras que non dependen de nós e tamén a nosa obriga é reclamalas. Estou falando das infraestructuras que o Goberno central sigue tendo pendentes. Non son só estradas,
Estamos moi preocupados, a poboación galega está moi preocupada polo deterioro progresivo na calidade do tren e non podemos resignarnos a dar por normais atrasos cada vez máis longos, cada vez máis frecuentes nun servizo que antes funcionaba razoablemente. Interrupción constante de determinadas rutas, suspensión de frecuencias. Renfe non pode ver Galicia como un lugar onde simplemente hai que facer caixa. Na miña primeira reunión co presidente Sánchez pedinlle a creación dun grupo de traballo coa Xunta para falar de todos estes temas, para estar informado. Díxome que sí e nunca máis se soubo. E non será por non terlo reclamado máis veces. Ademais disso, está a lista de obras pendentes do Goberno Central, que non é que progrese, é que está enquistada e de algunhas nin se está nin se lles espera. Autovía Santiago-Lugo, melloras vías do tren cara a Ferrol, saída sur de Vigo cara a Portugal, dobre vía na conexión con Madrid, claridade respecto á variante de Cerdedo máis alá dos papéis eternos, implantación dun servicio de cercanías do que hai moita propaganda e ningunha concreción. Moitas desas actuacións deberían estar no plan do Corredor Atlántico que se nos prometeu tantas veces, ata se nomeou un comisionado que non tivo tempo en 4 anos para reunirse coa Xunta de Galicia, polo menos co seu presidente, a pesar de estar solicitado varias veces. Por non falar do estado de conservación das vías de alta capacidade. A Xunta de Galicia aumenta ano a ano o seu orzamento para conservar as nosas vías. Non ten ningún sentido facer novas infraestructuras e esquecerse de que as que están feitas deben estar en bo estado. As estatais están en franco deterioro. Podo comprobarlo calquera que teña que conducir por elas, e isto non é de recibo. É certo que lendo sumarios judiciais ou lendo Twitter de algún ministro podemos entender que a orden de prioridades do Ministerio de Transportes anterior e do de agora non está no verdadeiramente importante e por iso é necesario e urxente un cambio de rumbo. Hai que falar tamén do Autoestrada do Atlántico. Os beneficios da concesionaria están en máximos. Os importes das peaxes tamén e a paciencia dos galegos, esa sí que está en máximos. O máis ben, hai que decir que xa chegou a mínimos. En máximos a impaciencia por ver todo o tempo que pasa sin ningún compromiso. A Comisión Europea avanzou nun expediente que o Goberno Central nos sigue ocultando. Non sabemos por qué. Queremos saber que se lle contestou a Unión Europea para decir que non era posible o rescate. A nosa postura é clara: transparencia, liberación da concesión e transferencia da titularidade. Exactamente por esa orden. E non hai ningunha razón para que a día de hoxe a situación siga como sigue. E, señorías, se vou rematando, todo isto hai que facelo dende a unidade. Os obxectivos que marquei teñen que ser obxectivos que deben acadarse baixo a unidade. Canto noutros lugares triunfa a división, aquí temos que recobrar a aposta pola colaboración, pola coordinación, pola ausencia de descoordinación e pola falla de lealdade institucional. Non queremos nada diso. Creemos que cada administración debe centrarse nos ámbitos onde máis útil pode serlle aos cidadáns. Levamos traballando nunha senda para ampliar o autogoberno que non consiste en transferencias ao peso, como algúns pretenden. Consiste en asumir aquelo que creemos que podemos facer mellor que o Goberno Central. E se o Goberno Central o pode facer mellor, non hai ningunha razón para que non o siga facendo. Por iso reclamamos en moitas cousas que cumpra mellor coas súas obrigas. E as que creemos que podemos facer mellor nos as reclamamos para poder exercerlas directamente. A mellor proba está, a pesar do que está pasando agora co Regulamento de Costas, na xestión do litoral. Xestión que costou sangue, suor e lágrimas. O Tribunal Constitucional tivo que poñer as cousas no seu lugar, pero que un ano despois creo que amosa melloras palpables, que era o que pretendíamos. Xa emitimos máis de 1.100 autorizacións, informes e concesións cunha agilidade moi superior, hai que dicilo, á etapa anterior e en estreita coordinación cos que están no litoral e cos que viven no e do litoral. O camiño do litoral, que tanta expectación está levantando, permitirá ir desde Ribadeo a Tatuí a pé, será unha realidade neste mesmo ano e poñerá un pouco máis a Galicia no mapa das preferencias turísticas. O catálogo de bens do litoral identifica máis de 2.000 bens de interese para protexelos mellor e darlles unha nova vida. Hai cousas que non se poden tocar, pero outras que sí, non había ningunha razón para decir que todo era intocable e todo debía permanecer en estado de abandono. Hai que vivir na costa e da costa respetando, como se fixo sempre en Galicia, ao contrario que en outros sitios, pero non se pode ter posturas maximalistas que a nada levaban. En definitiva, señorías,
autonomismo útil. Queremos ampliálo con novas competencias que xa estamos negociando co Goberno Central. Hai que decir que avanza a bo ritmo, e aquí, cando as cousas son así, hai que recoñecelo, e agora mesmo se está producindo, agardo que tamén remate ben, a negociación para o traspaso das autorizacións iniciais de permisos de traballo, que é fundamental para poder cubrir as vacantes que agora mesmo é urxente cubrir en actividades económicas emerxentes que as necesitan en Galicia. Xa estamos intercambiando borradores e eu agardo, como digo, que nada se torza e que antes de que remate este ano esta competencia, como xa pasou con algunha outra comunidade autónoma, poida estar traspasada a Galicia simplemente para facelo mellor, de xeito máis ágil e de xeito máis eficaz cando máis falta fai. Lealdade e colaboración. Isto é o que lle pedimos ao Goberno Central. É a mesma que ofrecemos, intentamos practicar cos concellos e coas diputacións. Estamos a tramitar unha nova lei de administración local. Era preciso modernizala despois de tantos anos, ano 97, para prestar un mellor servicio á cidadanía, para garantir esa estabilidade financeira, para facer unha delimitación máis clara das responsabilidades e competencias de cada un, en definitiva, para adaptar o noso tecido local ás circunstancias da Galicia actual. 670 millóns de euros en transferencias directas aos concellos neste ano 2026, a cifra máis alta nos orzamentos na historia da comunidade autónoma. Hai que seguir mellorando e, polo tanto, anúnciolles que imos lanzar unha liña de axudas para os concellos de menos de 20.000 habitantes para algo que neste momento lle resulta fundamental, para que poidan cofinanciar proxectos, especialmente da Unión Europea, nos que ahora mismo se exixe, sobre todo os concellos de menor tamaño, un elevado nivel de cofinanciamento que non poden alcanzar e, polo tanto, imos ir con esta liña de axudas, créditos con carencia, con baixo interese, cando máis falta lle fai e para que non renuncien a infraestructuras ambiciosas por falta de financiamento. Esta liña poñerémola en vigor de xeito inmediato. E, por suposto, seguiremos cunha actitude beligerante mentras sexa necesario e mentras sigamos asistindo á desarticulación ou desmembramento do Estado das autonomías. Os criterios de decisión do Goberno Central, señorías, non poden guiarse polo que están facendo ahora mesmo. Non poden guiarse polos intereses de ningún partido, polos intereses persoais de ningún gobernante para manterse no poder. Nin do que está no poder, ni moito menos de minorías cuxa ideoloxía se basea en moitos casos precisamente en non creer, en rexeitar a España da que pretenden obter todos os recursos posibles en detrimento dos demais. Xa abonda de negociacións debaixo da mesa. Están en xogo os servicios públicos, o equilibrio territorial fundamental homoxéneo en toda España e, polo tanto, tamén en Galicia, nin máis nin menos. Por tanto, a Xunta de Galicia seguirá loitando por un financiamento autonómico xusto, e que sexa xusto e que sexa sustentable no tempo, que parta dunha base innegociable, que é a igualdade de todos os españois e, por tanto, de todos os galegos, vivan onde vivan, que teñen dereito a recibir servizos públicos homoxéneos e de calidade. E isto que lle pedimos ao Goberno Central, que lle ofrecemos aos concellos e ás diputacións, é o mismo que lle pedimos a Europa neste momento tamén, cando se está negociando o novo período económico, que haxa un reparto de fondos no vindeiro período operativo que non repita os erros centralizadores e divisivos que vimos en España coa xestión dos Next Generation. O direi unha vez máis, señorías, Galicia nunca vai asumir repartos que condenen a nosa terra á desigualdade crónica. Nos costou moitos anos e moito esforzo superala. E agora, por caprichos persoais de ningún gobernante ou de ningunha minoría territorial, Galicia non pode seguir perdendo. E loitaremos para que non sexa así. Como les decía, señorías, nun mundo tan polarizado, tan enfrentado por intereses de algúns, gaña quen permanece unido, quen mantén a calma, a estabilidade e a normalidade institucional. Algúns lle chaman ser previsible, eu lle chamaría ser eficaz, ser normal, ser como é a xente. Falei neste discurso de autogoberno,
que para mí é un concepto con significado claro, que o noso pobo dispoña da capacidade precisa para adoptar as decisións que legitimamente creamos que máis nos conveñen. As galegas e galegos nunca nos veu nada regalado, todo o contrario, nin a nivel individual nin a nivel colectivo. Tivemos que traballar moitísimo para conseguir o que temos e, polo tanto, temos todo o dereito do mundo a exixir o que nos corresponde, sin quitarlle nada a ninguén, pero sin deixar, por suposto, que ninguén nos quite nada a nós. Hai que seguir crecendo como sabemos facelo. E saber facelo é saber quen somos, saber de onde vimos e saber a onde queremos chegar. E iso significa ter claras as prioridades. Ter claras as prioridades e ter administracións que funcionen, que non pelexen, que non perdan o tempo. Millores salarios, millores servicios públicos, máis oportunidades, futuro na nosa terra, estabilidade, calma, tranquilidade, convivencia. Iso é o que pide a xente aos seus gobernantes. Hai que saber identificar os problemas e tamén hai que ter a valentía de saber afrontalos e de saber resolvelos, deixando a un lado os intereses políticos, deixando a un lado os enfrentamentos e deixando a un lado os dogmas e as demagoxias. Hai que ter autoestima e ambición. Galicia non ten máis teito que o que queramos impoñernos. E se falamos de todo iso, hai que poñelo sempre moi alto. E, por lo tanto, comprométome a seguir traballando para estar á altura de Galicia, ni máis no menos, á altura da tarefa que me encomendou este Parlamento. Non acertaremos sempre, por suposto, non estamos acertando sempre. E o primeiro é recoñecelo, para correxir e intentar acertar na próxima oportunidade. Pero o que podo asegurar é que sempre traballaremos con honestidade, con humildade, con palabra, a importancia da palabra e do compromiso, e tendo como única guía os intereses do pobo galego, os que nos votaron e os que non. Durante moito tempo Galicia Calidade foi unha marca que identificaba os nosos produtos e funcionou ben. Ahora ten que ser moitísimo máis, ten que ser unha marca que identifique o noso estilo de vida e que defina como queremos que nos vexan desde fora, como queremos que vexan a Galicia, como queremos sentirnos orgullosos de ser galegos en todo o mundo. Queremos que en Galicia se viva cada vez mellor, ese é o obxectivo de calquer goberno. E para iso é imprescindible unha educación que iguale oportunidades, unha vivenda que sexa accesible, unha sanidade e uns servizos sociais que atendan ás necesidades de quen máis o precisa por todo o territorio, unhas infraestructuras modernas, un sector primario forte e unha industria competitiva. Estas son as prioridades da xente e, polo tanto, estas son as nosas obrigas. Hai 2 anos, Galicia escolleu, por unha maioría absoluta, unidade, estabilidade e responsabilidade. Galicia escolleu solucións e respostas. Escolleu mirar o futuro con confianza e tamén nos encomendou a responsabilidade de non defraudales. E para iso, tanto eu como o meu goberno vai seguir traballando porque queremos pechar unha década que mereza ser resumida en 2 palabras que cada vez máis xente vai entender. Galicia, calidade. Máis nada e moitas gracias. Gracias, presidente. Suspéndese a sesión hasta as 16 horas, 4 da tarde.
Audio, o letreiro, o cartón. Está dereito, sí. Vale, vale. Está xa aquí o G, perfecto, Válenos, vale. Ola, bueno, moitas gracias pola vosa presencia. Acabamos de escoitar o discurso do presidente Rueda, no que fixo unha valoración que nos estimamos sobrevalorada do seu goberno e das súas accións de goberno. Unha intervención chea de autobombo, de autocomplacencia. Decía Albert Camus que o poder ten certas características comuns que as drogas, que
proporcionan unha visión alterada da realidade. E, bueno, vimos que o presidente Rueda entendemos que confunde moitas veces os seus desexos lexísimos coa realidade, non? A confusión de desexo coa realidade pode ser incluso frecuente en todos nós, pero non é desexable, non? As boas intencións son as pedras do inferno, como tamén dixo algún escritor, falamos das boas intencións, pero claro, os que estamos aquí día a día tratando os problemas, moitos dos cuales tamén tratou hoxe no debate, pois vemos que non se corresponden ca realidade as supostas bondades das accións de goberno. O presidente, curase en saúde dicindo que hai marxe de mellora. Eu diría que hai moito marxe de mellora. O marxe, neste caso, casi é maior en anchura que o corpo de texto, non? Por decir. Está moi ben que diga iso que hai marxe de mellora, pero esa é unha maneira eufemística probablemente de dicir que non se están facendo de todo ben as cousas. Bueno, particularizando no caso que lle ocupa o noso partido, que como todos vostedes saben é a defensa dos intereses da provincia de Ourense ante o que interpretamos como unha discriminación sempiterna dos sucesivos gobernos da Xunta, vou facer un par de apuntes. O presidente empezou falando en termos abstractos da súa imaxe de Galicia e decía que Galicia era un balcón do Atlántico, non? Aí hai xa unha especie de lapsus freudiano. Se dice que Galicia é o balcón do Atlántico, como dixo, pois o que está dando a entender unha visión de Galicia cara ao mar. Eso tamén acabou falando do litoral. É moi fácil ver que a atención do presidente e de todo o goberno da Xunta está volcada cara á costa, non? Balcón Atlántico, loita que costou, creo que dixo, sangre e sudor por as competencias do litoral. Falou, por exemplo, dos proxectos de autovías e non falou de ningunha do interior. Por exemplo, falou de diferentes autovías das zonas de costa e non nomeou para nada a intención de completar a autovía que una Celanova con Portugal, que é un proxecto do interior de Galicia, da provincia de Ourense, importantísimo para establecer relacións comerciais co noso país veciño de Portugal. Esa autovía non a nomeou, xa yo lembrarei pola tarde. Falou das necesidades de fomentar o consumo de peixe, un produto do litoral, incluso de reclamar o goberno do Estado do IBI nese produto, pero non se lle ve que faga ese mesmo esforzo reclamar a baixada de IBI para produtos agropecuarios ou facer campañas de consumo para os produtos que se producen, produtos agroalimentarios da provincia de Ourense e da ganadería. Quer dicir que a min deume a impresión de que ten, como xa dixemos varias veces, unha visión estrictamente, digamos, do contorno marítimo da autonomía, non? O que decimos sempre, o litoral atlántico priorizado sobre o interior. Do resto dos problemas dos que falou, e das intencións de goberno en cada tema, trataremoslos despois na intervención da tarde, pero en todos eles, prácticamente en todos eles, os problemas dos que falou están especialmente agudizados na provincia de Ourense, como detallaremos, os de vivienda, os de emprego, os de medio ambiente. Solo nomeou das capitales e das grandes cidades de Galicia, solo nomeou a Ourense. Non falou en ningún momento das outras. Pero, curiosamente, solo nomeou Ourense cando falou de cando veu o presidente do goberno por mor dos incendios no mes de agosto. O sea, a cidade que nunca se nomea cando se fala de cousas boas, fálase e nomease cando se fala das cousas malas. O sea, nomeouse Ourense solamente para falar do malo, dos incendios do Brao e de cando veu Ourense para recordarlle a Pedro Sánchez os compromisos que naquele momento, que parece ser que foi a última vez que o viu, se comprometeu. Lóxicamente, gran parte do discurso, máis que falar do debate da autonomía, foi falar dun debate en clave nacional. Fartouse de confrontar co goberno nacional e con Pedro Sánchez, que non digo que este mal, pero o mellor non é o contexto o debate de Estado de Autonomía o falar dos conflitos que ten o goberno autonómico co goberno do Estado. En as diferentes
nas diferentes facetas das que falou. Falou finalmente da cuestión da quitada de débeda, falou da transferencia de competencias en materia de emprego, en materia de homologación de títulos e de cousas dos inmigrantes, etc. Bueno, en resumindo, entendemos que a intervención do presidente foi totalmente autocomplaciente, unha cuestión de autobombo, prácticamente unha campaña publicitaria, e, unha vez máis, constatamos a pouca atención consciente, polo menos, que lle fai a provincia de Ourense, cuya defensa é a razón de estar nós aquí. Na intervención da tarde, lóxicamente, detallarei moito máis como vin a intervención do presidente. Nada máis, gracias. Salvo que me queiran preguntar algo, que vexo que non. Gracias. Hai moito barullo aí, non? Bueno, pois hoxe asistimos a ese primeiro a exposición por parte do presidente da Xunta sobre o debate do Estado de Autonomía do noso país hoxe, pero parece que falaba de outro país, non? Fixo unha emenda á súa totalidade de toda esta xestión dos 2 últimos anos porque probablemente lle parecería aínda todavía máis increíble facer ese repaso de 4 anos que leva como presidente e 17 anos que leva no propio goberno da Xunta. Esa Galicia real, pero que é absolutamente irreal, non é a que percibimos todos os galegos e todas as galegas, non? En temas absolutamente fundamentais. Falamos de vivenda, nin unha sola palabra para esas máis de 32.000 persoas que están hoxe inscritas no rexistro de demandantes de vivenda. O mensaxe do presidente da Xunta foi que vayan esperando, porque efectivamente as cifras bailan dun ano para outro, pero todo se adía ao futuro, á construción de novas vivendas. Non hai unha política real para actuar hoxe sobre a vivenda e, sobre todo, a quen máis lle afecta a ausencia desa vivenda, a xente máis moza. En sanidade, con listas de espera como non se recordan dende fai moitísimos anos, esa lista de espera que sopesa, sobre todo, no ámbito tamén da atención primaria, a mensaxe sigue sendo máis do mesmo, non actuar sobre a atención primaria e, por tanto, un mensaxe absolutamente pobre en materia de sanidade. Son 2 problemas fundamentais que perciben os galegos e as galegas na actualidade. O mensaxe industrial todavía máis frágil e máis penoso. Pasamos da opacidade de Altri á opacidade de Recursos de Galicia
e a aposta en Galicia industrial non existe por parte do Goberno da Xunta de Galicia. O único impulso debido ás axudas e as apostacións que se fan a través dos PERTES por parte do Goberno de España e dos fondos europeos. Pero que impulso industrial para o noso país? Cero e máis cero. Falamos tamén de política social. Seguimos sin ter unha política eficaz para cubrir ese baleiro desas 11.000 plazas de residencias que necesitan os nosos maiores en Galicia e o marxen de distancia cada vez se alonga máis. Repetimos as mesmas cifras, volvemos a repetir cifras de construción de residencias ano tras ano, pero a realidade é que non se perciben no noso país. Falamos tamén, saben vostedes, como dato anecdótico, canto tempo lle dedicou o presidente da Xunta a falar de financiamento autonómico. Financiamento autonómico que tantas páxinas de xornais e de información se viviron este ano. 10 segundos foi o que lle destinou o presidente da Xunta a falar de financiamento autonómico. Dos incendios, Galicia está ardendo hoxe en abril do 2026 e o presidente da Xunta se presenta aquí a decir que triplicou os investimentos en materia de prevención e de extinción de incendios con un pladiga todavía sin publicar. Nada en aposta en vivenda, nada en aposta de sanidade, nada en aposto industrial, nada tampouco en aposto de protección do medio rural. Por tanto, o balance é realmente absolutamente pobre. É como colofón esa anécdota do financiamento autonómico porque di moito do que non ten e debería ter hoxe un presidente da Xunta que acudir aquí ao Parlamento para expoñer cal é o seu modelo de financiamento autonómico. A absunción sobre bonificacións fiscais é unha medida moi clara. Eu reduzo impuestos, pero o Estado me mande máis carto a través dos impostos. Esas contradicións insalvables como a mesma que se produce cando falamos das infraestructuras en relación cas autoestradas galegas. Pedimos gratuidade, defendemos a gratuidade, pero nas autoestradas galegas ni unha sola palabra para facer ese camiño. Falla no estructural, falla na planificación e, por tanto, o panorama e a valoración é absolutamente negativa do que hoxe o presidente da Xunta nos trasladou a todos os galegos aquí na Cámara do Parlamento de Galicia. Moi ben. Ben, pois moi bo día a todos, a todas. Desde o BNG, despois de escoitar case durante 2 horas as promesas e a propaganda do presidente da Xunta, o que temos que decir é que este discurso confirma que estamos ante o presidente do estancamento que nos deixa como legado despois de 17 anos de goberno unha Galiza máis débil. Vimos como o señor Rueda actúa como presidente do estancamento e non ten ningún proxecto ambicioso de país, non ten ningún plan de futuro, sino que simplemente ven aquí a repetir en bucle vellas receitas fracasadas, as mesmas promesas baleiras ou a facer anuncios que na maioría dos casos non se cumpren. Creo que é o mellor retrato dun presidente e dun goberno que non ten nada que ofrecerlle aos galegos e ás galegas. De feito, preocúpame moitísimo ver como despois deste discurso ningún dos problemas que lle quitan o son aos galegos e as galegas van a ter solución. Os mozos e mozas que queren unha vivenda e que están pelexando por os seus soños non van a ter ningunha resposta. Vemos tamén como os problemas que lle preocupan a tanta xente da sanidade, porque hai un deterioro moi evidente, tampouco atopan ningunha medida concreta nin ningún compromiso real para poñer fin a 17 anos onde se estivo poñendo contra as cordas a nosa sanidade pública. Tampouco hai solucións para os problemas da dependencia, non? De feito, o que vemos é que a alternativa do presidente da Xunta é que mulleres precarias cuiden por 400 euros ao mes as persoas dependentes que o seu goberno non é capaz de atender con máis de 14.000 millóns de euros de orzamento cada ano. Creo tamén que hai que sinalar que o presidente da Xunta non fixo ni unha soa mención á violencia de xénero, ni unha soa mención ás políticas de igualdade, deixándonos claro a deriva ultra dun Partido Popular que nin tan siquera neste debate é capaz de nomear as mulleres. Eu creo que a mensaxe que nos lanza
o presidente da Xunta é que as mulleres deste país non podemos agardar nada del. O contrario, a súa única medida é que as mulleres estemos precarizadas manténdonos no rol de coidadoras. Vemos, polo tanto, a un presidente sen impulso, sen ambición de país, un presidente sen proxecto e que representa claramente o estancamento cando Galiza ten todo para avanzar. E frente a este presidente do estancamento, desde o BNG imos amosar durante a sesión de tarde que temos unha alternativa de goberno para este país, que temos confianza nos galegos e nas galegas e confianza nas posibilidades que ten Galiza e que temos un proxecto ambicioso para que Galiza sexa unha das nacións máis avanzadas do mundo, porque nós temos claro que Galiza merece máis e que Galiza pode máis do que representa o goberno e o presidente do estancamento do Partido Popular. Hoxe pola tarde daremoslle voz a todas esas persoas que están preocupadas porque non poden acceder a unha vivenda. Daremoslle voz a esos mozos e mozas que tiveron que emigrar ante a falta de oportunidades. Daremoslle voz tamén aos nosos sectores productivos que, desde logo, o Partido Popular nin apoia e que demostra que non ten ningún compromiso con eles, non? É evidente cando se nos di que o futuro, por exemplo, dun sector como o sector pesqueiro é a súa liquidación para que as eólicas podan seguir facendo o seu agosto con Galiza. Desde o BNG falaremos de como mellorar a sanidade pública, a vivenda, de como darlle futuro a Galiza, de como defender a nosa lingua e a nosa cultura e tamén falaremos de políticas de igualdade e de como incrementar a nosa capacidade de decisión nun momento no que temos unha situación internacional verdadeiramente preocupante que nos obriga a construir unha Galiza máis forte. E esa Galiza máis forte podemos construíla desde a convicción de que os galegos e galegas somos un pobo capaz, que temos recursos que temos que poñer ao servizo da nosa economía e, desde logo, desde a convicción de que Galiza merece e pode máis do que lle ofrece neste momento o goberno do Partido Popular. O señor Rueda demostrounos que é un cabalo de Troia dos grandes lobbies económicos e mineiros, demostrounos que non ten ningún proxecto de futuro para este país e fronte ao presidente do estancamento, eu quero dicirlle aos galegos e as galegas que é posible darlle a volta a nefasta xestión que nos deixan estos 17 anos de goberno do Partido Popular con confianza nas nosas propias forzas e con medidas como as que representa o goberno alternativo do BNG. E eu, pola miña parte, nada máis. Non sei se queredes facer algunha pregunta. Ben, moitas grazas. Sí, podemos, cando queirades. Bueno, pois moi bo día, moitas gracias. Creo que compre comenzar recordando o obvio. En Galicia sí, en Galicia hai normalidade política, en Galicia hai estabilidade institucional, en Galicia se aproban orzamentos todos os anos e en Galicia sí se celebra o debate de política xeral. Un debate de política xeral que creo que foi unha excelente ocasión para que fixéramos, fagamos e sigamos facendo balance desta metade de legislatura. Un balance que creo que arroxa un resultado moi claro. Galicia ten un presidente que cumple. E hoxe veo aquí a dar conta do cumplimento deses compromisos que adquiriu cos galegos nas urnas e que os galegos reafirmaron, ademais, de maneira moi maioritaria. O 85% das medidas do programa electoral do Partido Popular de Galicia xa están aprobadas, xa están en marcha, xa se están executando. 100% de execución nos orzamentos cada ano e isto demostra que temos un goberno que sabe o que fai. Ademais disto, o presidente aproveitou hoxe para poñer o foco sobre as prioridades, non do goberno, as prioridades dos galegos. Hoxe escoitamos debullar
moitas propostas no ámbito da vivenda, no ámbito da sanidade, no ámbito da dependencia, no ámbito da fiscalidade, e todas elas cun obxectivo común, achegar e facilitar o acceso a estes servicios aos galegos que máis o precisan. Creo que Galicia pode estar orgullosa dun presidente que está pegado ás necesidades da rúa, da xente normal, deses galegos que demandan que fagamos menos discursos e que demostremos feitos, obras, e así o está facendo o Goberno. Un Goberno que non se esqueceu de falar de futuro, do futuro de Galicia, de oportunidades de futuro como pasan polo desenvolvemento do noso rural, como o desenvolvemento e potenciación dos nosos sectores primarios e por oportunidades tan evidentes para case todos como pode ser o próximo Xacobeo 2027. Por lo tanto, o que estamos ante un discurso no que o que se puxo en valor foi o moito feito, donde non se eludiu en ningún momento a realidade do noso país e cales son as medidas que propón este Goberno para afrontar esas dificultades, e do mesmo xeito que este Goberno compromete axudas, compromete actuacións, demanda axudas e demanda actuacións. Este Goberno é un Goberno leal e o que pide é lealdade. Lealdade non co Goberno, lealdade de todas as administracións con Galicia. Por lo tanto, creo que foi un balance acaído, equilibrado e, dende logo, que causou unha gran satisfacción no Grupo Parlamentario Popular. Esta tarde teremos ocasión de contrastar propostas, de contrastar discursos e, unha vez máis, se porá de manifesto o que creo que xa a inmensa maioría dos galegos saben, que hai unha Galicia do sí que representa o Goberno, hai unha Galicia do sí que representa Alfonso Rueda e hai unha Galicia do non que representan os que xa todos os galegos saben. Pola miña banda, máis nada e únicamente poñerme a vosa disposición por se houbera algunha cuestión ou pregunta que quereades formular. Pois moitas gracias, mirámonos esta tarde.
Boa tarde. Reanudamos a sesión ca rolda dos grupos parlamentarios. En primeiro lugar, Grupo Parlamentario Mixto, para lo ten a palabra o señor Ojea. Gracias, presidente. Boas tardes, señorías. Boas tardes, presidente, grupo de goberno, resto de invitados. Bueno, escoitei con suma atención durante toda a intervención do señor presidente Rueda a valoración que fixo do seu goberno. Iba tomando notas iba comparando co discurso do ano pasado. Teño que dicir que había, pois, bueno, un parecido casi idéntico. Non digo de broma, digo en serio, iba tomando notas do que iba falando, do que iba propoñendo, e casi igual, casi igual. Non sei se iso é malo ou bo, vostede falou de continuidade como un valor, igual entende que iso é aceitado. Bueno, eu o que primeiro que teño que dicir é que cando estaba escoitando falar acordeime de Julio César. Acordeime de Julio César. E voulle dicir por qué, porque vostede sabe que Julio César levaba sempre ao seu carón un escravo, unha persoa que lle iba dicindo ao oído: lémbrate de que non eres un deus, lémbrate de que eres mortal, non? Digamos que lle facía poñer os pés na terra, non? Porque o mellor, pois claro, Xulio César rodeado de tantos adoradores, de tanto tal, o mellor, pois acababa tendo unha visión distorsionada da realidade, e viña ben que unha persoa lle fora dicindo: oye, mira, baixa un pouco dese mundo idílico que tens na cabeza, e aséntate un pouco os pés na terra. E entón, eu cando estaba escoitando a maneira que vostede falaba, dábase autobombo e autocomplacencia, non estou dicindo que fora de xeito consciente, o mellor non se dá conta. Eu dicía: este señor non terá, este señor presidente, que yo digo con todo respeto, eu non lle poño diminutivos ao seu cargo, non terá un departamento, alguén que vaya dicindo, que lle vaya dicindo. Eu imagino que os seus conselleiros van facendo de vez en cuando a labor que facía ese escravo de Xulio César, non? Que lle van dicindo: oye, mira, que a cousa non é tan idílica ni tan paradisíaca como vostede conta nos discursos, non? Porque realmente tampouco a mellor é a visión catastrófica que moitas veces vostedes lle atribuyen á oposición. Non sei se tamén quizás é exagerada esa visión moitas veces, pero desde logo a visión idílica e a visión autocomplaciente de autobombo que deu ao largo de toda a mañá tampouco se corresponde coa realidade, non? Feita ese apunto preliminar, outra cousa que me chamou a atención: vostede empezou falando dunha imaxe que ten do país galego, unha imaxe de Galicia, definiuna ou describiuna como o balcón do Atlántico, non? Foi unha das expresións que empregou para calificar a nosa terra, non? E entón eu quedeme pensando e dixo: esta persoa, este señor presidente, ten unha visión volcada cara ao Atlántico, e iso é coherente con toda esa preferencia, ese sesgo que ten o seu goberno cara a priorizar o litoral e a costa sobre o interior, sobre as provincias do interior, tal e como vostede sabe que nos adoitamos a interpretar. Falou do balcón do Atlántico, que ten a mirada, Galicia ten a mirada cara ao mar na súa visión do país, e iso pois conleva o risco de esquecerse un pouco do interior. Na imaxen que ten do país o seu goberno, lembroume un pouco a representación que existe no cerebro do corpo humano, non? Saben que no cerebro hai unha representación de todo o corpo no que unhas partes ocupan máis espacio que as outras, non? Dicen os doctores, como aquí temos o señor conselleiro, un homúnculo que representa o corpo de unha forma distorsionada, a boca e as maus moi grandes e o resto pequeniño. E eu pareime a pensar e dixen: este goberno ten unha imaxen de Galicia que tampouco é a xeométricamente perfecta. Distorsiona de tal maneira que o litoral lle ocupa moitísimo espacio no seu pensamento, na súa atención, nas súas decisións, nas súas inquietudes, e logo a provincia de Ourense ten así, en pequeniño, pois
facendo a comparativa pois, con eso que estaba dicindo. Entón, bueno, por que? Pois o tempo que fala dos temas propios as súas decisións, a carga orzamentaria que lle dedica a provincia de Ourense, pois é moi pequeniña. Entón, esa imaxe distorsionada, digamos que conserva a estrutura topolóxica, pero non xeométrica do país. Non, unha provincia de Ourense pequeniña na súa atención e nas súas inquietudes e un litoral que ocupa, e cando digo vostede non me refiro tamén a vostede personalmente, sino a vostede, pois, ao conxunto do seu goberno, pois, que está formado pois, nunha amplia maioría por persoas de provincias da costa e non do interior. Facendo esta serie de valoracións xerais sobre esa visión discriminatoria cara a provincia de Ourense, vou entrar máis en análisis puntuais e concretos, seguindo un pouco a orde que vostede na que vostede abordou os temas, non? Porque fun apuntando o tema. E outra cousa que me chamou moito a atención, cando salimos de aquí, fun tomar unha cañiña e a un sitio, e estaba falando o señor presidente Feijóo. Estaba, que parece ser que levaba toda a mañá falando na televisión. Eu quedei máis asombrado, que empecé a escoitalo, e coincidía no que vostede, en moitísimas cousas, no que son temas no que son temas de Estado, coincidía co que vostede acababa de decir, no tema das baixas laborais, no tema de... Eu dixen, pero este home, unha de dúas, ou o señor Rueda copia e di o que lle manda o señor Feijóo, ou o señor Feijóo copia e di o que acaba de falar Rueda no Parlamento de Galicia e acaba de dicir que diga isto. Non sei cual das dúas cousas é. Ou o mellor Feijóo fai o que vostede lle dice, ou o mellor vostede fai o que dice Feijóo, porque a verdade é que era realmente moi improbable que coincidisen no que estaba dicindo o señor Feijóo. Non sei se vostede fala por boca de Feijóo nas cuestións que atañen ao Estado, que falou de varias delas. Empezou falando, por exemplo, pois falou que levaba tempo sin ver ao señor presidente, que a última vez que o vira fora en Ourense, precisamente a única vez que nombrou Ourense foi para nomear algo malo, que foi a catástrofe dos incendios, que foi, según dixo vostede, a última vez que falou con el. Tamén me quedei pensando neso, a última vez que nombran a Ourense é para falar de algo malo. Bueno, empezou falando de vivenda, como un dos principales problemas, digamos, prácticos e pragmáticos que ten hoxe a sociedade, particularmente a xente nova. Vostede saliu nestes días na prensa, pois tamén con titulares dicindo que esa iba a ser a súa Entonces, vou falar de algunhas cousas concretas relacionadas ca provincia de Ourense. A provincia de Ourense é a que ten programadas menos vivendas de promoción pública ou de titularidade pública das 4 provincias. Teño aquí datos como Coruña, Montemero, 4.400 vivendas, Santiago, un PIA de 3.000 vivendas, Vigo, 2.000 vivendas, entre unhas que están xa en execución e outras proyectadas. E nós temos na provincia de Ourense o número máis pequeno, un PIA na zona do 21, que coñece a Ourense pois sabe onde, de 1.100 vivendas. E aquí voulle dicir unha serie de cousas. Primeiro, que ese PIA, que dicen que terían que estar, non sei, a punto de empezar, a ver como queda, nós pedimos desde o Concello de Ourense pediulle unha conexión coa Avenida de Santiago para facilitar a accesibilidade. Deulle mesmo a súa consellería un proxecto e uns planos que parece ser que non lle están ou que non lle fixeron absolutamente ningún caso. No caso concreto dese PIA da Avenida de Santiago, voulle recordar a vostede, presidente, e ao seu equipo de goberno, que non nos parece de recibo que non se faga esa conexión, que son poucos centros de metros, coa unha das arterias principales da cidade, que é a Avenida de Santiago, é perfectamente executable e que sería unha cuestión meramente de vontade que mellorasen ese PIA nese aspecto. Pero logo voulle dicir algunha cousa máis. Recentemente a señora conselleira culpou o Concello de Ourense de non facilitarlle terreo municipal
para considerar neses terreos a posibilidade de promoción de vivenda pública. Dúas cousas. Primeira, o Concello apenas ten parcelas municipais, tuvemos problemas incluso, saberá o ben seguramente a señora conselleira cando foi de facer o CAP, que se está o CAP que se pediu tan reiteradamente, os problemas que houve para atopar unha parcela axeitada, estando Jesús Vázquez de gobernante, e incluso para facer o da Fundación Amancio Ortega, que houve que recalificar unha parcela, é dicir, que hai moi pouca parcela de titularidade municipal no Concello de Ourense, e iso ten unha causa, e é que gobernando un dos seus alcaldes, un dos alcaldes do PP, concretamente público e notorio, o señor Manuel Cabezas, condonou aos constructores ese 10% de cesión que tiña que ter feito naquele momento o goberno. Uns dicen que foi porque había unha especie de inseguridade normativa, porque acababa de deixar de estar en vigor e empezaba outro, etc. Total, que o feito de que se condonase esas cesións pois fixo que se perdese moita superficie no Concello de Ourense. Non houve responsabilidade penal, como todos vostedes saben, por parte dese alcalde, pero sí houve unha constatación do feito de que se había perdonado esas cesións que hoxe serían de titularidade do Concello e que probablemente facilitarían moito de telas hoxe como parcelas de titularidade municipal a construcción de vivenda pública. Pero vou a recordar outra cousa máis, que xa dixemos recentemente nun pleno municipal. A Xunta de Galicia ten unha finca da súa titularidade chamada Finca Benposta, que seguramente coñecen totalmente esa parcela, porque no seu día tamén tuvo o seu conflicto cos anteriores propietarios, etc. Aí teñen unha cantidad suficiente para promover, según lle preguntei a unha inteligencia artificial, porque eu non sei moito de convertir metros cuadrados en vivendas, sobre 800 vivendas que se podían facer. Parece ser que aducen que hai certas complicacións de tipo normativo, de tipo xurídico, pero que serían facilmente subsanables solo con declarar proxecto de interés autonómico, o sea, PIA, esas construcións. Eu teño visto que porque lles gusta, porque lles convén, enseguida declaran calquera iniciativa de importancia estratégica ou de importancia autonómica. Temos un caso reciente que non vou decir agora, porque como se volcan cando un proxecto lle interesa para establecer os criterios aceitados para declaralo de promoción estratégica. Bueno, pois eu doulles esta idea. Basta con que ademais é da súa titularidade esa parcela, non teñen que expropiar como pasa co PIA da Avenida de Santiago, do barrio do 21. Teñen unha parcela que é da súa titularidade, suficientemente amplia como para facer alrededor de 800 vivendas, e únicamente o que teñen que facer é un pouco de vontade para simplificar toda a tramitación burocrática a través dunha previa declaración de proxecto de interés autonómico. O sea, que se o queren facer, fágano. E o resto é disculpas de non querer, digamos, de priorizar a construcción de vivenda pública noutras provincias da nosa autonomía. Bueno, logo falou, como son moitos temas, porque vostede falou, creo que unha hora e media larga, e a nos damos 45 minutos, lóxicamente, non podemos tratar os temas, cada tema, co grado, digamos, de profundidade que o tratou vostede. Pero, bueno, falou, por exemplo, de industria, e agora vou a recordar tamén outra cousa, que está ahora mesmo de actualidade. Vostede sabe que na comarca ourensán de Viana estuvo parada unha mina, a famosa mina de Penouta, que tuvo seus problemas, houve unha denuncia por parte dunha asociación ecoloxista, foi ao xulgado. Bueno, vostede sabe que desbloqueouse ese tema no xulgado e tamén se desbloqueou recentemente desde o Estado. Entonces, agora é competencia ou exclusiva da Xunta de Galicia de poñer en marcha
esa mina, na que a empresa australiana pois, que asumiu a súa titularidade parece ser que cumple con todos os requisitos ambientales e con toda a sensibilidade ecolóxica e con todo o que ten que facer para poñer as afectacións que deron lugar á denuncia. Entón, bueno, pois, como é xa unha cousa, estou falando dese caso concreto porque é unha cousa pois, totalmente de actualidade. Poñanse as pilas, non se esquezan deso, porque o cerre desa mina de Penouta, na comarca de Viana do Bolo, como vostede sabe, fixo pois, perder moita calidade de vida ás moitas persoas que dependían directamente do posto de traballo que desarrollaban nela e, ademais, pois, pola cadena pois, económica de consumo pois, no resto da comarca. Non? Vamos a ver, falou da recuperación e regeneración vou a recordar outras dúas cousas máis, tamén de parcelas que son de titularidade da Xunta na provincia de Ourense e que están ali, como sería habitual coloquial, mortas de risa. Temos, por un lado, teñen a Xunta de Galicia da súa titularidade unha superficie pois en un campo de fútbol, porque a xente entende mellor por campos de fútbol, de 850 campos de fútbol na zona do Xurés, donde además hai unha aldea que a Xunta comprou, a única aldea de titularidade autonómica. Nela restaurouse no seu momento nunha primeira fase varias construcións para albergues, para zonas de ocio, de turismo, nunha zona paradisíaca como é precisamente a Serra do Xurés, no concello de Muíños. Se quere pois concretar máis, seguramente que coñece esa zona. Xa digo, son 850 campos de fútbol que ten a Xunta de Galicia nunha zona paradisíaca na fronteira con Portugal, unha zona fronteriza, e que, lóxicamente, con un mínimo de vontade, eu penso que se lle podería sacar moita rentabilidade deportiva, de ocio, vacacional, e, ademais, por unha razón moi sencilla, porque a escasos kilómetros do outro lado da raya, do outro lado da fronteira, o veciño país de Portugal, nesa mesma zona, ten amplias zonas que son motor económico desde o ámbito do turismo, desde o ámbito do deporte, desde o ámbito da pesca, basta con que vaya por ali e o comprobe. Que sucede? E aquí volvemos a entrar noutra. Está o problema das comunicacións. Vostede a mañá nomeou varias autovías que están en proxecto para que as faga a Xunta de titularidade autonómica. E non nomeou, ou polo menos eu non o escoitei, a ver se ao mellor se me despistou, pero creo que non nomeou unha autovía de titularidade autonómica que se leva reclamando desde todos os ámbitos económicos, sociais da provincia de Ourense, que é a que iría no tramo que falta por construir desde Celanova hasta Portugal. Non a nomeou entre as que dixo pola H31, non? É o nome técnico desa autovía. A que vai de Ourense a Celanova, ali remata, xa se leva tempo pedindo, e mesmo, se non lembro mal, desde a propia Diputación de Ourense se instou a Xunta para que rematase esa autovía, que xa digo, xa mañá, cando falou das autovías que a Xunta pretende construir ou mellorar ou promocionar, non a nomeou. E isto veume agora mesmo a memoria, ainda que teña pensado falar dela no contexto das infraestructuras, porque precisamente sería, pro caso concreto desa parcela que ten a Xunta de Galicia nas proximidades da fronteira no concello de Muíños, lóxicamente sería condición sine qua non
que existira esa autovía co noso veciño Portugal para poderlle dar valor a esa parcela concretamente da Xunta na que se poden facer. Existe xa, ademais, un proxecto. Xa existe un proxecto que foi presentado na FEGAMP, se non me falla a memoria polo propio Concello, que non habría moito máis que executalo, que a idea xa está aí. E logo, claro, eu escoitolle falar moitas veces, tanto a vostede como a membros do seu goberno, membros do equipo técnico, das direccións xerais, etc., da necesidade de establecer vínculos comerciais, económicos, sociais e de todo tipo con Portugal. Vexo, que estou totalmente de acordo, lóxicamente, vexo que tira moito por ese corredor ferroviario de Vigo ao Porto, ou a súa prolongación hasta Lisboa, critica a veces ao goberno central porque non parece darlle a mesma prioridade que parece querer darlle a liña de Madrid a Lisboa. Coincido con vostede en que efectivamente ese corredor ferroviario de Vigo ao Porto, Lisboa, é necesario, é imprescindible, aí xa entra en xogo pois eso, a competencia estatal, e incluso as competencias de goberno do país veciño, pero se tanto interés ten, se tan importante lle parece a vostede que Galicia establezca lazos comerciais, lazos sociais, lazos de todo tipo, económicos con Portugal, pense tamén nesta autovía pendiente de finalización hasta a fronteira da comarca de Ourense. A partir de aí, a través desa autovía, conéctase con amplias partes, non costeiras, pero sí con partes moi importantes do veciño Portugal, e a propia construción da autovía, pois xa automáticamente, mediante un mecanismo, pois faría pois que esas conexións, esas relacións comerciais entraran nunha relación de retroalimentación positiva e se mellorase todo eso. Bueno, falou de Mercosur, falou da agricultura, da gandería. Aquí vou darlle outro apunte máis de por que a min me parece que vostede está sempre máis pensando no litoral e nas empresas, e nas cadenas empresariais ligadas ao mar que no interior. Porque xa da outra vez, creo que xa no ano pasado, xa lle dixen ao principio que moitas cousas eran iguales no discurso que deu ano pasado. Falou da necesidade de promocionar o consumo de peixe, que me parece moi ben, un alimento moi sano e que, ademais, está promocionando o consumo de algo bo, está claro. A parte do movimento económico que xeneraría nas zonas marítimas esa pesca, non? Falou incluso de instar ao Estado a baixada do IBE dese produto. Basicamente, a pesca é importante. Tiña un amigo fai anos que me decía que a pesca era unha especie de emigración, non? España, Galicia, é un país de emigrantes, e ele dicíame, nunca pensamos que os pescadores son emigrantes, porque claro, métense nun barco, están 6 meses no Océano Índico, lóxicamente, de alguna maneira tamén están emigrados, non? Entonces, todo o respeto e toda a miña reconocemento á xente do mar, e todo o que deriva, digamos, do comercio de peixe, de mariscos, de todo eso, pero non se olviden dos produtos agroalimentarios do interior, porque eu non lle vin loitar con ese énfasis para promocionar o consumo dos produtos que produce a provincia de Ourense, carne, patatas, etc., ni tampouco yo impedir unha baixada do IBE de produtos, o sea que, a ver, volvo a repetir, pareceme moi ben que o faga no caso do peixe, no caso dos produtos do mar, pero non se esqueza de que no interior de Galicia ten outra clase de produtos tamén de alta calidade nutritiva e tamén necesitadas ao mellor de promoción desde o ámbito económico, pois aspectos, por exemplo, como pedir tamén a baixada do IBE para algún destes produtos. Teña en conta que o problemático acordo con Mercosur, que vostede dixo que aí coincido con vostede en que non ten sentido discutir agora cando xa está firmado, cando despois de 25 anos de negociacións estamos no tratado, hai que asumir eso como un feito consumado, e estou de acordo con vostede de que hai que tomar medidas para estar pendientes de se cumplen as condicións que se
dicen que teñen que cumprir ali os produtos alimentarios, as condicións laborais dos traballadores ali e aquí, para que non exista esa competencia desleal entre os produtos de aquí e os produtos de lá. Tamén estou de acordo con vostede, neste caso tamén o PSOE creo que tamén coincide en que hai moitos aspectos nos que nos favorece. Pero tamén é verdade que a provincia de Ourense é unha das máis afectadas, e viuse nas recientes mobilizacións dos tractoristas, que vostede conoce moi ben, porque, tal como din os expertos, quen máis se ve beneficiado de ese sur son as empresas procesadoras e as empresas da cadena posterior á propia produción. Na provincia de Ourense o que temos fundamentalmente son produtores. Hai poucas empresas procesadoras de alimentos. Entón, bueno, animarlle a que efectivamente eses observatorios e esas medidas que di, que eu teño tamén as miñas dudas acerca da súa eficacia real, pero, bueno, que me equivoque, para que a competencia dos produtos foráneos que proveñen deses países de Sudamérica cos que se firmou a Unión Europea o Tratado de Mercosur tras moitos anos de negociacións non perxudiquen aos produtos galegos e en especial os da provincia de Ourense, que, como digo, serían en principio máis afectados porque son os que están na parte menos favorecida por consecuencias do tratado comercial, porque son empresas conductoras, o sea, son empresas produtoras. E aquí enlazo con outra cuestión. Moitas desas zonas das que estou falando que producen esos produtos de calidade, patatas, etc., foron recentemente afectadas por unha serie de temporales, de vendavales, de desbordamentos. Vostede sabe, por exemplo, falando, por exemplo, da comarca da Limia, sabe perfectamente por que, incluso desde a propia Diputación de Ourense, están solicitando axudas tanto do Estado, que iso sería unha competencia, pois tamén, na que habría que exixir, lóxicamente, pero aquí estamos ahora mesmo falando da Xunta e da Autonomía, que axuden, primeiro que teñan en conta, porque ao mellor olvídense, ao mellor esquécense de que a comarca da Limia e outras comarcas da cidade foron fortemente, xa non falo dos incendios, o falaremos despois, pero de xeito máis reciente, por os vendavales, por as inundacións, e agora, pois tamén, vou a recordar algo máis, xa que estamos falando do río Limia, que nace nesa comarca, e é a cuestión da contaminación do embalse da Limia no encoro das Conchas e nos posteriores tramos do cauce do río. O ano pasado, creo que foi, e incluso xa antes, levábamos advertindo dese problema. En algún momento lle dixen que era un problema que en algún momento habería que coller o touro polos cornos. E de repente, pois vai unha asociación ecologista, denuncia no xulgado, e o xulgado, pois, sentencia. E agora, tanto a Xunta como a Confederación Hidrográfica, que son as dúas, hai unha corresponsabilidade no tema, o señor presidente da Confederación Hidrográfica recoñeceu a súa parte de responsabilidade, polo menos na prensa, e dixo que teríanse que, porque a cousa vende moi atrás, teríanse que ter tomado outra clase de cousas, pero polo menos é que faría o posible por tomar, pero polo menos non vin de momento ainda a ningún representante da Xunta de Galicia que nos adiantase que medidas iban a tomar para cumplir a sentencia, porque hai unha sentencia clara, un castigo por parte do xuez á Xunta de Galicia, volvo a repetir, tamén a Confederación Hidrográfica, para tomar medidas contra esa contaminación que, bueno, que xa leva tido xa as súas consecuencias. Primeiro, na saúde, que foi casi o que fixo saltar as alarmas, pero xa desde fai moito tempo no turismo e, por lo tanto, na economía desa zona. Entonces, bueno, recórdolle ese tema porque non vou dicir que non o saiba, pero como dixen ao principio, penso que tengo mellor esa idea topolóxica, non topográfica do país galego, pois terei que recordar, porque se non yo recordo eu, can vai ser aquí.
Se non lle recordo que Ourense existe, quen vai ser? Bueno, xa non vou falar dos incendios porque ese tema efectivamente xa están empezando. Ve que xa empezaron onte e hoxe xa incendios por toda Galicia. O Pladiga está independente da aprobación cando xa sabe vostede que antes de que acabara o ano pasado xa tiña que estar presentado. Ese Pladiga que está agora, pois, o que se vai sabendo del, é que recoñece, por exemplo, este dato, que o 74% dos lugares de risco de incendio está de Ourense. O 74% dos lugares de risco, según di o Pladiga, que ainda está, como digo, sin aprobar polo Consello da Xunta ou sin presentar pois aquí. Que lle vou dicir sobre iso? Que teñamos falado xa de sobra. Vostede falou, efectivamente falou deso, que se aumentaba o número de efectivos, que se aumentaban as jornadas laborais, que se aumentaban os equipos de extinción, pero volvo a recordar, os expertos din que a cousa tampouco vai moito por aí. Os expertos, aos que lle deberían facer caso desde o Goberno, que hai un colectivo concreto que pode asesorar nese sentido, din que a cousa, que esas solucións das que vostede falou a mañá, ou esas potenciais solucións convencionais non valen xa demasiado cos novos lumes. Entonces, vamos a ver como queda a cousa. Ogallá me equivoque, pero as trazas, según din as persoas que saben desto, ou según me dixeron, é que se vai volver a repetir, quizás con maior gravedade, a situación catastrófica da provincia de Ourense do ano pasado, do mes de agosto. Ogallá me equivoque, pero se as medidas non son as axeitadas e a experiencia debería valer para algo, porque mire, como é aquello, errar, bueno, aquilo de tropezar 2 veces na mesma pedra, non? Algo se debería ter aprendido dos incendios do ano pasado. Se algo se aprendera, hasta tería unha componente positiva, non? Porque dentro do malo, se pasou o ano pasado no mes de agosto do 25, houvese un aprendizaxe que nos permitise evitar que volvera a pasar, pois ainda, bueno, ainda nos poderíamos dar, como se adoita decir, cun canto nos dentes, pero parece ser, según din os expertos, que o máis probable que non pase porque se repiten certas rutinas e se repiten certos procedementos que poderían valer nos incendios convencionais e non valdría. De todos xeitos, aquí vou deixar a cuestión a esperar, a ver, porque tampouco temos unha bola de cristal. Pero xa digo, os que saben desto din que hai unha probabilidade enorme de que se volva a repetir. E se se volve a repetir, entonces, bueno, xa sería, que lle vou dicir, sería pois moi grave para a provincia de Ourense e eu penso que sería moi grave tamén para o seu goberno e para o seu partido político, polo menos nesa provincia. Falou de emprego, moitos aspectos, e aquí vou a recordar outra cuestión que teño aquí apuntado, que Ourense, das 4 provincias máis importantes de Galicia, Coruña, Pontevedra, Vigo e Ourense, é a que ten a taxa de paro máis grande. Aquí von 11,96%, ya de Coruña a menos, bueno, 10,46%. Quero decir que, acórdese tamén que no aspecto do emprego, pois en Ourense tamén estamos a cola dos datos positivos, o sea, a cabeza dos datos negativos. Falou dos autónomos, de que había que promocionalos, que había que apoialos. Eu vou dicir unha cousa, non sei se sabe que recientemente unha asociación de autónomos, non recordo o nome, non sei se é UPTA ou algo así parecido, sacou unha iniciativa para que os autónomos poderan buscar traballo por conta allea, porque contan, desde esta asociación, que unha proporción altamente significativa de autónomos o que fan realmente son refugiarse pois no autoemprego
non por vocación, nin porque teñan ideas especialmente innovadoras desde o punto de vista empresarial, nin porque teñan, pois, ao mellor moitas ganas de dedicarse a eso, sencillamente refúxense no autoemprego para escapar do paro. Un paro, como acabo de dicir agora, en Ourense é especialmente alto, o máis alto das 4 provincias galegas. Entonces, bueno, esa iniciativa de tratar de que eses, eu chamarei falsos autónomos, pero claro, a expresión falsos autónomos frecuentemente aplícase a outra cousa, aplícase a esas persoas que en realidad traballan de xeito laboral por conta allea para unha empresa e mediante unha operación fraudulenta que xa se ten condenado no xulgado moitas veces, pois facturan a unha única empresa e iso pois é o que se chaman habitualmente falsos autónomos. Pero bueno, eu agora falaría desta outra clase de autónomos que non se sinten realmente empresarios, que non se sinten realmente con vocación de iniciativas empresariais, pero que ante a falta de emprego por conta allea, que é o mellor o que lles gustaría, pois unhas condicións máis dignas, pois se ven abocados a eso. E agora estáse alertando e estáse desde esa asociación de autónomos pedindo pois, que se tomen medidas desde os distintos ámbitos competenciais dos gobernos para que haxa maneiras de que eses autónomos realmente pois, teñan algún tipo de facilidade laboral por conta allea. Vou seguindo máis ou menos o orden no que falou vostede. Educación. O outro día gustoume unha cousa que dixo o señor Román. O señor Román o outro día recoñeceu que il pensaba, falou a título persoal, que o manteñemento dos colexios, dos pequenos dos colexios, que debería ser asumido pola Xunta, pero que era unha lei estatal e que entón pois non se podía facer. Pero que polo menos pensaba que debería ser asumido pola Xunta o manteñemento dos colexios. Pero agora vou dicir outra cousa que sí que pode asumir a Xunta, que se lle está pedindo desde os concellos, que é o dos conserxes. Os conserxes, que, como vostede sabe, dos colexios son aportados polo Concello, é que nos estimamos tamén moitos concellos, vostede sabe, incluso que forma parte de algunhas das demandas da FEGAMP, que sexan asumidos ese persoal e ese servicio de consellería pola Xunta. Eu penso que eso que se poden facer, sí que se pode facer desde o ámbito da Xunta. Vamos a deixar, vou dar a razón que o outro, o do mantemento, é unha lei estatal, que, bueno, tamén chegado o caso, o seu partido, ao mellor, nalgún momento, pois pode ter capacidade de decisión ao respecto no Goberno de Madrid, pero polo menos o dos conserxes, que ademais todos os que vivimos a realidade municipal sabemos os problemas, xa non lle digo cando foi do COVID, os problemas que causou que ese personal formase parte do Concello, co seu acordo regulador específico, diferente do que tiña o resto do persoal do colexio, cos seus protocolos, no caso que foi do COVID, protocolos sanitarios diferentes, porque pertenecían, por decirlo de alguma maneira, a empresas diferentes, uns da Xunta, outros. Entón, os problemas que causa eso, que seguramente vostede vos sabe, pois a ver se tratamos de palialo así. Falou tamén, ou voulle dar outra idea máis, que tamén xa foi posta como proba piloto moitas veces, pero que unha cuestión que debería asumir a Xunta en materia de educación sería abrir escolares polas tardes, sufragando os gastos de consellería ou de persoal que fixeran falta para actividades de cultura e deporte nos centros educativos. Eu penso que eso sería, ademais, incluso moi positivo, porque, bueno, si, lóxicamente, hai que facer centros deportivos, polideportivos, hai que facer campos de fútbol, vai ser outra das demandas que lle faga despois, se me dá tempo, o famoso campo de fútbol do Couto, pero se os centros escolares se abren pola tarde e os rapaces, ou non tan rapaces, poden usar as canchas para xogar o baloncesto ou para xogar unha pachanga de fútbol, lóxicamente vai disminuir a presión social a hora de exigirlle polideportivos ou deportivos máis dirixidos aos profesionais, porque non todo o mundo que lle gusta xogar ao baloncesto, pois, ao mellor ten intención de federarse e meterse nun equipo, ao mellor hai algúns ciudadanos que queren tirar a canasta sin maiores pretensións ou xogar unha... Entón, bueno, lóxicamente, o ideal é ter
os polideportivos as instalacións estrictamente deportivas que se lle exixen, pero se abren os centros escolares pola tarde, especialmente nas vacacións, en determinado, a parte que tamén se podría ver desde o ámbito da conciliación, non? E lle poñen uns conserxes, supón gasto, pero ao mellor tamén supón aforo por outro lado, porque ao mellor pois, outro tipo de infraestructuras que se podían exigir, ao mellor xa non son tan necesarias ou son menos necesarias e podería ser. E outra cousa que tamén teño aquí apuntada, tamén no ámbito da educación, pero que tamén afecta as infraestructuras. Vostede sabe que nas cidades moitas das rúas, moitas das calles pois son realmente de titularidade autonómica e unha das peticións que facemos repetidamente é que se atendan, que se teñan en bo estado por parte da Xunta, que é a súa titular, en algúns casos, pois os concellos piden previo arranxo e previo deixala como é debido, pasar a titularidade municipal para poder tomar iniciativas no ámbito da humanización e tal. Pero hai unha cuestión moi importante, que en moitas desas estradas de titularidade autonómica teñen a carón mesmo, ou ao mellor moi perto, centros educativos. E claro, a veces hai que tomar medidas de seguridade vial, de pequenas obras, pois pasos de cebra e outras. Xa se sabe o que pasa cando hai moitos nenos, os propios coches, automóviles que van a buscar, os pais van buscar os nenos ou os avós. E claro, eses colexios que están a carón de vías autonómicas, que son estradas, pero son rúas. Moitas veces a Administración Autonómica non é consciente de que nas proximidades desa vía hai un colexio, un instituto que a veces é de reciente creación. Vostede sabe que moitos dos colexios e moitos dos institutos que se levan feitos nos últimos anos fixéronse na periferia das cidades. E, lóxicamente, pois a veces hai problemas de seguridade, sobre todo no caso dos nenos, pois nos elementos habituais de seguridade desas estradas, pasos cebras, semáforos, etcétera, etcétera. Entón, bueno, eso involucra as dúas partes, a educación e as infraestructuras, que os directores e os responsabilidades de educación que se fixen pois nese entorno do colexio, nese entorno do instituto, cando hai titularidade municipal, pois tamén que se nos diga aos concellos para que tamén tomemos as medidas adecuadas. Pero se non hai titularidade municipal e é un problema, pois intervir nelas porque non é da titularidade do concello, pois aí temos un problema, non? Bueno, aquí agora xa entramos nunha materia fulcral, como é a sanidade, non? Vimos pedindo, queremos un hospital digno, novo, totalmente novo para a cidade de Ourense. Xa non nos valen ampliacións, xa non falemos xa de ter que construir, demoler que se caia aos cachos, que as mulleres teñen que ir en determinados servicios a sitios onde as desplazan, eso xa conocemos de sobra, como está o complexo hospitalario da cidade de Ourense, a necesidade total de un hospital novo, do Servicio de Xeriatría Hospitalario que temos falado moitas veces, do Centro de Salud pro barrio de 21. E aquí vou facer outra comparación. O centro de Valencia de Vigo, a todo trapo. Vostede saliu aí falando, vostede e o conselleiro, do enorme complexo que é, de que houve que pelexar co Estado porque era o edificio da Audiencia, que se puxeron 17 millóns de euros, que se meteron novas especialidades. Pero en Vigo. Iso en Ourense xa sería, para meter 17 millóns en Ourense, mire, valdría máis ou menos eso, o parque acuático termal que lle estamos pedindo desde o Concello, de que xa fixemos cousas, xa fixemos anteproxectos, xa fixemos a demolición do vello matadeiro. E aí todo doe. A mí parece moi ben que se faga o Olimpia Valencia en Vigo, vamos, en la vanguardia de los servicios sanitarios. Pero eso mismo por Ourense que nin se lles ocurre. Pois mire, nós tamén queremos algo así. E despois xa lle digo, que témoslo falado moitas veces, tamén están aí loitando co alcalde de Vigo para facer un centro para meter as asociacións de veciños, que son as asociacións privadas, con todo respeto para as asociacións veciñais, son asociacións privadas
E tampouco é que busquen o interés público, porque non é o que teñen que facer, teñen que buscar o interés da zona veciñal a que pertenecen, etc. Que me parece moi ben, pero mételle 20 millóns de euros, que é o que costa, pois o mellor, pois 2 ou 3 centros de salud perfectamente equipados, que sí, eso sí que é servicio público, e aí son capaces de pelexar co alcalde de Vigo, que non lle quere deixar facer a obra, e Belis Nolis hai que facer a obra esa. Inda que non a queira o alcalde de Vigo. Pois mire, eses creo que son 20 millóns de euros, mándenolo para Ourense, que lle damos, non pelexen máis co alcalde de Vigo. Esa estación de tren, pois que fagan outra cousa, a bella estación de autobuses, que fagan outra cousa, e mándanos a poner. Bueno, aquí temos algunhas cousas máis, a ver cando acaban o edificio administrativo da Xunta, que está ali parado, ainda non moveron unha pedra. O que decía antes das ascensións das vías autonómicas para poder humanizalas, unha cousa importante, soterramento da Otero Pedrallo, que iso xa era un proxecto que estaba feito da época de Cuña, e deixaron aí e non se fixo. Vamos, o que costa ese soterramento no outro sitio, mira, aquí temos un aquí ao lado, aquí ao lado do Parlamento, o soterramento ese que hai para pasar ao lado no Hórreo, e en Coruña faiso do Parrote sin ningún problema. O que faga falta. En Vigo fanse soterramentos sin problema ningún que faga falta. E algo tan que sería incluso de menos precio, que valdría menos en cuartos, me refiero. O de Otero Pedrallo, que estaba xa proyectado, que liberaría a parte que separa as dúas partes do campus, donde queren poñer agora un low cost de como se chama, refugio climático, porque claro, van poñer ali unhos árboles que non é o que nós pedimos, van pedir ali unhos poucos árboles nun tramo de poucos centros, cando nós o que pedimos son 15.000 árboles, que xa está o proxecto feito, que se lle pagou unha consultora para que o fixera, 15.000 árboles en áreas urbanas e periurbanas, e bueno, da Xunta mándanos ali unhos cantos árboles poden ser nun tramo de poucos centros de metros, nunha estrada que podería estar soterrada en amplia parte, si que ademais estaba o proxecto feito. E iso tamén contribuiría pois a calidade do aire, que, por certo, xa viron outro día na televisión ou nos medios de comunicación que temos a peor calidade do aire en Ourense. A min foi un dato que me sorprendeu. Pero, bueno, pois algo haberá que facer. E eses 15.000 árbores que a OMS dice que en Ourense deberían ser 26.000 para cumprir os criterios. Bueno, teño aquí unhas cuantas cousas máis. O parque acuático termal, olvidarse da prioridade do litoral. Xa non teño máis tempo, non, señor presidente? Bueno, isto xa é que me pasei, non? Sí, 1 minuto e 17. Xa me pasei, non? Sí, pero xa está falado todo. Bueno, pois xa está, entón deixo así. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Gómez. Moi ben, moi boas. Grazas, señor presidente. Boa tarde a todos e a todas. Presidente da Xunta, señorías, autoridades, representantes dos colectivos sociais que hoxe nos acompañan, medios de comunicación, cidadáns que nos siguen tamén a través do streaming. Señor Rueda, 4 anos como presidente, 17 anos no goberno da Xunta, e a pregunta sigue aí. Que cambiou na vida da xente? Que mellorou? Que problemas se resolveron? E, sobre todo, neste último ano, que se transformou en Galicia máis alá da propaganda? Por iso, a pregunta realmente importante que creo que hoxe compre responder é esta. Que atopa hoxe un galego e unha galega cando pensa en que decisión do seu goberno lle mellorou de verdade a vida? E o que atopa é preocupación, incertidume. Non hai pegada, nin rumbo, nin planificación, nin proxecto. Hai inercia de xestión
e melloras dunhos poucos, por certo, os de sempre, que siguen vivindo mellor co resto. Mentres tanto, o seu goberno permitiu que se complicase cada vez máis a vida da gran maioría da cidadanía, a de quen precisaba, quizás máis que nunca, dun goberno con un mínimo de alma. Señor Rueda, nestes últimos 2 anos tivemos a oportunidade de ter algúns debates como este ou semellantes. Preguntei en algunha ocasión para que quería ser presidente. Ante a falta da súa resposta, insistinlle e pregunteille para quen gobernaba vostede. Fun máis alá e intentei empurrar para que o seu goberno fosse positivo. Preguntelle polos seus proxectos, polas ideas que quería desenvolver para este país, en vivenda, sanidade, o coste da vida, educación, reto demográfico, industria. Tampouco recibín resposta. Non sei se porque vostede non quería, non podía ou simplemente non sabía. A realidade é que nunca contestou a nada. Citou casi máis veces a Pedro Sánchez que a Galicia. E como vostede ten máis claro con quen quere confrontar, que para quen ten a obriga de traballar, que non é Alberto Núñez Feijóo, sino para a maioría dos galegos e das galegas, así faise imposible gobernar un país. Porque eu respeto a cidadanía e por iso respeto as institucións. E por iso teño que dicirlle hoxe con toda claridade que non é aceptable unha presidencia sen rumbo. Non é aceptable gobernar á deriva ni limitarse a administrar a inercia. E mentras vostede asemella ser máis un tertuliano que un presidente, os problemas acumúlanse en Galicia, perde tempo goberno que, se algo transmite, é unha notable falta de impulso e de sentido de país. Señor Rueda, en Galicia conviven 3 grandes espazos políticos, a dereita, a esquerda e o nacionalismo, unha pluralidade que, lonxe de ser un problema, é unha riqueza verdadeiramente democrática. E é natural que existan discrepancias, notables discrepancias, pero tamén é necesario que existan puntos de acordo. O que xa non resulta razoable é ver un goberno máis preocupado de silenciar a oposición que por ofrecer un proxecto propio. Porque mentras nós propoñemos, vostedes preocúpanse máis de silenciarnos que en dar respostas, mesmo con decisións claramente mezquiñas como retirar nos turnos nas sesións de control. E iso di máis de vostede do que lle gustaría recoñecer, porque decide silenciar a quen lle incomoda. En esa estrategia gastan recursos e fondos de todos coa televisión e a radio pública como principales censoras. E nós, as e os socialistas, estamos aquí para ser útiles, para combater as desigualdades con políticas reais, non para conformarnos con pancartas e eslogans fáciles. Por iso hoxe escoitará críticas, como corresponde ao sistema democrático, pero tamén propostas solventes e fundamentadas. Outra cuestión será a disposición que teña vostede para atendelas. Veremos se neste debate responde a algo en concreto, aínda que todo apunta, créame, ao de sempre. Evasivas, equilibrios e ningunha resposta. Ogallá me equivoque. Vivimos nun mundo convulso. Parece ser a tónica dos últimos anos e resulta totalmente determinante para tomar as nosas decisións, as que nos afectan. Tradicionalmente, a política internacional foi sinalada como complexa e como chices. O mundo tamén cambiou nisto. Estamos ante unha invasión da cultura reaccionaria, do fascismo impulsado por grandes poderes e por líderes populistas con aires de emperador que non aceptan as normas e actúan como verdadeiros déspotas. Están contaminando a nosa convivencia e hai que tomar posición, señor Rueda. Non se pode ser ambiguo ou capaz, porque nin Europa, nin España, nin Galicia están á marxe. Cando Putin invade Ucraína, ataca o que Europa desexa ser en conxunto e ameaza a nosa estabilidade. Cando Israel somete o xen decente que está a aplicar en Gaza, está asumindo que impere a lei do máis fuerte. E cando Estados Unidos actúa como se o mundo fose seu, despreza todo o que se construíu con esforzo, sudor e memoria. Por iso aquí non caben equilibrios cómodos. Son só 3 palabras. Non á guerra.
Sen peros. Sen peros. Sen peros e sin matices e interesados. Non á guerra. Porque se o fin xustificase os medios, todo valería e iso evidentemente non é aceptable. É de claridade, a posición do seu partido é cobarde. Decidiron rirlle as gracias a Trump. E custa entender que é o que gañan vostedes sendo a mochila dun líder que ni siquiera o respeta. Se cadra, vostede pode pensar que esa equidistancia entre agresores e agredidos é ponderada, prudente e inteligente. Pero iso mesmo foi o que pensou o goberno inglés cando firmou aqueles acordos de Múnich con Hitler. A historia xa nos contou como rematou aquilo. O fascismo faiselle fronte, non se lle ríen as gracias, non se negocia con el e non se pacta con el. Hoxe temos a oportunidade de estar á altura e ese é o meu primeiro acordo que lle propoño nesta Cámara, que Galicia dé exemplo cunha posición clara de non á guerra, un sí ao respeto do dereito internacional e un sí a un goberno que traballa pola paz. Porque, como lle decía antes, a paz non admite matices. No debate do Estado de Autonomía do ano pasado falábamos das consecuencias da guerra arancelaria de Donald Trump. Nestas das derivas do conflito do Oriente Medio. Cambian os escenarios, pero non cambia vostede. Nos dous casos, a súa resposta sempre foi a mesma. Maquillaxe en lugar de medidas eficaces para apoiar as persoas e os sectores afectados. O Goberno de España acaba de mobilizar 5.000 millóns de euros, por certo, co voto en contra do seu partido. Rebaixas fiscais, apoio ás familias, medidas reais. Outras comunidades tamén están tomando medidas, Cataluña, Euskadi, etc. E Galicia, pois Galicia nesto tamén nos quedamos atrás. Porque mentras outros gobernos toman decisións, aquí levamos semanas escoitando excusas. Pedímoslle medidas para as familias, para as empresas, para os gandeiros, para a xente do mar, para os transportistas. Pedímoslles, en definitiva, que gobernasen. E vostede non estivo. Vende agora como un gran proxecto contra a guerra 157 millóns en investimentos que xa estaban previstos. É tan triste que chega incluso a incluir neses proxectos reformas de pantaláns, de portos ou axudas á sinalización do Camiño de Santiago. E fronte a iso, nos propoñemos o que toca. Axudas directas aos sectores productivos, reducción de taxas, apoio ao combustible e medidas fiscais claras. E tamén un escudo social galego, apoio ás familias vulnerables, reforzo aos bonos enerxéticos, axudas ao transporte e medidas reais contra o efecto da inflación. Gobernar é iso, señor Rueda, o demais é desaparecer. Fagamos un repaso directo sen rodeos dos principais problemas que lle preocupan aos galegos e as galegas. Das políticas que un goberno decente e preparado debería estar liderando en Galicia e que desgraciadamente non o está. Porque mentras a cidadanía pide solucións, o que temos é un goberno á deriva. Un presidente serio planifica a un ano, a 5, a 10 vistas que país quere herdar os seus fillos e as súas fillas. Pero vostede, señor Rueda, cando escoita a palabra planificación, mira para outro lado. E sabe por qué? Porque planificar significa gobernar, e tomarse en serio as necesidades de buscar solucións, e poñer obxectivos e marcarse prazos. E, sobre todo, é render contas do cumprimento ou do incumprimento das súas políticas. Señor Rueda, como pode presumir dun bo goberno? De verdade non se sente ningún mínimo de vergoña ao saber que baixo o seu mandato hai máis galegos e galegas que nunca que poden acceder a unha vivenda, a un médico ou a unha residencia? Porque falar de vivenda en Galicia é hoxe abordar a principal preocupación da xente. Así o sinala un 43% das persoas no noso país. Un máximo histórico e, ademais, claramente dominante sobre os outros temas. Dino os datos e dinos tamén ás familias, aquelas que teñen que destinar máis dun 50% do seu salario para o alugueiro, que xa nin tan siquiera pensan en mercar unha vivenda. E cando unha xeración enteira non pode acceder a un fogar, o problema xa non é un problema individual, señor Rueda. É un problema político de primeiro orden do que vostede é responsable.
17 anos gobernando e non foron capaces de planificar un parque público de vivendas. Porque non é que o digamos nós, xa a Valedora do Pobo advertía alá polo ano 2014 de axudas insuficientes. No 2018 decía que había falta de vivenda social. No 2020 que o sistema era incapaz de responder á demanda. No último debate do Estado de Autonomía, fai agora menos dun ano, xa alertei de que había 22.000 persoas agardando por unha vivenda pública. Familias, mozos, hoxe son 10.000 máis. 10.000 máis nun só ano. O dobre que ao seu inicio deste mandato. 833 persoas novas cada mes que urxen un teito accesible. Ferramentas para baixar os precios hainas. As zonas tensionadas, por exemplo, pero prefiren bloquealas, derribalas e deixar que o mercado faga o resto. Nin fan, nin deixan facer. No ano 2025, vostede orzamentou 153 millóns para a vivenda e executou só 33. É dicir, máis de 100 millóns quedaron sin utilizar mentras miles de persoas non atopaban un fogar. Isto é planificar, señor Rueda. Isto é resolver o problema de vivenda no noso país, señor Rueda. De todas as vivendas que levan 4 anos anunciando, hai algunha que este hoxe rematada? Apuntan agora no 2030 si que estarán executadas 10.000 vivendas. Bueno, pero hoxe vivimos no ano 2026. O problema témolo hoxe. Aínda que todo iso se cumpra, que está por ver se se cumple ou non, que é o que facemos hoxe? Porque o problema, como lle decía antes, témolo agora. Debemos actuar sobre o mercado do aluguer. Nós propuxémoslle a medida do Banco Público Alugueiro. Hai concellos que xa están nese camiño, desenvolvendo o que vostede debería facer por competencias e que evidentemente non fai. Debera intervir, actuar para poñer en circulación xa ata 10.000 vivendas nas cidades de maneira áxil e con alugueres accesibles para a mocidade e para familias vulnerables. É posible facelo. É necesario dotar e utilizar os fondos para rehabilitar vivendas e que entre tamén esas vivendas no mercado. E se precisa ser vixiante ca infravivenda. Non pode ser que haxa que se aproveiten de traballadores en precario ou de estudantes para alugar pisos que non reúnen as condicións dignas. Non sexa vostede cómplice dos especuladores. Pero, señor Rueda, de todo isto, vostede nada. E nada tamén en sanidade. Hoxe en Galicia volvemos a sufrir esperas que non existían hai 20 anos tamén nos centros de saúde. A atención primaria está desbordada e desatendida. As e os socialistas de Galicia levamos anos lembrándoyo. E os datos son claros. Somos a segunda comunidade autónoma que menos inviste en atención primaria, só por detrás de Madrid da señora Ayuso. E ademais non foi quen de cumprir unha das súas grandes promesas de legislatura, garantir que ningunha persoa tivese que esperar máis de 4 días por unha cita médica. A realidade desminte totalmente o seu discurso. A día de hoxe, o 43% dos pacientes seguen agardando máis de ese prazo. En serio, cree que hai algo para presumir en todo iso? Non é comprensible que hoxe teñamos lista de espera peores que antes da pandemia. Agora estamos a pagar a súa falta de previsión. Hai un problema de xubilacións, especialmente en pediatría, pero iso non aparece se houbera unha boa planificación. Non son cuestións que aparezan de repente. Cunha boa planificación podería preverse e actuarse para correxilo. E, mentras tanto, temos un dos niveis máis baixos en número de profesionais en saúde mental de toda España. E o impacto xa se ve na sociedade. Somos a comunidade autónoma con maior taxa de suicidio de España. Estamos ante a gran epidemia do século XXI e Galicia debería ir por diante. Pero vostedes están máis pendentes das contas de resultados que da saúde da xente. Fagamos unha reflexión sinxela. Fai 20 anos, coa mesma poboación, Galicia tiña un PIB per cápita de alrededor de 19 euros. Hoxe está por riba dos 30.000. Como se explica que, tendo máis recursos, teñamos peor acceso á sanidade? A onde están indo todos eses cartos mentras a espera por un médico pode supoñer, en moitos casos, a vida ou a morte? Que debemos pensar dun goberno ao que se enche a boca falando de que cada vez
pon máis cartos e que resulta cada vez que temos peor xestión. Os datos máis recientes apuntan a que un 90% dos galegos e das galegas suxiren que fan falta algún ou moitos cambios na xestión da sanidade pública. Sáquenos vostede entón dunha dúbida. Aquí houbo falta de planificación ou precisamente o que se planificou foi o desmantelamento da sanidade? As e os socialistas, señor Rueda, témolo claro. Urxe reforzar a atención primaria, garantir máis profesionais e hai que blindar por lei a atención médica en menos de 8 horas. A cousa non mellora se miramos para o ensino. Cando falamos de educación non falamos de estatísticas, falamos de vidas, falamos de persoas e hoxe en Galicia hai centos de nenos e nenas que están a recibir a atención que precisan. Falta profesorado de pedagogía terapéutica, de audición, de linguaxe, faltan orientadores, faltan cuidadores e cuidadoras. É un problema estructural. Mención especial merece o fracaso dun sistema que presume de inclusivo, pero non o é. Retrasos nas convocatorias, mala xestión dos recursos e incumprimentes. Esa é a verdadeira realidade. E, mentras tanto, o sistema sostense polo esforzo titánico dos profesionais. Profesionais desbordados e tamén cheos de papeleo mentras a administración falla. Fronte a iso, nós propoñemos un plan de choque de emprego e un plan de infraestructuras educativas con financiamento garantido e con planificación plurianual, así como un acordo para mellorar as condicións laborais do profesorado. E se miramos para a universidade, o problema repítese. Falta planificación e sobra improvisación. Hai mozos e mozas que non poden continuar a súa formación porque non poden pagar un mestrado, mentras a Xunta anuncia medidas que acaban as propias universidades. Por iso, defendemos unha proposta clara: gratuidade da primeira matrícula nos mestrados e un incremento estable e suficiente do financiamento universitario. A súa política social é unha asignatura absolutamente fallida. Un fracaso que ten consecuencias reais na vida da xente. A ausencia de planificación é un cartel xigante de neón. Incumplen a lei de servicios sociais ou non ter siquera estratégico. Vulneran a lei de dependencia sustituindo dereitos por bonos que non resolven o fundamental. E xearon un déficit de máis de 11.500 prazas de residencia para persoas maiores, unha das peores situacións de todo o Estado, nun país que ten máis de 700.000 galegos e galegas por riba dos 65 anos. Este tamén foi o goberno que perdeu unha liña de axudas por 23 millóns de euros para escolas infantís públicas, mentras subvenciona na súa totalidade as escolas infantís privadas. E todo iso afogando as contas dos concellos, obrigados a financiar un servicio de axuda no fogar que é responsabilidade da Xunta cun novo acordo que resulta aínda insuficiente. Iso non é cooperación, é presión política. Asfixian os concellos, que non gobernan para intentar controlalos. Cos socialistas na Xunta xa lle digo que esa débeda histórica resolveríase cambiando o 100% dese SAF, porque o que está en xogo son dereitos, non os seus intereses partidistas. E que sucede ca economía, señor Rueda? Porque a sensación é clara. Galicia avanza, pero sen goberno e sin proxecto, máis que coa inercia da boa marcha de España. Non somos un país pobre nin pequeno, xeramos alrededor de 30.000 euros, como decía antes, de PIB per cápita, 2,5 veces máis que México. E por riba de Portugal, exportamos o doble que Uruguai, con unha población similar, e mantemos un superávit comercial. Formamos parte dunha das economías máis fortes de Europa. É dicir, Galicia pode ser o que queira ser, se tivese ben quen a dirixira. Porque cando miramos o que fai o seu goberno con esa vantaxe, aparece cal é a realidade. Creamos emprego a metade ritmo que España, como vimos esta mesma semana, con un crecemento de 5% a nivel estatal, e Galicia quedaba nun 1,5. E, ademais, mantemos unha das peores taxas de actividade de todo o Estado. É dicir, nós temos potencial, pero o que non temos é impulso. Por que sucede isto? A pregunta é obvia. Que política económica ten este goberno?
Que modelo de crecemento temos? Ou mellor hai que preguntar, temos algún? Vostede, señor Rueda, confunde gobernar con anunciar. E o resultado é unha política industrial sen rumbo e sin planificación. Os chamados PIEs, proxectos industriais estratégicos, eran a gran ferramenta, con prioridade, tramitación acelerada e apoio público para xerar emprego e atraer investimento. Inventaron a vía rápida, pero deixaron en punto morto. Ningún proxecto avanza, ningún se executa e cando todo é prioritario e estratégico, en realidad, nada o ven a ser. Porque sen proxectos reais, nin ventas funcionan, señor Rueda. Altri é un exemplo máis claro do seu modelo. Vender unha macrocelulosa como modernidade verde e acabou sendo o símbolo dunha política industrial opaca e sin respaldo social, nin técnico. Apostaron a única carta porque non tiñan plan. E tivemos que ser a sociedade galega e un goberno socialista que enfrease ese erro. Agora só queda unha saída digna, que é rectificar. Decía antes o compañeiro, errare humano non es. E rectificar é humano, pero eu creo que é o que toca neste asunto. Fágalle un favor a Galicia, señor Rueda, peche definitivamente este proxecto e faga público o acordo oculto sobre Altri. Porque o que se intenta agochar por decisión política acabará saindo por decisión xudicial. Na enerxía o problema é aínda máis evidente. Poderíamos ser a primeira potencia eólica, producimos electricidade, pero non transformamos esa enerxía en industria nin en benestar para o territorio. 80 parques paralizados pola súa falta de planificación e agora, coas repotenciacións eólicas que impón sin consenso e con inseguridade xurídica, os concellos poden perder ata un 60% dos ingresos do canon eólico, é dicir, menos recursos para servicios públicos. Non hai planificación, nin retorno, nin xusticia territorial. Fronte a iso, nós propoñemos un cambio claro, política industrial activa de verdade, planificación na industria eólica, tamén na eólica mariña, para ser líderes na transición enerxética, pero con retorno en Galicia. Máis ingresos para os concellos, enerxía máis barata para empresas e fogares e renovables ligadas á creación da industria e de emprego no noso territorio. O sector primario está en crise porque levan anos gobernando sen rumbo, sustituindo planificación por subvencións puntuais que non solucionan os problemas de fondo. Miren, o marisqueo leva máis dunha década en caída. E que é o que pide o sector? Planificación, rexeneración das rías, control ambiental e medidas a longo prazo. Pero o seu goberno sigue instalado na inercia. O consumo de peixe segue caendo. Hoxe, hasta vostede mesmo admitiu, non? O seu chamado bono peixe, a súa medida estrela de fai un ano, que non sei se ora non o vai haber este ano, como ano pasado, confirmou o que xa sabíamos, que sin actuar sobre os problemas de fondo, prezos, cadea de valor, hábitos de consumo, non hai solución. E no leite a realidade é igual de dura. En 2025 estánse a pagar alrededor de 3 céntimos menos por litro que o ano anterior. E segue sufrindo competencia desleal e prácticas abusivas da industria sen que a Xunta actúe con firmeza. E o dato máis demoledor de todos, Galicia perdeu casi a metade das súas explotacións de leite en 10 anos, pasando de 9.000 a 5.000, de 9.500 a menos de 5.000. Hoxe só alrededor do 5% teñen relevo xeracional garantido. E mentras é incapaz de frenar a dereita europea, a súa dereita, que ven a recortar a política agraria común e négase a apoiar os nosos produtos para que en Mercosur, unha boa oportunidade para Galicia, sexa aínda máis beneficiosa para a nosa economía rural. E logo está a súa planificación económica. Anunciaron unha rede de centros de innovación agroalimentaria no rural e saben que quedou? En nada. Prometeron unha comercializadora pública de enerxía renovable fai máis dun ano e medio e seguimos sin ela. Hoxe anunciounos un aumento no capital social. Tampouco nos deu máis información. Eu creo que a estas alturas, se vostede ten pensado facer un aumento de capital, debe nos dicir por canto, falar do desembolso dese capital, de todos os socios o desembolso dese capital, en definitiva, o que é a normalidade e a norma máis práctica de transparencia neste Parlamento.
En definitiva, os datos desmontan o uso. Menos produción, menos consumo, menos explotacións e menos futuro. E todo isto cunha política a tumbos en materia de facenda. E a súa falla de planificación notase sobre todo no financiamento. Hoxe dedicoulle 10 segundos a falar de financiamento. Un logro, nunha hora e media, 10 segundos, un tema, creo eu, que capital. Levamos máis de 13 anos cun sistema caducado, pero curiosamente, cando por fin había unha proposta en riba da mesa, 587 millóns para aumentar o financiamento en Galicia, cando vostede, curiosamente, en decembro de 2024 falaba de que necesitaba 500 millóns para os servicios públicos galegos, é dicir, para as nosas arcas. Resulta que esa proposta tampouco lle vale, e eu podo entender que non lle sirva. Pero iso nós propoñíamos algo bastante revolucionario, que era un gran pacto de país para mellorar ese punto de partida desos 587 millóns. Sentarse, acordar e defender Galicia con ambición, tendo en conta que somos, evidentemente, un país con poboación avellentada e dispersa xeográficamente. E tamén dicimos que aproveitemos a condonación da débeda, 4.010 millóns menos, pasar de 12.010 a 8.000. Porque vostede é o único galego, bueno, vostede non, vostede e o señor Corgos son os únicos galegos que non queren que lle condonen a débeda a Galicia. A débeda, por certo, que vostedes contribuíron a aumentar, que a cousa xa ten bastante mérito. Van de vos xestores e non brillan as contas públicas, non executan os orzamentos, pero iso sí, deixamos de ingresar centos de millóns de euros en rebaixas fiscales, curiosamente para os de sempre. Un detalle cos que máis teñen que pagamos entre o señor Rueda. Cartos que non aparecen en sanidade, que non aparecen en vivenda, nin en educación. Sinceramente, señor Rueda, isto empeza a ser un verdadeiro problema. Un problema tamén porque é imposible xestionar este país se non é quen de ter unha mínima visión de conxunto del. Isto tamén se ve a través da súa territorio. Galicia para vostede non é un país diverso e interconectado, é máis ben un mapa cheo de problemas soltos que vai atendendo según van estoupando. Pero mire, Galicia precisa xusto o contrario, vertebración, equilibrio territorial e políticas que entendan que este país funciona como un todo. E iso non se fai con ocurrencias nin con improvisacións. Faise con políticas públicas que entendan de verdade as necesidades de cada territorio. Aínda que, visto o visto, igual o problema é que Galicia queda grande, porque non é quen de entender nin tan siquiera esa Galicia urbana. Esa Galicia urbana que tira económica da economía e do progreso do noso país. Esa Galicia urbana que curiosamente non goberna vostede. Pásalle agora igual cos aeroportos. Outra vez, sen visión de conxunto, nin criterio claro. En lugar de exercer a súa responsabilidade de definir unha política aeroportuaria seria, envía voceiros a lanzar globos sonda, a ver que reacción hai e, de paso, a sinalar aos concellos como culpables. Pero o problema está na súa incapacidade para proxectar o valor estratégico que teñen os aeroportos para o conxunto do país. Por iso, pregúntolle directamente, señor Rueda, cree vostede que hai que pechar algún aeroporto en Galicia? A súa planificación, aquí, como sempre, ausente. A Xunta debe ser o organismo que comprenda a rede aeroportuaria como un todo, como unha verdadeira oportunidade, pero insiste en mirar en pequeno e por iso coquetea con agresións ás grandes cidades. Voulle dar algún dato. As 3 terminais aéreas galegas rexistraron no ano 2025 un volumen de pasaxeiros e de mercancía superior ao de máis da metade dos aeroportos de España. Alvedro acadou o seu segundo mellor exercicio histórico e Peinador aumentou nun 5% respecto do ano anterior. Se mirase de verdade polo país, señor Rueda, Galicia levaría anos competindo por atraer rutas, compañías e investimento aeroportuario con compromiso público e cunha estrategia clara de coxestión dos aeroportos, como xa se fai noutras comunidades. Pero non fixo nada, nin planificou, nin apostou, nin liderou. En materia de infraestructuras, o seu goberno leva anos chegando tarde ou directamente non chegando. Na AP9, a principal arteria de Galicia, foi un presidente socialista quen impulsou solucións con bonificacións, tamén na AP53, que xa supoñen arredor de 100 millóns de euros de aforro anuais para a cidadanía. E si, o socialismo galego seguirá reivindicando como gran prioridade que esta autoestrada sexa gratuita na súa totalidade.
Pero tamén seguiremos reclamando a vostede que as autoestradas galegas inicien o camiño cara á gratuidade como nós o estamos avanzando co Estado. No transporte público interurbano, un plan de 160 millóns que non funciona, incomunicación, atrasos, incumprimentos e usuarios abandonados con 53 millóns extra para rescatar as concesionarias. Pero se hai un lugar onde se ve con toda claridade a súa falta absoluta de planificación é no rural, señor Rueda. Aí non hai proxecto, aí o que hai simplemente desatención. Porque mentre se enchen a boca falando do rural, os gobernos do Partido Popular dos que vostedes forman parte deixaron sin investir case 2.000 millóns de euros destinados ao rural. Case 2.000 millóns de euros. Iso xa non é un error. É unha decisión política consciente e reiterada no tempo. A súa decisión é clara. Deixa morrer o rural porque non cree nel. Porque onde están as liñas de transporte de autobús que poderían conectar poboacións e comarcas en Galicia, desaparecidas? Que sucede en canto hai unha baixa dun médico que non se sustituye? E cando hai problemas con nenos na escola, se pechan as escolas, pero non se volten a abrir. Pero Galicia non se entende sin o rural. Nin hai país se se abandona a que nos sostén. O abandono do rural é, por tanto, tamén do monte, trae consecuencias fatídicas. O ano pasado queimáronse 178.000 hectáreas en toda Galicia, unha cifra histórica. O que non se planifica no inverno arde no brao. Ou antes, porque estamos en abril e levamos semanas xa con lumes activos. E non é mala sorte. É falta de planificación e as consecuencias están á vista. Incendios máis grandes, máis rápidos, máis perigosos, aldeas cercadas, xente defendendo as súas casas soa e despois o de sempre. Excusas, culpables externos e ningunha autocrítica. E que aprenderon? Que medidas correctoras se tomaron? Levamos 5 meses de atraso na aprobación. Levamos 5 meses de retraso na aprobación do Plan de Prevención e Extinción, do Pladiga. E mentras presumen de aumentar os fondos, estamos a perder cartos en prevención, porque non nos executan. Porque cando arde Galicia, señor Rueda, non arde só o monte. É o fracaso dun modelo. O vivido no verán do 2005 non foi unha fatalidade inevitable. Foi a consecuencia dunha cadea de decisións políticas de menos prevención, de menos ordenación e de menos rural vivo. E cando falla todo iso, o lume chega. Este ano imos camiño do mesmo escenario. E xa llo dixen, e hoxe repito-llo, con toda claridade, se Galicia volve a arder, non será unha sorpresa nin unha fatalidade, será a súa responsabilidade, señor Rueda. A comprensión territorial de Galicia é un imposible no seu goberno. Quen asume a responsabilidade de dar respostas á cidadanía son os concellos. A vostedes seguro que lle soan os concellos porque son eses que fan o que vostede non quere facer. Os que asumen competencias que lle corresponden á Xunta e os que suplen día a día a súa desidia. E aínda por riba de explotalos, quere vostede agora impoñer unha nova legislación da administración local que os torture un pouquiño máis. Quítalles capacidade de decisión, mentre lles engade máis cargas, máis competencias e máis obrigas. E ningún só euro adicional para financialas. É dicir, máis tutelaxe, menos recursos, un negocio redondo para a Xunta, un déficit enorme para os concellos, pero, sobre todo, máis problemas para os cidadáns. Pare e reconduzca a lei. Compre poñer orden nas competencias, asegurar o financiamento que lles corresponde e garantir unha cooperación, esta sí, leal entre administracións, non unha subordinación permanente aos intereses do Partido Popular. En ese campo tamén a nada, señor Rueda. En canto toman parte é para que haxa unha desfeita. Este país é moito máis grande que teñen del. Calquera cuestión sobre a nosa identidade ou evidencia. Vivimos un problema coa lingua desvalorizada por vostedes. Cando se coñeceron os dramáticos datos sobre o seu uso, especialmente pola mocidade, botou a rúa quen os fixo públicos e comprou outros. Pero se hoxe mirásemos de novo as cifras, o retroceso sería ainda máis enorme e máis evidente. As e os socialistas non pedimos privilexios. Pedimos que se cumpra a Carta Europea das Linguas Minoritarias, porque o noso idioma non é unha opción, é un dereito que debe ser protegido.
e do seu escapismo en Bruxelas para que o galego sexa lingua oficial na Unión Europea xa nin lle falo. Pero, en fin, bueno, vostede é o presidente galego dun partido que votou contra o uso da lingua no Congreso e eu tiven a honra de ser o diputado que defendeu aquel avance histórico. Evidentemente, dúas maneiras de entender a nosa identidade. Na mesma liña, o seu problema coa cultura non é novo, non cren nela. Para o Partido Popular redúcese a unha oficina de subvencións, a unha ferramenta burocrática sen alma nin proxecto de país. Porque se algo define a suposta política cultural é precisamente a súa ausencia. E o máis grave, que esa ausencia xa se convertiu en oposición activa. Chegan ao punto de negarse a defender a presencia da cultura galega en espazos internacionais como a UNESCO. Actitude que sorprendería ata os máis recalcitrantes estrategas do Partido Popular da década do 80 e dos 90 do século pasado. Iso xa non é deixadez, é simplemente renuncia absoluta. Galicia necesita dun verdadeiro plan de dereitos culturais que entenda a cultura como un dereito da cidadanía, non como un privilexio nin como un trámite administrativo. Un país que coide e impulse o seu talento desde que comeza ata quen leva anos creando, dende o local ata o internacional. Pero para iso hai que ter claro que país se quere construir e vostedes non teñen proxecto. Nós si o temos. O dunha nación da súa identidade aberta ao mundo que participa con voz propia nunha España máis xusta e plural e nunha Europa que non sexa só mercado, senón tamén cultura, diversidade e futuro compartido. Galicia non é allea á deriva democrática. Defínase, señor Rueda, defina o seu criterio. Galicia non merece un goberno perdido no populismo nin arrastrado por unha deriva democrática preocupante, con esa mirada cómplice que lle fan a ultradereita. Permítame un consello. Rompan co odio, rompan co populismo e co extremismo. Afástanse dos discursos que premian a ignorancia, das fake news e da negación do que somos como sociedade. Aparten a sección Vox que teñen enquistado no PP galego, que coquetea co negacionismo da igualdade, co desprezo ás minorías e co atrasismo científico. A intolerancia e o atraso non poden marcar o rumbo de Galicia. Afástense diso. Afástense diso. Só así poderemos, entre todos, construir un país máis sólido, máis forte e máis democrático. Pero déxeme que lle fale tamén da súa exemplaridade, ou mellor dito, da falta dela. Porque Galicia está a cola das comunidades autónomas na regulación efectiva dos conflitos de interese, dos lobbies e da transparencia real. E iso ten consecuencias. 1 de cada 5 euros en contratación pública adxudicanse a dedo. Contratos menores que acaban sempre nos mesmos nomes con vínculos familiares ou persoas do Partido Popular. E, por se fose pouco, portas xiratorias sen control. Altos cargos que privadas sen garantías nin transparencia. E nesa transparencia non parece que teñamos moita axuda dos medios públicos. Desde o 2009, na tele e na radio do Partido Popular acumúlanse 450 procedementos laborais perdidos por vulnerar os dereitos fundamentais dos empregados e máis de 60 millóns en indemnizacións e conflictos. Ao mesmo tempo, máis de 400 venres negros ca propia plantilla denunciando a manipulación e a falta de pluralismo. Pero hai algo aínda máis claro. A cidadanía xa ante a súa propaganda continua. No 2025 a TVG cae aos peores datos da súa historia, chegando ata 1,7,7 en algún momento. Os resultados son medios públicos máis controlados, máis cuestionados e menos vistos, e máis pronto que tarde, créame, Europa nos dará a razón nesa denuncia. Pero non podemos falar da deriva democrática sen falar da memoria democrática, das políticas que en Galicia están desmanteladas simplemente pola súa decisión. En canto chegaron ao goberno no 2009, eliminaron dun plumazo un modelo que tiña recursos, colaboración coa universidade e co tecido asociativo e o recoñecemento das vítimas. Hoxe non só miran para outro lado, senón que incumplen unha obriga legal como é a de aplicar a Lei de Memoria Democrática. Mentras, iso sí, intentan blanquear o Pazo de Meirás como xa fixeron no seu día Caía de San Simón.
Galicia necesita recuperar unha política pública de pasado. Falamos de dignidade, de verdade e de non de repetir os erros máis tráxicos da nosa historia. E non podo pechar o bloque dos dereitos sin falar da igualdade, porque a que debe impregnar todas as políticas nese goberno. No Partido Socialista témolo claro, para acadar unha Galicia máis igualitaria e, polo tanto, máis libre e democrática, hai que falar da igualdade, como columna vertebral presente en todas as accións do goberno. A igualdade non vai nos leis do papel, vai da vida real das persoas, e a realidade é teimuda. No 2026 xa foron asasinadas 11 mulleres e 3 menores en España. Non son cifras, son vidas rotas. Pero para vostedes a igualdade parece pouco máis que un discurso bonito no papel e irrelevante na práctica. 2 anos despois da Lei de Igualdade, a paridade non existe en moitos organismos da Xunta, non hai plan de saúde feminino, non se aplica a educación afectivo-sexual, nin se integra a igualdade no currículum. Mentras tanto, precarizan sectores feminizados, abandonan as mulleres do rural e do mar, non reforzan os CIN e seguen sin abordar con firmeza a corresponsabilidade nos cuidados. E fronte ao repunte da violencia machista, responden con medidas puntuais. Medidas puntuais e insuficientes. Porque sin prevención real, sen formación e sin recursos, non hai política de igualdade, hai abandono. En resumen, vivimos ante un goberno entregado ao control do relato, non hai interese por planificar, por dialogar, por adoptar decisións, impulsar políticas transformadoras e conseguir avanzar na mellora colectiva como sociedade e como país. A vostede, señor Rueda, non lle xera ningunha emoción ou responsabilidade adicional á presidencia da Xunta. Para iso hai que ter unha idea de país do que queira proxectar. E vostede non quere nada para o país, máis alá de gobernalo. Non lle gusta o país, o que lle gusta é o poder, manexar as institucións. Aspira a dirixir quen vai a un posto, quen ocupa un cargo, en cada ámbito e en cada espazo. Nós trouxemos aquí neste debate propostas a este debate. Lembro só algunhas: a posición unitaria no conflito do Oriente Medio, reforma do modelo sanitario, plan de choque contra as listas de espera, intervención no mercado de vivenda de aluguer con un banco público, acción decidida na planificación eólica, actuación sobre as rías galegas para mellorar a situación do marisqueo, frear o dumping no mercado do leite, negociar a quita da débeda, dialogar sobre o modelo de financiamento para Galicia, arquivar o proxecto de Altri, buscar unha mellor legislación na administración local, acordar un apoio conxunto do uso do galego en Europa, un plan de dereitos culturais, etc. Vostede, señor Rueda, está acostumbrado a lanzar moitos bonos. Hoxe ampliou o bono cuidado. Foi antes o bono peixe, o bono chándal, o bono rural, bono cultural mozo, bono térmico, bono autónomo, bono aluguer social. Hai moitos bonos. Visto, voulle propoñer un bono novo. O bono goberno. O funcionamento é moi sinxelo. O funcionamento é simple. Simple e sinxelo. Os cidadáns pagamos uns impostos e o goberno resolve problemas. Que lle parece? A metade xa está cumprida, pero sería fantástico que anunciase vostede que vai intentar cumplir ca outra metade. Señor Rueda, insisto, non ten modelo, o que si ten é unha marca. A marca de Galicia, caridade. Caridade, que non confundir con calidade. Esa é a súa marca. Vou rematando. Señor Rueda, volve vostede a este debate e todo apunta que será novamente fallido. Cada vez que intervén dá a sensación de que vostede fai unha emenda á totalidade de si mesmo. Anuncia solucións para problemas que levan anos crecendo nos seus propios gobernos. E o peor non é o que di. O peor é que xa sabemos que non vai a cumprir. E por iso estamos aquí nós, para denunciar esa pobre acción política que vostede desenvolve e para presentar alternativas. Facemos cada día que Galicia é un gran país grande con recursos e con persoas que lideran o mundo dende aquí. Galicia é unha historia de éxito que precisa o pulo necesario para ir máis alá. Só lle falta un goberno que goberne.
Galicia pode estar segura que hai un Partido Socialista que cree neste país, que cree e o defende, que ten a ilusión e a ambición de camiñar cara adiante, sen pretender tutelalo, nin utilizalo para outras batallas. Con todo ese enorme caudal de coñecemento, de saber facer, de capacidade de traballo que ten demostrado este país, estamos convencidos que non é preciso, sino que é moi posible devolver a esperanza fronte a ella. A firmeza da dignidade fronte ao servilismo aos poderosos, a convicción fronte á especulación, as iniciativas fronte á desidia, a política da maioría para beneficio da maioría. Para ese país que xa está en marcha é para o que nós traballamos cada día. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Señorías, representantes dos medios de comunicación, persoas convidadas que hoxe siguen este debate, cidadanía galega, señor Rueda. Hai un ano empezaba este debate condenando a situación en Gaza, un auténtico xenocidio que o Partido Popular non tivo a decencia de recoñecer e condenar. 680.000 palestinos e palestinas asesinadas. Que máis precisan, señorías do Partido Popular? Esta cifra non é unha cifra do BNG, son datos da relatora especial da ONU. E é unha cifra que non para de aumentar, porque o Estado terrorista de Israel sigue matando a inocentes cada día. Nin podemos nin queremos mirar para outro lado. Da terra ao mar, Palestina vencerá. Pero de novo, temos outra guerra que condenar. Esa que o tándem Trump-Netanyahu iniciou o pasado 28 de febreiro en Irán, bombardeando a unha escola e asesinando a 200 nenas. Unha nova guerra que xa suma miles de mortos. Pero no último pleno deste Parlamento, o Partido Popular votou en contra de condenar esta guerra imperialista. Señor Rueda, ten a conciencia tranquila poñéndose do lado dun criminalocida. Mentres vostedes, o Partido Popular, se colocan do lado da barbarie, os galegos e as galegas danlle unha lección de dignidade dicindo non á guerra, non ao imperialismo. Porque as guerras, todas as guerras, son un fracaso da humanidade. En Ucraína ou no Yemen, en Somalia ou en Etiopía. Déixannos un mundo máis inxusto, máis inseguro e máis perigoso para todos e para todas. As guerras nunca persiguen nobres motivos, ao contrario, responden á cobiza, ás ansias de poder e o diñeiro. Sabe que teñen en común Venezuela e Irán? Petróleo, señor Rueda, miles de millóns de barrís de petróleo. Esta é a única democracia que lle preocupa a Trump. Así que basta de caretas, señorías do Partido Popular, e deixen de apoiar guerras ilexítimas e inxustas. De verdade vostedes creen que o noso papel é ser súbditos do rei Trump? Porque o que estamos asistindo é a unha reacción agresiva as bombas ou a exixencia de incrementar o gasto militar só buscan manter esa hexemonía estadounidense e que as súas empresas gañen máis.
E precisamente por iso resulta máis humillante e preocupante ver as elites europeas demostrar a súa irrelevancia, axeonlladas ante Washington sen importarlles as súas consecuencias. Un exemplo vémolo no incremento do gasto militar. Estados Unidos manda, Europa obedece, incluído tamén o Estado español, que só no último ano o maior incremento de gasto militar dos últimos anos. Fíxense que se sitúa en 33.000 millóns de euros, o equivalente a 6 anos da nosa sanidade pública. E hai algo que está moi claro: se gastamos máis en tanques, en bombas e en misiles, vamos a gastar menos en sanidade, en educación ou en pensións. Por iso, nós témolo claro e decimos non á OTAN, non no noso nome. Porque que este belicismo non só o pagamos con ese gasto militar, é que ese belicismo tamén chega aos petos dos galegos e das galegas en forma de inflación, que está traendo un incremento insoportable dos prezos do combustible e da cesta da compra. E teño que decirlle, señor Rueda, que resulta éticamente moi difícil de asumir que vostede insinúe que neste contexto hai que aproveitar a oportunidade de negocio. É unha indecencia política e moral. Non hai ningunha oportunidade nunha guerra, só hai víctimas e destrucción. Señor Rueda, rectifique e póñase do lado correcto da historia. Porque estamos vivindo un momento que é certamente unha etapa histórica moi complexa, de grandes cambios e de grandes desafíos. E nun momento así era cando máis importante era para o noso país que Galiza tivera un goberno audaz, con visión de futuro, con ambición e capaz de impulsar as grandes transformacións que o país necesita. Mais, lamentablemente, non temos nada diso. O que temos é ao presidente do estancamento. Un presidente que aplica vellas receitas fracasadas, que está empeorando a vida da xente e que só ofrece o espolio dos nosos recursos naturais. E no BNG temos unha convicción moi clara: Galiza merece máis e Galiza pode máis. Vostede déixanos unha Galiza débil xusto cando máis necesitábamos unha Galiza forte. Unha fortaleza que vostede tivo moito tempo para construir, pero que non puideron porque non teñen proxecto de país. Levan 17 anos gobernando. Cal é o seu legado? Tiveron 17 anos e deixannos unha Galiza en crise demográfica e coa natalidade en caída libre. En 2024 tivemos a cifra máis baixa de nacementos da serie histórica, case a metade que en 2009, e aínda veu vostede aquí pola mañá a presumir do ben que lle iba a natalidade. Tiveron 17 anos e deixan unha Galiza con lista de espera para ir ao médico ou a médica de cabeceira. Tiveron 17 anos e cada vez é máis difícil poder acceder a unha vivenda. Tiveron 17 anos e estamos a cola en I+D+I e o noso talento a fuga. Tiveron 17 anos e deixannos os sectores productivos tocados e un monte que cada vez arde máis. Tiveron 17 anos e deixan a nosa lingua en situación de ausencia. Este é o seu legado, unha Galiza estancada e máis débil. E claro, para tapar o seu fracaso, o que lle queda é a mentira, a propaganda e as promesas baleiras. Plan estratégico da industria forestal madeira, incumprido. Mobilizar 40.000 hectáreas agrarias, incumprido. Fondo público-privado de 300 millóns, incumprido. Contratar 30 investigadores de alto nivel, incumprido. Nova lei de ciencia, incumprido. Pacto pola industria e a enerxía, incumprido. Nova lei de loita contra os incendios forestais, incumprido. E é que podería seguir así con esta lista, porque en 2 anos nos contabilizamos xa
40 promesas incumpridas. E se falamos dos 17 anos, é que non me chegarían todos os 45 minutos que teño para narrar todos os seus incumprimentos. Señor Rueda, non se cansa de tanta mentira. De verdade non lle preocupa que a súa palabra non valga nada. Bueno, para ser xusta, hai que decir que a súa palabra só ten valor cando se trata de beneficiar a uns poucos. Decía vostede pola mañá que sabe a quen se debe. Sí, sabémolo todos e todas. Débese ás eléctricas, ao lobby da sanidade privada e ás empresas amigas do Partido Popular. A esas se debe vostede. Sí. Vémolo. Cando lle dan millóns de euros públicos en miles de contratos a dedo a empresas amigas do Partido Popular, como a que dirixe a irmá do señor Feijóo. Vémolo tamén no trato ás construtoras amigas do PP, as que lle pagan 480 millóns de euros de sobrecuste polo Hospital de Vigo ou as 300 millóns por rescatar autoestradas ruinosas. Vémolo tamén a vostede traballando para as eléctricas que se están forrando, mentres 300.000 familias neste país non poden prender a calefacción. E, como son rapiña pura e dura e non están satisfeitos, acaban de cargarse os xuíces que tiveron o atrevemento de pedir que se cumpra a lei fronte á súa barra libre ao espolio. Un escándalo máis que demostra o poder das portas xiratorias. Con vostede só gañan os de sempre a costa da maioría. Aínda que hai que decir que este país está a cambiar, que hai unha nova maioría social que demostrou que David pode vencer a Goliat paralizando a Altri. Unha victoria do pobo galego e unha rotunda derrota súa. Porque Altri non era un proxecto máis, era o seu proxecto. Ademais, era o seu modelo de desenvolvemento económico. E é que cando en pleno século XXI un goberno ten como modelo as macrocelulosas do século pasado, isto xa o di todo do seu goberno. Pero é máis, isto evidencia a súa falta de proxecto, a súa incompetencia política e o máis grave, señor Rueda, a súa deslealdade con Galiza. Señor Rueda, hoxe non falou deste tema. Cando vai asumir a súa responsabilidade por facernos perder 2 anos apostando todo á carta tóxica de Altri? E, sobre todo, explíquenos, cando vai a facer público ese acordo que vostede ten guardado baixo 7 chaves coa pasteira portuguesa? Teña por seguro que imos poñer luz onde vostede quere oscuridade e imos coñecer que esconde ese acordo segredo con Altri. E o grave é que a súa falta de proxecto e a súa falta de ideas para este país o que nos deixan é unha Galiza estancada co seu músculo económico e industrial debilitado. E é que os datos son contundentes. En termos de converxencia, o seu balance é que Galiza perdeu peso no Estado en emprego, en poboación e en riqueza. En 17 anos é que non lograron ni un só proxecto económico ou industrial de referencia, ningún. Haríame poder decir outra cousa, pero a realidade é que desde que vostedes gobernan desapareceron 5.447 empresas e temos 26.800 autónomos menos. Por certo, os autónomos medraron un 5,5% no Estado. Galiza só capta o 1,5% do investimento estranxeiro.
País Vasco, que é máis pequeno que nós, non? Menos poboación, capta o dobre. O empresariado, señor Rueda, non confía no seu goberno e demóstrao non invertindo aquí. A taxa de investimento que había no ano 2009 era superior ás medias estatais e europeas. Con vostedes no goberno caeu 13 puntos e está por debaixo desas medias. Señor Rueda, entende agora por que vostede é o presidente do estancamento? E fronte a este estancamento, cal é a súa gran aportación ao mercado laboral neste debate? É vir aquí a criminalizar os traballadores e as traballadoras. En Galiza hai 27 traballadoras de baixa por cada 1000. A media do Estado é case de 20. Galiza é a segunda comunidade con menos baixas laborais. Pero vostede trata os traballadores e os traballadoras como se foran vagos e maleantes. Señor Rueda, como pode ter tanta cara? Sí, e sabe por que duran máis? Por que duran máis as baixas laborais? Porque vostede ten colapsada a sanidade pública. E en lugar de reforzar a sanidade pública, ven aquí e retorce a realidade primeiro para criminalizar aos traballadores e traballadoras deste país, que son do mellor que temos en Galiza. E, en segundo lugar, para algo que é consustancial ao Partido Popular, que é afondar na privatización da sanidade a través das mutuas. Señor Rueda, é sinxelamente impresentable e débelle vostede unha desculpa aos traballadores e as traballadoras deste país. Galiza, señorías, ten todo para avanzar e progresar, pero para iso hai que cambiar o modelo. E a chave de bóveda dese novo modelo ten que ser poñer a riqueza do país ao servizo do país, que é xusto o contrario do que fai vostede, que é o cabalo de Troia do lobby eléctrico e da megaminería contaminante. Eu teño algo moi claro, e é que a riqueza eléctrica tiña que significar unha maior industrialización de Galiza, pero esa ecuación aquí non funciona simplemente porque nos tratan como unha colonia enerxética de Madrid. Por iso, defender que os novos parques se vinculen a proxectos industriais no país, defender unha tarifa eléctrica galega ou unha empresa pública de enerxía 100% pública, isto é unha cuestión de sentido común, de democracia enerxética e tamén de xustiza para acabar coa vergoña de que teñamos a miles de familias en Galiza que cada inverno pasan frío porque non poden pagar a calefacción nun país rico en electricidade. Isto é o que quita Galiza e non o seu expolio washing, que é o que nos veu hoxe aquí a vender, expolio washing para que as eléctricas se sigan forrando. E ademais é que no seu descaro veo aquí a decirnos que copiaron o modelo noruego. Que Noruego ten a garantía do control público da súa enerxía. Ten empresas 100% públicas que veñen aquí a poñer parques industriais en Galiza. Mire, se vostede quere que os beneficios se queden aquí, copie as propostas do BNG, tarifa eléctrica galega, empresa 100% pública de enerxía e aprenda algo, digo yo modestamente e con humildade, do alcalde de Muras que sabe como negociar coas eléctricas. Porque si, Galiza merece máis que o seu estancamento. Merece un plan de futuro que aposte por invertir o 2,5% do noso PIB en ciencia e innovación. Merece un plan de desenvolvemento industrial que peche ciclos productivos e cree valor engadido. Merece un instituto de crédito e un fondo sobre investimentos estratégicos co obxectivo de que a nosa industria se sitúe no 20% do PIB. E se estamos analizando como a nosa economía sufre os efectos dun goberno estancado e sen proxecto, na sanidade hai que recoñecerlle que teñen un plan claro.
entender que recortaran 1.600 millóns de euros en atención primaria mentres temos lista de espera de até un mes para poder ir a ver o noso médico ou médica de cabeceira. E aínda por riba é que queren que comulguemos con rodas de muiño, facéndonos crer que isto é o normal. Non, señor Rueda, o normal é que se estás enferma, o teu médico ou médica te pode atender en menos de 24 horas. Por iso, precisamente, hoxe os galegos e galegas son os que peor valoran a atención primaria de todo o Estado. E vostede, con Ama, hoxe aquí veu a anunciarnos un novo modelo de atención primaria. Señor Rueda, lémbrolle que isto xa non lo anunciaran en 2019. Exactamente as mismas promesas. É que sería para rir se non estivéramos falando de algo tan serio como é a saúde da xente. Vostede ten mérito, sí, porque puxo a todo o mundo en contra da súa política, as sociedades científicas, os sindicatos, os pacientes e o personal sanitario. E, evidentemente, como non van a sair á rúa se ten a 380.000 persoas nunha lista de espera que por riba está manipulada? Como non van a mobilizarse 11.000 nenos e nenas en pediatra? Como non van facer folga se o seu goberno é o segundo que menos inviste en atención primaria? Señor Rueda, mire, non fan falta alborotadores nin axitadores controlados, non se sabe moi ben por quen, para que a xente saia á rúa. Só fai falta un goberno do Partido Popular atacando a sanidade pública. Un goberno que tamén fai propaganda cun asunto tan serio como é a saúde mental. Prometeu 83 millóns de euros en atención á saúde mental e investiu menos da metade. Anunciounos un plan de saúde mental polo que seguimos esperando. Só hai 21 psicólogos para 400 centros de saúde. E mentres vostede fai propaganda con este tema, temos a miles de mozos e mozas que sufren angustia, autolesións, que hai un problema grave, moi grave, coa mocidade. Líamos hoxe un informe. Hai miles de persoas que tamén padecen estrés e depresión e a única axuda que teñen do seu goberno é unha caixa de pastillas. Isto, señorías, é unha indecencia. Menos propaganda e máis fondos para a saúde mental. Antes íbamos ao médico coa tarxeta sanitaria. Agora, se non queres esperar, tes que ir coa tarxeta bancaria. Este é o tráxico legado na sanidade tras 17 anos no goberno. E Galiza merece máis e merece un goberno que confíe na súa sanidade pública. Por iso, desde o goberno alternativo do BNG, propoñemos cubrir todas as prazas vacantes na sanidade pública e contratar 100 psicólogos para atención primaria. Un novo modelo de atención primaria con máis servizos, con máis personal e con máis recursos. E un plan de choque para reducir as listas de espera hospitalarias que están descontroladas. Acabamos de ver como o seu legado é unha Galiza estancada, cunha economía e unha sanidade debilitadas, e agora vamos a analizar como está a situación para as persoas maiores e dependentes, persoas que como sociedade temos a obriga ética e moral de atendelas como se merecen. Pero é difícil que nunha mesma frase estean xuntas Partido Popular e ética cando o seu modelo consiste en facer negocio coa vellez e descargar os coidados nas mulleres a prezo de saldo. Mulleres precarizadas como, por exemplo, as traballadoras das residencias privadas, esas residencias ás que cada ano vostede lle entrega un cheque de 100 millóns de euros. Onde acaban eses cartos, señor Rueda? Hai dous datos que son demoledores da súa falta de compromiso. Os rateos de xericultoras nas residencias en 2026 son as mesmas que no ano 1996. En 30 anos ni unha mellora. Iso sí, vostede eliminou a obriga de ter enfermeiras 24 horas nas residencias.
Vostede, despois da pandemia, prometeu un novo modelo de residencias, non o fixo. Prometeu centros de cuidados intermedios, non hai ningún en funcionamento. Prometeu unha estratexia fronte á soidade non desexada, non o fixo. Isto, señor Rueda, é o que vale a súa palabra. Coñecemos casos arrepiantes como da residencia de Amoeiro, con anciáns desnutridos en un estado deplorable de abandono. Pasou nun centro que acumulaba inspeccións, pero a dirección da Consellería mirou para outro lado hasta que este tema saltou á opinión pública. E aí sigue a súa conselleira de Política Social como si nada, e por riba ocultando documentación que pedimos. Señor Rueda, que está ocultando nas residencias privadas deste país? Cantos tiros máis hai en Galiza? Vostede dilapida millóns de euros en publicidade, pero ten o SAF deliberadamente colapsado porque quere cargarse este servicio. A súa estrategia é moi simple. Colapsamos o SAF e despois ofrece cheques miseria para que as familias teñen que coller como única alternativa. O resultado é que as mulleres terminan facendo por 400 euros o mes o que vostede con 14.200 millóns de euros de orzamento non quere facer. Ese, señor Rueda, é o seu legado despois de 17 anos de goberno, facer negocio coa vellez. As persoas maiores merecen máis, merecen respeto, atención e tranquilidade. E por iso, desde o Goberno alternativo do BNG, propoñemos un cambio total de modelo, crear os sergas dos servizos sociais. Hai que garantir que as persoas maiores podan pasar esta etapa da súa vida na súa casa con todos os medios que necesiten e, en caso de ser necesario, que conten cun modelo de residencia que poña as persoas no centro. Teño tamén que decirlle que hoxe sorprendeume o seu silencio, ou non me sorprendeu, o seu silencio sobre as políticas de igualdade. Non dixo absolutamente nada. Ese é o seu compromiso. Ni unha mención ás políticas de igualdade, ni unha mención á violencia de xénero, ni unha mención a ningunha proposta para mellorar a vida das mulleres. E mire que vostedes teñen moitos ámbitos nos que poderían traballar, porque as galegas sufren a maior fenda salarial da serie histórica, sufren maior temporalidade laboral, maior risco de pobreza ou cobran pensións máis baixas. E tamén vostedes poderían esforzarse máis na loita contra a violencia machista, porque só o 15% das víctimas recibe atención psicolóxica e estamos por debaixo da media en prazas de acollidas. E sabe cal foi a súa resposta este ano? Recortar 1,2 millóns de euros ás políticas de loita contra a violencia machista, mentres vostede se gasta 7.000 euros diarios en publicidade. Están moi claras as súas prioridades. O autobombo por riba das mulleres. E claro, isto explica por que incumplen a lei e por que teñen todos os plans caducados. Claro, teñen, por exemplo, fíxense, non teñen plan de igualdade e contra o acoso no ensino, a pesar de que é obrigatorio por lei. Pero tamén é certo que esperar dun Partido Popular que, cando ten denuncias internas de acoso, o que fai é acosar a víctima para que non denuncie. Ese é o seu feminismo, darlle as costas ás mulleres e á igualdade. E outra das preguntas imprescindibles neste debate é saber que pasou coa educación pública con vostede 17 anos no goberno. A súa primeira aportación foi axudar as familias, cargándose a gratuidade
de texto. Así é como entende vostede axudar as familias. E hoxe o que temos é un ensino público que ten moitos problemas, que falta profesorado, que falta personal especialista para que haxa realmente un ensino inclusivo, que sobra burocracia e que temos ratios moi altas. A pesar de todo isto, vostedes aumentan cada ano os recursos que lle dan ao ensino privado, que ademais está colonizando a formación profesional. Vostede presume de baixadas fiscais. Sabe que as súas baixadas de impostos supoñen un burato de máis de 5.000 millóns de euros nas arcas públicas nos últimos 8 anos? Sabe vostede canto profesorado, canto personal especialista se podería contratar con esos 5.000 millóns de euros? Sabe que só con recuperar e eliminar, máis ben con eliminar ese agasallo fiscal que lle fixo os grandes patrimonios, podería contratar a todo o personal de apoio que necesitan os nenos e nenas con necesidades educativas especiais. Señor Rueda, menos pelotazos fiscais e máis educación pública. E na Universidade vostede está empeñado en traernos aquí o modelo de Ayuso. Despois de regalarlle unha universidade privada á banca, agora permítelle incumplir a lei creando titulacións que xa existían na pública. Pero eu creo que o colofón da súa esperpéntica xestión educativa está no nomeamento do novo delegado territorial de Educación. Vexamos, señorías, cales son os méritos para este posto, porque evidentemente ten que ter un currículum á altura do manual meritocrático do Partido Popular. Defraudar 30.000 euros de cartos públicos en comidas, hotéis e bebidas. Facer apoloxía do franquismo e, por suposto, machismo o propio 8M. Fíxense que decía: a muller é capaz de sangrar sen cortarse. A muller é capaz de dar a luz sen corrente. A muller é capaz de tocar as narices sen achegarse. Señor Rueda, esta é a súa catadura moral en mans de quen pon a educación dos nosos fillos e fillas. Está claro que a educación pública merece máis. Por iso propoñemos contratar máis profesorado e personal especialista, plan de atención á diversidade, reducir ratios, gratuidade de libros de texto e devolverlle os dereitos ao profesorado que llo roubou o seu goberno. Vostede non só lle deu as costas ás mulleres, ás persoas maiores ou a educación pública deste país. Tamén a milleiros de persoas que non poden acceder a unha vivenda, señor Rueda, porque, mire, non todo o mundo ten a sorte, ou non sei se para mí non é sorte, non, máis ben é unha desgracia ética, pero non todo o mundo pode mercarse áticos millonarios a costa de pelotazos nunha pandemia, tamén con contratos da Xunta. Sabe vostede de quen lle falo? Sí, a súa xefa, de verdad. Sí. Vostedes dinamitaron a política social de vivenda e cando a situación se volveu insoportable, viñeron aquí coa propaganda. Vostede nun mitin en 2024 dixo que en 2028 habería 4.000 novas vivendas públicas. Eu, cando analizamos a súa política de vivenda, penso que aquí hai que aplicarlle ese refrán de dime que prometes e direiche de que careces. Sí, porque, segundo os datos oficiais, a día de hoxe só hai 171 novas vivendas protexidas rematadas, todas elas iniciadas antes do seu anuncio. Señor Rueda, deixe de enganar a xente. Porque mentres vostede fai propaganda, os prezos dos alugueres suben, a xente non pode acceder a unha vivenda e medra a desesperación das familias. Mire, nós facémoslle propostas concretas desde o Goberno alternativo do BNG. Limitar o prezo do aluguer a través da declaración de zonas tensionadas en lugar de boicotealo como fai vostede con Santiago. Propoñemos comprar 4.000 vivendas para aluguer nun prazo de 5 anos. Son as cidades
30.000 vivendas baleiras. Propoñemos a protección permanente de toda a vivenda protexida para acabar coa especulación, porque a día de hoxe un promotor pode recibir até 40.000 euros para construir vivenda protexida, en 15 anos está no mercado libre a un prezo imposible e isto é impresentable. Propoñémoslle tamén que compre toda a vivenda protexida que se venda. Sabe vostede cantas vivendas protexidas se venderon durante o seu goberno? Casi 7.000. 7.000 vivendas que poderían estar hoxe a disposición da xente se vostede quixera, pero non quixo. Nos próximos 5 anos poderían perderse 14.000 vivendas públicas máis. Vai vostede rectificar, señor Rueda? En todo caso, é evidente que temos tantos problemas como a carestía da vida, os problemas laborais, que é normal que este país teña unha crise demográfica galopante. Ese é o seu gran legado demográfico, case medio millón de persoas buscando fora as oportunidades que non atopan no país. E ante esta realidade, o señor Rueda ten solucións imaxinativas. A súa solución é gastar 120.000 euros públicos e levarse a París de Noia a unha festa meeting do Partido Popular en Suiza. ¡Qué vergoña, señor Rueda! ¡Qué vergoña! Nesta crise demográfica tamén inflúe moito a destrucción programada que fixeron dos nosos sectores productivos. Pecha unha explotación gandeira ao día, temos medio millón de hectáreas abandonadas ou o noso rural convertido nun gran eucaliptal para o lobby do eucalipto. Os sectores productivos debería de ser unha prioridade para un goberno que confiara no país, pero aí está o Partido Popular traizoando os nosos gandeiros no acordo do Mercosur. Porque as receitas do PP son moi boas, non? O que necesitan os nosos gandeiros neste momento é competir en desigualdade de condición. E que decir da xente que produce leite? Páganlles o prezo máis baixo do Estado e agora as empresas están amenazando con baixadas de até 11 céntimos por litro. E todo isto cos custes de produción disparados pola guerra de Irán que apoia o Partido Popular. E que fai mentres o presidente do estancamento? Primeiro quedouse de brazos cruzados mentres outros gobernos aprobaban medidas millonarias e despois anunciou un plan cutre que ademais é un auténtico bluff. De verdade pensa que o que necesitan os gandeiros, os transportistas ou as familias ante a subida dos combustibles, dos alimentos ou das hipotecas é promocionar Galiza como destino turístico seguro? De verdade vostede non ten nada máis que ofrecerlle a xente deste país? Cada día con vostede de presidente é un día máis co freno de man posto. Se non quere, non pode ou non sabe, deixe que outros poñan a funcionar o país. Use as propostas do BNG e mobilice 700 millóns de euros para paliar os efectos da guerra. E se quere axudar a xente do rural, traballe para garantir prezos xustos do leite, facilite o relevo xeracional e vote en contra do acordo do Mercosur. Iso é o que fixo e o que vai facer o BNG no Parlamento Europeo. A pregunta, señor Rueda, é que vai facer vostede? Traizoar de novo os nosos gandeiros e gandeiras? E se miramos a un sector como é o da pesca e do marisqueo, a situación é realmente dramática. E voulle dar só un dato. Galiza pasou de vender en lonxa 196.000 toneladas de peixe de marisco fresco en 2009 a vender 107.000 en 2025, unha caída do 45%. E que vostedes teñen unha estrategia deliberada de liquidación do sector. Por iso non rexeneran as rías e por iso están a favor de encher os caladoiros de eólica para darlle a puntilla á frota galega. E a súa gran proposta é encher a nosa costa de chiringuitos de praia. 400 autorizacións en menos dun ano. 400. Recoñezo que esta eu non a vin vir, non? Paréceme que vostede un visionario. Ten un plan sin fisuras. Cambiar pesca por
Vamos, un plan innovador, señor Rueda. Deixolle dúas propostas concretas do Goberno alternativo do BNG. Rexeneración das rías e declarar Galiza libre de eólica mariña. E non quero deixar de nomear algo que feriu a este país. A vaga de lumes do pasado verán cos incendios máis grandes da nosa historia. Unha vaga de lumes onde a resposta do seu goberno non estivo á altura. Só temos a xente desesperada apagando o lume cos seus propios medios. Por certo, señor Rueda, non nos informou de como vai o seu compromiso de limpar as franxas de seguridade en todos os concellos de menos de 10.000 habitantes. Era só un titular ou vai cumplilo? En 2017 arderon 62.000 hectáreas e morreron 4 persoas. En 2022, 51.000 hectáreas. En 2025, 170.000 hectáreas, centos de casas ardidas e miles de persoas desaloxadas. Vostede estaba no goberno en todas esas catástrofes económicas, ambientais e sociais, pero é evidente que non aprendeu nada. Ao contrario, segue practicando a mesma política pirómana de sempre, aumentando as hectáreas de eucalipto con moratorias fake en plena emerxencia climática. E ese é o seu legado tras 17 anos, converter o noso monte nun polvorín. E Galiza merece moito máis que ser dos lumes cada ano. Merece unha moratoria real indefinida para o eucalipto, merece un monte limpo, ordenado e multifuncional, merece apostar por especies de calidade e pechar o ciclo productivo da madeira, merece tamén un sistema de extinción profesionalizado e sin precariedade laboral, porque estamos de traballadores que se xogan o tipo para protexernos dos lumes. Estas son propostas do Goberno alternativo do BNG e esperamos arrepentirnos este verán de ver a vostede 2 anos perdidos nos que exercía de comercial de Altri. E, señorías, señor Rueda, nun debate do Estado da Nación é obrigado facer balance sobre cal é o estado do noso idioma, o que máis nos une a todos os galegos e galegas. Vostede púxose detrás da infame pancarta en contra do galego. Votou neste Parlamento en contra da nosa lingua e apoia esa cruzada antigalego que teñen o Partido Popular e Vox en Madrid e en Europa. Señor Rueda, por que lle molesta que se fale galego? Por que, señor Rueda? Mantén o decreto da vergoña, proíbe ensinar matemáticas, física ou bioloxía en galego. Só temos un 15% da poboación que escriba en galego e só o 7% dos nenos e nenas de maneira habitual, entre 5 e 14 anos, falan galego sempre, a metade que en 2018. Este é o seu legado despois de 17 anos de acoso á nosa lingua. A inmensa maioría das persoas deste país están orgullosas do galego, falen o que falen e queren 1000 primaveiras máis para a nosa lingua. Por iso nos propoñémoslle cumpra o Plan Xeral de Normalización Lingüística, o gran acordo pola lingua que temos que rompeu o Partido Popular. Suprima o decreto da vergoña e consensúe un novo decreto que garanta a aprendizaxe do galego e actualice a Lei de Normalización Lingüística, porque, como decía Castelao, se aínda somos galegos e galegas é por gracia do idioma. Señor Rueda, vostede despois de 17 anos tamén nos deixan unha democracia máis débil. Prometeu diálogo e transparencia, pero só mantivo un encontro coa líder da oposición e mostra un total desprezo por chegar a acordos de país. Oculta información sistemáticamente a este Parlamento e practica a crispación porque pensa que se trae aquí a la meira madrileña pode ocultar a súa incompetencia.
rompeu por primeira vez na historia deste Parlamento o acordo para renovar a valedoría vetando a un xurista polo delito de defender o interese xeral fronte a Altri. Unha proba máis da súa deriva antidemocrática e de que a súa palabra non vale nada. E, por suposto, ten secuestrada a TVG, que ahora vale para cantar as excelencias do líder supremo, silenciar ou demonizar calquera crítica ao infalible gurú de Montepío. Esta é a Galiza calidade de Telerrueda. A súa tamén nos deixa claro que vostede sigue instalado na sumisión. Madrid manda, vostede obedece e Galiza perde. Perdemos, por exemplo, 4.000 millóns de euros porque non se atreve a aceptar a quita da débeda negociada polo BNG. Hoxe fixe unha confesión que me pareceu moi importante, non? Que só pide competencias onde pensa que se pode facer mellor que o Goberno central. En 17 anos só pediu unha menuda declaración de incompetencia, señor Rueda. Fronte ao seu servilismo centralista e a súa falta de confianza en Galiza, desde o BNG o que defendemos é un novo estatus de nación para o noso país, para decidir desde aquí e desde nós todas as cuestións relevantes para o noso futuro, incluídos a riqueza e, por suposto, un modelo de financiamento que nos permita ter a chave dos nosos cartos, porque esa é a maneira de construir unha Galiza forte, non depender do que os demais deciden por nós. A nosa fortaleza aséntase como país na dignidade do pobo galego, que é un pobo que defende todo aquilo que considera xusto e decente. E eu sinto un inmenso orgullo dun pobo que sai ás rúas para decir non á guerra, dunha cidadanía que parou a bomba ambiental de Altri ou que loitou sen renderse até recuperar o Pazo de Meirás, auténtico símbolo da memoria democrática. Ese pobo traballador, ese pobo loitador é unha fonte de inspiración que exixe que o seu goberno este á altura. Exixe un liderado con visión de futuro. Exixe confiar sen complexos no país desde a dignidade e orgullo de ser unha nación con lingua e cultura propia. No BNG temos a convicción de que Galiza merece máis, moito máis, e como goberno alternativo ten un proxecto ambicioso que ofrecerlle aos galegos e as galegas para construir unha Galiza sen límites que nos poña na vanguarda das nacións máis avanzadas do mundo. Quero dicirlle a todos os galegos e as galegas, co corazón na man, que é posible darlle a volta a este nefasto legado de 17 anos de goberno do Partido Popular, que é posible construir unha Galiza mellor, unha Galiza en grande desde a confianza nas nosas propias forzas, contribuindo tamén desde aquí a construir un mundo máis xusto, un mundo de esperanza no que a paz triunfe sobre a barbarie das guerras. Porque, como decía Begoña Camaño, é o momento de mudar o mundo, de cambios profundos e estruturais, pero tamén conceptuais. É o tempo do feminismo, é dicir, da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade e tamén, por que non, da felicidade. Para iso traballamos. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos.
A intolerancia dos alumnos e profesores empurra a Cambridge a ofrecer clases sobre a liberdade de expresión. Os estudantes da Universidade de Cambridge van recibir clases sobre a liberdade de expresión para paliar a salvaxe cultura da cancelación contra os oradores invitados. O obxectivo será ensinar aos estudantes universitarios a tolerar puntos de vista cos que non estean de acordo, iniciativa que podería estenderse a outras universidades. Señorías, desde fai algo máis de 3 anos, esta nova que lles acabo de ler ocupa un espacio no escritorio do meu ordenador a modo de recordatorio permanente dos riscos da polarización, da intransixencia e da incapacidade para o diálogo. Que os alumnos dunha das cunas do saber occidental, alma mater de 116 premios Nobel, sexan incapaces de tolerar puntos de vista cos que discrepan é francamente preocupante. Que os desa institución participen desa intolerancia é simplemente dramático. Pero se esta epidemia de intransixencia chegase a estenderse aos parlamentos das democracias liberais, estaríamos ante unha auténtica traxedia. Señor presidente, eu quero comenzar agradecendo que un ano máis cumprise coas súas obrigas institucionais e teña propiciado este debate de política xeral. Este debate que non debería ser outra cousa que unha oportunidade para o diálogo e a contraposición de proxectos e ideas. Certo que nun contexto normalizado o cumprimento desta obriga debería ser unha simple formalidade. Pero na España na que vivimos, na España de Pedro Sánchez, o cumprimento do deber tense convertido nun xesto excepcional en un exercicio de resistencia cívica que eu quero valorar e agradecer. Aínda non se cumpriron 4 anos desde que Alfonso Rueda se converteu por decisión deste Parlamento en presidente de todos os galegos e xa triplica o número de debates de política xeral e cuadriplica o número de orzamentos aprobados nos 8 anos de goberno de Pedro Sánchez. O mesmo Sánchez que exixía a Rajoy elixir entre orzamento ou convocatoria electoral ignora desde fai 4 anos a súa obriga constitucional de presentar un proxecto de orzamentos. O mesmo Sánchez que como líder da oposición comprometeu que convocaría anualmente o debate sobre o Estado da Nación, impide ese debate desde 2022 e tan só permitiu a súa celebración unha única vez en 8 anos. Señorías, eu non dubido de que España e Galicia teñan presidentes elexidos democráticamente, pero é evidente que non comparten nin o mesmo compromiso democrático, nin o mesmo respeto polas institucións democráticas. E a mostra máis evidente desa realidade está na celebración deste debate e no compromiso permanente do goberno galego coas institucións, cos seus usos e costumes e co espírito mesmo da democracia. Señorías, en Galicia nin se deixou de aprobar un orzamento, nin se deixou de celebrar un debate. Pero tamén certo que en Galicia nin os membros do Executivo boicotean a celebración dun Consello de Goberno, nin as leis dependen da chantaxe de ningún diputado. E por iso, exactamente por iso, Galicia continúa a ser unha illa de estabilidade. Gracias á vontade dun pobo que leva 15 anos renegando do histrionismo institucional e apostando por manter a súa terra afastada do ruido do populismo e da lea permanente. En consecuencia, Galicia elixiu un goberno que se parece a Galicia. E eu debo agradecer aos galegos que elección tras elección continúen a pensar que o partido que fundou Fraga, o partido de Albor, o partido de Feijóo e, por suposto, o partido do presidente Rueda segue a ser o que máis se parece a Galicia. E iso para nós sempre será motivo de orgullo e de agradecer a todos os galegos. Señorías, esta semana cumpriránse 2 anos da investidura de Alfonso Rueda, 2 anos nun debate no que desde este grupo fixemos unha clara oferta de man tendida para tentar alcanzar consensos en temas importantes. Fixemos unha invitación ao diálogo sinceira, pero tamén aclaramos cales debían ser, ao noso entender, as bases e límites para chegar a acordos. E a única base posible para o consenso é o programa electoral que foi refrendado maioritariamente nas urnas polos galegos. Home, converténdose desde ese mesmo momento nun compromiso formal, vinculante e de cumprimento inexcusable entre o pobo galego e o presidente que elixiu ese pobo. Non lles parece esta unha proposta razoable? Eu diría que sí.
E, sen embargo, vemos como cada día hoxe mesmo os representantes da oposición néganse a asumir esta realidade e nos acusan de ser pouco dialogantes simplemente porque non renunciamos a cumplir a palabra que lle demos aos galegos. Señorías, como imos chegar a acordos se somos incapaces de asumir o mandato dos galegos? Aínda máis, como imos chegar a acordos se escoitando as intervencións de hoxe semellamos vivir en realidades distintas? Esta mañá escoitamos un discurso que cos matices propios da nosa realidade podería corresponder a calquera país da nosa contorna. Un país que experimentou avances significativos, pero que tamén padece problemas que debemos solucionar. Un país que proporciona aos seus cidadáns unha educación de primeiro nivel, unha atención sanitaria de gran calidade e uns servicios públicos solventes, modernos e un país cun estado de benestar moi consolidado, que padece os problemas habituais do día a día e que aspira a melloralos de maneira razoable e progresiva. Esta mañá, cando rematou a intervención do presidente, eu estaba seguro que ao abandonar o Parlamento sairía ás rúas da Galicia que todos coñecemos, tranquila, serena, confiada. Señorías, que pasou nestas poucas horas? Porque o país desta mañán non se responde co país que describiron vostedes esta tarde. Galicia, terra ocupada, colonizada, escravizada polos intereses de pérfidos oligopolios e dirigida polo Señerra, desexosos de enviar aos nosos fillos á fronte para que sucumban ao servicio do ultracapitalismo. A nosa educación abocada ao fracaso, a sanidade colapsada e incapaz de atender aos enfermos, os maiores abandonados á súa sorte e os nenos galegos carentes de atención pediátrica. Os nosos recursos naturais esquilmados, campos ermos, costas arrasadas, traballadores esclavizados, mulleres abandonadas á súa sorte, mentras soan as trompetas de Jericó e Galicia enteira camina inexorablemente ao abismo. Miña nai, señorías, chegou a apocalipse e colleunos almorzando. Señorías, como se explica isto? Eu non lle atopo máis explicación que se prestamos atención aos clásicos. Pola mañana café e por la tarde ron. Pero moito, moito, moito ron. Porque, miren, as intervencións desta tarde, señorías, corresponden máis a un relato distópico nacido dun delirium tremens que a un examen ponderado da realidade do noso país. Eu entendo que a oposición poña o punto de mira sobre as dificultades que existen e que, ademais, non negamos. Pero os galegos non poden recoñecerse nesa Galicia disparatada que vostedes debuxan. Non, señorías, nin a súa traxedia é traxedia, nin a súa Galicia é Galicia. Non é máis que pento dos que ven reflectido o seu país nos espellos do calexón do gato. Galicia non está na visión deformada que nos queren trasladar, senón na visión realista dos que cada día traballan coa esperanza de que a Galicia do Sol por sexa un pouco mellor que a Galicia na que amenceron. Esa é a xente a que aspiramos a representar. E esa é a xente na que nos sentimos representados. Señorías, permítame que tente insuflar un pouco de optimismo neste océano de desesperanza que nos trouxeron esta tarde. Porque eu teño convencemento de que cando analizamos a realidade que nos rodea con certa mesura, non resulta difícil atopar motivos para o optimismo. E xa que despois de dar o relato apocalíptico que fixeron vostedes esta tarde, alguén pode ter medo de estar no exterior ou de sair ás rúas, vou empezar mostrando algún motivo de esperanza sen tan sequera ter que salir deste hemiciclo. Mire, a de hoxe é unha xornada moi feliz para min. E sei que todos, absolutamente todos e cada un dos deputados e das deputadas deste Parlamento comparten o motivo da miña felicidade. Porque por primeira vez en moitos meses, neste debate, por fin podemos estar prácticamente todos os deputados. De feito, a única ausencia de hoxe debe ser un acontecemento moi feliz. Durante moitos meses, o meu grupo sufriu a ausencia de algúns compañeiros por motivos menos felices. Ausencias derivadas de intervencións cirúrxicas, de tratamentos médicos relacionados con graves doenzas e, por último, derivadas das lesións a consecuencia dun accidente de tráfico sufrido de camiño a unha sesión parlamentaria. Non hai demasiado tempo, foron compañeiros doutros grupos, e recalco de compañeiros, os que atravesaron tamén circunstancias complicadas relacionadas coa saúde. A uns e aos outros, permítame decirlles que é unha gran alegría que nos acompañen hoxe, que nos encanta ver que todo evoluciona favorablemente e que é un placer poder decirles a todos benvidos de novo á súa casa. De verdad que é un auténtico placer decirlles. Pero, señorías, a súa presencia na Cámara, ademais dun motivo de alegría,
É tamén unha oportunidade para a gratitude. Gratitude aos profesionais dos servicios públicos de emerxencias, a policía, a Garda Civil e, sobre todo, aos profesionais da sanidade pública galega. Sempre fan canto está nas súas mans para proporcionarlle a cada paciente os coidados que precisa. Señorías, e por iso, hoxe quero reafirmar unha vez máis o convencemento de que Galicia ten unha das mellores sanidades do mundo. Unha sanidade pública que ten dificultades, que ás veces xera incomodidades, que tamén ten marxe de mellora, pero que por riba de todo iso continúa a ser un permanente motivo de orgullo para a inmensa maioría dos galegos. E por iso, señorías, debo lamentar a campaña de permanente desprestixio a que vostedes queren someter a nosa sanidade pública. Acabamos de coñecer os resultados do baremo sanitario. Como sempre, vostedes fan unha utilización sesgada e fraudulenta dos datos. Unha realidade incontestable, que a sanidade galega é a sétima mellor valorada de toda España, que continúa por enriba da media nacional e por enriba tamén, por certo, de todas as comunidades e territorios gobernados pola esquerda. De todos. Hai escasos días escoitei a señor Besteiro comparar os datos do último baremo cos datos de 2006. Claro, non se atreveu a comparalos cos datos que tiñan eles cando gobernaban. Por que será, señor Besteiro? Pois claro, porque comparar os resultados actuais cos que tiñan cando xestionaban vostedes a sanidade galega deixaríaos absolutamente retratados. Preocúpalle o aumento do seguro privado? Pero se nos deixaron vostedes a maior penetración de seguro privado da historia de Galicia. Preocupan as listas de espera? Pero se nos deixaron vostedes un tempo da garda para cirurxías graves que é o dobre do actual, o dobre, señoría. Preocúpanlle a derivación de cartos á sanidade privada. Pero se socialistas e nacionalistas teñen o récord de concertos sanitarios coa privada desde que existen datos como ratifica o Consello de Contas. Como se atreven a isto, señorías? Deixaron vostedes unha sanidade pública calamitosa, que as plataformas en defensa da sanidade pública, pouco sospeitosas de ser do PP, catalogaron como a terceira peor de toda España e agora atrévense a criticar ao partido de superar a peor recesión económica da nosa deste século, a peor pandemia sanitaria da nosa historia, presenta datos incuestionablemente mellores que os que tiñan vostedes. Pero como se atreven? Como se atreven? E por riba tivemos que escoitar que veñen a defender aos pacientes da sanidade pública. Señora Pontón, señor Resteiro, igual non se enteraron. Foron os pacientes da sanidade pública os que os puxeron a vostedes na oposición e a Alfonso Rueda no goberno. Que non se lle esqueza que despois de 17 anos tempo tiveron para aprender isto. Un mínimo de rigor e un mínimo de vergoña, señorías. Deberían tomarse a sanidade un pouco máis en serio. Claro que atravesamos dificultades. Home, sufrimos a mesma falta de especialistas de atención primaria que toda España. Sufrimos a mesma folga de profesionalidade que toda España. Sufrimos a mesma indolencia da ministra de Sanidade que toda España. Se vostedes teñen a solución para topar eses profesionais que votan de menos, por que teñen vacantes máis do 50% das prazas médicas nos centros penitenciarios galegos? Por que están sin cubrir máis do 30% das prazas médicas nos equipos de valoración de incapacidades na Seguridade Social aquí, en Galicia? Será que non atopan profesionais ou será que o Goberno de España tampouco ofrece condicións laborais interesantes? Señorías, a demagoxia ten as patas moi curtas e a vostedes hai moito tempo que os galegos os teñen calados. Díganlle á ministra que se senta a negociar cos profesionais, que convoque o MIR extraordinario que solicitaron todas as comunidades autónomas, que aumente as prazas de formación de MIR, pero sobre todo, e isto pido eu, deixen de mentir que así sería unha gran contribución á nosa sanidade pública. Señorías, xa que empregamos parte importante deste pleno en facer balance de goberno, non terán inconveniente en que fagamos tamén un pequeno balance das aportacións que fixo a oposición ao longo deste ano para mellorar o noso país. Señor Ojea, é xusto recoñecer que desde a súa chegada á Cámara as súas intervencións se caracterizan por un ton moderado que eu agradezo especialmente. Sen dúbida, é unha boa demostración de como se pode manter a discrepancia sen necesidade de recorrer á crispación. E penso que nestes tempos nos que con demasiada frecuencia se alimentan artificialmente os enfrontamentos para acadar algún rédito electoral, compre poñer en valor o debate cabal, repousado, que ten como obxectivo alcanzar acordos. Feito este recoñecemento, agardo que en xusta reciprocidade
Vostede non teña inconveniente en recoñecer que o tratamento que recibe a oposición nesta institución é francamente mellor que o que recibe na outra institución da que vostede forma parte. Esa disparidade de criterio nos tons e nas formas lévame a reflexionar se a súa actitude nesta Cámara corresponde a unha convicción persoal ou forma parte dunha estrategia política condicionada pola súa debilidade parlamentaria. Eu, polo de agora, prefiro pensar que o primeiro pesa máis que o segundo, pero ao longo do día de mañá a ocasión de comprobar se ese talante conciliador se materializa en acordos concretos como fomos capaces de facer o ano pasado. Pero tamén penso que para avanzar nesta senda de entendemento, ademais do talante, resulta necesaria unha lectura ponderada da realidade que nos rodea e tamén unha certa coherencia nas propostas que realizamos. Mire, escoitolle con demasiada frecuencia cuestionar o compromiso do Goberno galego coa provincia de Ourense. E aínda peor, facelo en base a uns fundamentos afastados do mínimo rigor. En multitude de ocasións temos acreditado que o investimento per cápita en Ourense amosa ese compromiso coa provincia, cousa que vostede vincula cunha perda de poboación que xa non é certa. Señoría, vostede exixe aquí que desconcentremos determinados servicios e unidades, na mentras alá onde goberna ameazan con facer xusto o contrario, concentrar servicios municipais e pechar unidades en barrios da cidade. Señoría, non parece razoable predicar unha cousa e facer a contraria, salvo que vostedes pretendan mudar o nome da súa formación e que esta comece a chamarse demagoxia orensana. Ourense sufriu un ano complicado, especialmente nun verán marcado polo lume. Neses momentos moi difíciles, os ourensáns puderon percibir máis que nunca a proximidade dunha xunta e dun presidente que se esforzou na atención aos afectados, que habilitou axudas con enorme celeridade e que estuvo en todo momento ao pé de cañón, mirando os veciños aos ollos e escoitando de primeira man as súas necesidades. Estuvemos ali entón, e seguimos ali hoxe, apostando por un desenvolvemento integral da provincia sempre da man da Deputación de Ourense e de todo aquel concello que estea máis interesado en buscar solucións que na busca de conflictos. Señoría, eu non sei se pedir investimentos nesta Cámara para despois bloqueados na cidade é unha boa estrategia electoral, pero desde logo sei que é un pésimo negocio para Ourense. Así que voulle pedir que faga o posible por permitir o investimento na Praza de Abastos, por facilitar solo municipal para construir vivenda pública, por desbloquear o transporte metropolitano, por acelerar as solicitudes do programa Casa, por solicitar as axudas de limpeza dos camiños do rural, en definitiva, que faga posible para que Ourense non perda as oportunidades que a Xunta lle proporciona. Mentras iso non aconteza, pois non teña dúbida de que seguiremos avanzando nas reformas dos hospitais de Ourense de Verín, a posta en marcha da residencia pública financiada pola Fundación Amancio Ortega, no Centro de Ciberguridade, no Centro Integral de Saúde, no Parque Acuático de Monterrey, no IES de Pereiro de Aguiar, no Centro Integral de Lume de Toén, en fin, en todas esas cousas, señor Ojea, porque, como ben dixo, Ourense existe, pero os ourensáns tamén. E penso que coincidiremos en que se os ourensáns decidiron que 8 dos 14 deputados de Ourense sexan do Partido Popular de Galicia, algunha cousa ben debemos de estar a facer. Señor Besteiro, no día de hoxe eu creo que as miñas primeiras palabras para vostedes sexan de condolencia, no persoal e no político, agradecemento de disculpa. De agradecemento porque quero poñer en valor a súa presencia no hemiciclo neste día importante. Son tantas as ocasións nas que teño lamentado a súa ausencia nesta Cámara que xusto me parece agradecer que hoxe polo menos teña a ver comparecer para formar parte deste debate. E precisamente en relación aos meus lamentos polas súas reiteradas ausencias, polo que xar tamén as miñas disculpas. Nos últimos días preparando este debate tive unha ocasión de reflexionar polo miúdo sobre a situación que atravesamos todas as forzas políticas en Galicia. E recoñezo que cando fixen lista das frontes que teñen abertos os socialistas galegos, pensei que igual non fora de todo xusto con vostede. Xa sabíamos do caos absoluto no que está sumida a Agrupación Socialista de Santiago, que converteu ao seu grupo municipal no máis cativo da corporación. Da alcaldía a irrelevancia en cuestión de meses gracias, por certo, ás artes de algún dos seus máis achegados colaboradores. Se nos trasladamos a Ourense, basta con votar unha allada representación socialista ourensa nesta Cámara, aunque tampouco estaría de máis recordar o lío que teñen vostedes en Barbadas, onde expulsaron ao alcalde do seu partido por actuar exactamente igual que a súa señoría en relación a unha denuncia por acoso.
Na provincia de Pontevedra, ata 16 concellos paralizados porque son vostedes incapaces de converter os seus pactos de investidura en acordos estables de goberno. E xa para rematar, agora se lle rompe o grupo provincial, onde quen vota o que lle dá gana, porque os deputados socialistas renunciaron a alcanzar unha postura común e decidiron defender os seus intereses particulares ao grito de socialista el último. E chegamos a Lugo, a súa provincia, o epicentro da desfeita do PSDG. Ali os socialistas expulsaron do partido e do grupo ao expresidente da Diputación Provincial por comportamentos indignos dun socialista. Agora sí, contaron co seu voto para elixir a nova presidenta, que tampouco sería digna de ser socialista, segundo a denunciante o señor Tomé, quen, por certo, para rematar este culebrón, continúa a ser alcalde de Monforte gracias ao apoio de 9 concelleiros socialistas, os mesmos que decidiron subirlle o salario para compensarlle a perda de ingresos na Deputación. E todo isto sin cober a ningún reproche da dirección socialista. Se ve que considera correcto que estes 9 socialistas continúen apoiando a un ex-socialista indigno de seguir sendo socialista. E como todo isto non lle parecía suficiente, pois engadimos un novo cisma no Concello onde xa non existe unha maioría estable, xa que aí foi a concelleira socialista a que considerou que a súa propia dignidade personal lle impedía seguir militando no socialismo. Señor Besteiro, quería darlle o beneficio da dúbida, pero ante este panorama comprenderá vostede que custa moito creer que o tempo que non votou no Parlamento o adicara vostede a ordenar o seu partido. Señoría, xa que lle vin interés en falar de feminismo, tamén quero recordarlle que resulta evidente que nin sequera tivo vostede tempo para atender as denuncias de comportamentos machistas que lle trasladaron empregadas do seu partido. Aproveito esta ocasión para recordarlle unhas palabras que pronunciou vostede no último debate do Estado da Autonomía. Decía, abro comillas, a igualdade, señor Rueda, non é un acto dun día ao ano. É o dereito de calquera muller a vivir sen medo, a ser escoitada e a contar cos apoios cando os necesita. Nós, as e os socialistas, temos clara unha cousa: a igualdade non se negocia. Que bonitas palabras de alguén que cando unha muller lle dixo que tiña medo, non escoitou, non prestou apoio e non dubidou en negociar coa igualdade. 500.000 euros para o BNG, alcaldía para Tomé e abandono absoluto para a víctima. Esa é a súa bagaxe, señoría, esa é a súa bagaxe. Unha bagaxe que, por certo, debería leválos a reflexionar sobre as dificultades que teñen vostedes para protexer as víctimas e a facilidade que teñen para levantar o dedo contra quen o tempo e a xustiza tamén demostrou ser vítima dunha situación inxusta. Nesta Cámara, señor Besteiro, señora Pontón, vertéronse graves acusacións contra o anterior conselleiro do Mar. Eu agardo que a mesma contundencia acusaron entonces para criminalizalo, a teñan e asiban hoxe para pedirlle disculpas públicas, claras e convincentes. É o mínimo que lle deben a un home bo que asumiu as súas responsabilidades cando se demostrou que non había responsabilidades que asumir. Señoría, unha vez feito este análise, creo que podo facerme unha pregunta lexítima. Se non atende ás súas obrigas parlamentarias, tampouco atende ás orgánicas. Señor Besteiro, a que dedica el tiempo libre? De cando en vez, sei que acompaña a ministra de Vivenda en algunha das súas visitas a Galicia, porque din que lles preocupa moito a vivenda. E como lles preocupa tanto a vivenda, a ministra do ramo chegouse a Galicia ata en 4 ocasións, 4. Para presentar algunha vivenda impulsada polo goberno? No, para iso no. Para fotografiarse delante das que construe a Xunta. Mire, Betanzos 2024, visita ao mercado de abasto, rehabilitación de 20 3 locais no casco histórico. 4,6 millóns aportados pola Xunta, 100.000 euros de fondos europeos. A Coruña 2024, visita as obras de construción de 40 vivendas de promoción pública. 8,1 millóns de euros da Xunta, 1,9 millóns de fondos europeos. A Coruña 2025, visita as obras de construción de 50 vivendas públicas en Xusán. 11,6 millóns de euros da Xunta, 2,5 de fondos europeos. Santiago de Compostela 2025. Visita as obras de 24 vivendas públicas no Castiñeiriño. 4,7 millóns da Xunta, 1,5 de fondos europeos. Balance total.
Dúcias de cámaras, fotos, 4 roldas de prensa e ni un só euro de fondos propios do Estado para a vivenda. Pero vostede, señor Besteiro, en cambio, ven aquí a criticar a Xunta, que é a que está a construir as vivendas que vostede e a súa ministra utilizan logo de fotocall. Que cousas hai que escoitar, señoría? Que cousas, de verdade? Miren, e o resto do seu labor, pois exercer de recadeiro de Ferraz, ata tal punto ten interiorizado que percorre Galicia presentándose como representante do goberno na nosa comunidade. Descoñezo se é un exercicio de saudade e bota de menos os tempos no que exercía de delegado de goberno ou se é que pretende vostede volver a postularse para o posto, agora que quere encomendarlle ao señor Blanco labores de pacificador capitalino. Señoría, o que lle pediría un pouco de sentido de institucionalidade. Non está bonito iso de ir suplantando as funcións de outro compañeiro, se máis cando un non é capaz nin de exercer as propias, non? Galicia non necesita dous delegados de goberno. O que necesita é alguén ao fronte do socialismo galego capaz de ter un discurso no que, polo menos nalgúnha ocasión, antepoña os intereses da nosa terra aos intereses do seu partido. E isto teño que decir que non aconteceu ningunha soa ocasión desde que vostede lidera o PSDG. Señoría, a súa sumisión a Ferraz está cadando cotas épicas. Xa resulta imposible distinguir en vostede algunha opinión orixinal, algún trazo propio ou algún indicio de galeguismo. Vostede estás a converter no perfecto minilló de Pedro Sánchez. E alá vostede, señor Besteiro, pero o estado de servicios a Ferraz coincide exactamente co listado do goberno e os seus agravios a Galicia. E iso é algo que eu non podo deixar pasar por alto. Eu non podo pasar por alto que cando lle estamos a exixir ao Goberno de España que cumpra o acordo de traspaso da AP9, que alcanzamos aquí por unanimidade, vostede se poña do lado de que leva anos boicoteando ese traspaso. Señoría, que vostede non se conforma con traizoar o compromiso dos socialistas nesta Cámara, e que vostede tamén traizona o seu propio compromiso, que era o da gratuidade desa vía que vostede asumiu persoalmente. E ven aquí a preguntarnos cando se vai a alcanzar. É unha cousa certamente curiosa. Eu non podo pasar por alto que ante o lamentable estado das estradas ou do servicio ferroviario do noso país, vostede asuma o papel de paladín do ministro Óscar Puente. Mire, señoría, en Galicia o tren e os seus usuarios teñen exactamente o mesmo problema. É que botan chispas. E que te fai o señor Besteiro? Pois justificar unha e outra vez o deterioro que está a causar gravísimos trastornos a milleiros de galegos sin nin tan sequera se lles dé unha explicación mínima de por que está pasando o que está pasando. Eu non podo pasar por alto que o seu maior motivo de orgullo no último ano sexa o de boicotear un investimento industrial no noso país. E que vostede presume, señoría, de ter impedido un investimento de 1.000 millóns de euros que supuña a creación de 2.500 empregos. Emprego de calidade, empregos con soldos considerablemente máis altos que os que hoxe se pagan na comarca de Ulloa. Vostede pasou de postularse como o maior garante de que ese proxecto recibiría financiación europea asumir de boicotear calquera tipo de axuda. E todo porque perdeu vostede unhas eleccións, señoría. É francamente triste. Resulta patético ver a socialistas e nacionalistas pelexando por quen se apunta a medalla de bloquear a implantación da industria en Galicia. Absolutamente patético. Pero eu nisto non quero ser equidistante. En demagoxia, en mentiras, en trolas poden vostedes competir. Pero a responsabilidade do boicot a Altri, esa é claramente socialista. Altri non foi paralizada nin pola mobilización social nin por ningunha ilegalidade. Altri foi paralizada polo centralismo dun goberno socialista e antigalego que antepuxo os intereses de partido aos intereses de país e que, como non atopou ningunha soa tacha de legalidade que impedise a implantación dese proxecto, decidiu deixar sen conexión eléctrica industrial a toda a provincia de Lugo para atender exclusivamente aos intereses políticos do señor Besteiro. Esa é a verdade, señor Besteiro, esa é a súa triste realidade. Ben debería de avergoñarse delo. Señoría, vostede boicoteou esa industria, como antes boicoteou o plan de choque para a dependencia, como tentou de boicotear a asunción das competencias do literal e como tenta agora, por certo, boicotear unha financiación xusta para esta comunidade. Vostede traga con que a financiación autonómica se acorde nunha mesa onde Galicia non estaba representada.
Vostede traga con que Galicia se teña que conformar coas millagas despois de ceder ao chantaxe do independentismo catalán. Vostede traga con calquera cousa que lle diga Pedro, o seu amado Pedro. Non é fidelidade o seu, señoría, é culto ao líder supremo, é pura idolatría. Ata tentan convencernos do suposto liderado mundial do seu gurú. Acaba de celebrarse un cumbre para topar unha saída diplomática á crise causada polo ataque de Estados Unidos a Irán. Participaron 40 países, España nin está nin se lle espera. Menudo liderado o do seu amado líder, señoría. Eu, señor Besteiro, digo yo de corazón, no persoal desexo yo mellor. E no político agardo que o tempo que lle quede a vostede neste Parlamento non se lle faga demasiado longo, nin a vostede, nin aos galegos. Señorías, hai escasos días que rematamos as celebracións da Semana Santa e eu non podería poñer fin a esta intervención sen falar dun dos gremios máis peculiares da xeografía galega, a Cofraría da Perpetua Negatividade, máis popularmente coñecida polos galegos como os do non. Unha agrupación que se caracteriza por levar décadas opoñéndose de xeito contumaz e recurrente a todos e cada un dos avances que ten experimentado a sociedade. Alcoa, P9, turismo, minería, rebaixas fiscais, o Gama, Xacabeo, Casas Niño, Casas do Maior, en fin, un longuísimo, inacabable, etcétera, que eu non podo desenvolver porque só teño 45 minutos para esta intervención e a lista superaría con moito ese tempo. Os últimos exemplos desa longuísima lista son ben recentes. Acabamos de coñecer a negativa do BNG a ampliación de Estelantis. Aínda non se elaborou ningún só informe técnico, pero o BNG xa está radicalmente en contra. De que me soa a min isto? Pois só a Alcoa, a Altri, só a eólica, a minería, só a BNG de sempre, a ese que sabe de todo e que nunca precisa de asesoramento técnico porque, señorías, o nacionalismo ten outras vías para coñecer a verdade das cousas. Hoxe estou en disposición de desvelar o segredo da infalibilidade da eterna promesa do nacionalismo galego. Deputadas e deputados, a señora Pontón en ocasiones ve muertos. Non só os ve, senón que tamén fala con eles. Acórdanse, Rosalía estaría en contra de Altri. Anos acusando a señora Pontonisa ceniza do nacionalismo galego e resulta que realmente o que tiña era vocación de medium. Señorías, non é fácil. Non é fácil acceder aos segredos máis segredos do nacionalismo galego, pero unha vez máis este grupo logrouno. Así que hoxe estou en disposición de dar a coñecer un instrumento infalible para planificar o futuro industrial de Galicia. Señorías, teño aquí a Ouija do BNG, a auténtica, xenuína, certificada pola mesmísima UPG. Presidentes, conselleira, conselleiros, atrás quedaron os tempos nos que eran necesarios farragosos informes técnicos para autorizar unha industria. Para que? Basta consultar a Ouija do eterno non, a única resposta posible a calquera problema de Galicia según o nacionalismo. Mire, Rosalía, instalamos Antri en Galicia? Non. Ampliamos Estelantis? Non. Don Daniel, deberíamos impulsar a eólica no noso país? Non. E que pensa vostede da minería? Non. Home, parece infalible, a verdade. Pero por se albergan vostedes algunha dúbida sobre a efectividade da Ouija bloqueira, podemos facer algunha comprobación. Vou probar, mire. Rosalía, ti crees que Ana Pontón presidirá algunha vez a Xunta de Galicia? Non. E o señor Besteiro? Non. Funciona, señorías, funciona. Claro que sí. A Ouija bloqueira nunca falla. Bromas aparte, señorías. Vostedes teñen con Rosalía que o Castelao exactamente o mesmo problema que cos galegos de hoxe. Prefiren utilizalos antes que escoitalos. Vostedes utilizan os galegos como un ventríloco utiliza o seu moneco. Aínda non se decataron de que os galegos non son marionetas. Son cidadáns libres que teñen opinión propia
non necesitan a súa voz, necesitan ser escoitados. E se os escoitasen, comprobarían que non comparten esa permanente obsesión do BNG por debuxar unha Galicia triste, gris, dramáticamente pontoniana, que derivou nunha completa incapacidade para alegrarse de calqueira cousa boa que lle pase a este país. En cada motivo de felicidade, mire, o BNG non o dubiden, atopará a espiña da rosa, a nube no horizonte e o pelo na sopa. Este ano, mire, este ano os galegos compartimos legitimamente o éxito dun director galego que conseguiu un fito histórico. Por primeira vez unha produción galega estaba representada na meca do cine acadando non unha, dúas nominacións aos Óscar. Me parecía unha boa ocasión para celebrar, pero non, porque un coronel da UPG que exerce de crítico de cine no Diario Oficial do Nacionalismo Galego, xa nos aclarou que iso non é cinema galego, e que o tal Oliver Laxe non é tan galego e que non é máis que, abro comillas, un persoaxe global con retórica de predicador inofensivo que a cambio de promocionarse cos nosos cartos aceptou acompañar a Rueda Fitur, pecado mortal este último, supoño. É evidente que o nacionalismo galego, ademais de ter a exclusividade para repartir carnés de vós e de malos galegos, tamén ten competencia exclusiva para decidir cal é a auténtica cultura galega, que é a que lle gusta o BNG, e que é colonialismo cultural fabricado para deleite do pobo galego escravo e ignorante. Pobo galego, por certo, en cuxo nome eu sí quero felicitar unha vez máis a Oliver Laxe e a todo o seu equipo por un éxito incontestable que a inmensa maioría dos galegos fíxonos sentir profundamente orgullosos, porque a inmensa maioría dos galegos nos sentimos orgullosos dos éxitos dos nosos paisanos. Pero debo confesar que en datas recentes pensei que ata líder da cofradía do non podía sentir certa alegría ao comprobar algúns avances evidentes para a maioría dos galegos. Hai escasas semanas a señora Pontón sorprendeume cando, durante unha visita ao Concello de Mazaricos, afirmou sentirse orgullosa do modelo de Galicia que ali se estaba a construir. Eu, cando escoitei, pensei que a señora Pontón estaba orgullosa de como o goberno nacionalista de Mazaricos acordou ceder unhas instalacións municipais para que unha empresa privada instale e xestione unha residencia de maiores privada en Mazaricos. Pensei que a señora Pontón presumiría de que ese Concello nacionalista vai a dedicar parte do seu orzamento 750.000 euros a financiar as obras desa residencia privada. Incluso cheguei a pensar que a señora Pontón presumiría de que ese Concello nacionalista decidira que, a pesar de non ter ningunha experiencia en xestión de residencias de maiores, se podía eximir a esa empresa privada de calquera canon municipal a cambio de disfrutar dese edificio público. Como era, señora Pontón? Quen é o que está a facer negocio coa atención aos maiores? Non, señores, a señora Pontón, férrea defensora da xestión pública, non tivo tempo de achegarse a coñecer ese proxecto nacionalista de Mazaricos. Os motivos de orgullo da señora Pontón foron outros. Achegouse a coñecer un importante e interesante proxecto de emprendemento rural feminino que, por certo, ten recibido financiación a través do programa EMEGA da Xunta de Galicia. Tamén lle encantou visitar unha moderna e eficiente explotación leiteira desas que o BNG denomina macrogranxas, máis de 600 cabezas, e que, por certo, tamén ten recibido importantes apoios da Xunta de Galicia a través de distintas liñas de axuda. E como non se ia enamorar a señora Pontón dese impresionante, dixo vostede, establecemento hoteleiro que tivo ocasión de coñecer e que, curiosamente, tamén accedeu a distintas axudas do INEGA e do IGAPE, que, creo recordar, forman parte da Xunta de Galicia. O máis sorprendente de todo é que a señora Pontón tampouco perdera a ocasión de visitar unha das 5 casas do maior que operan actualmente en Mazaricos e que, oh sorpresa, son financiadas ao 100% pola Xunta de Galicia. Miren, señoría, a mí non me molesta que a señora Pontón presuma de proxectos financiados polo goberno galego, ao contrario, creo que deben de ser motivo de orgullo para todos. Pero tamén penso que presumir do desenvolvemento no rural e despois vir aquí a criticar de forma despiadada as políticas que propician ese desenvolvemento rural do que vostede di sentirse orgullosa, alguén pode tomar como un exercicio de hipocresía, señoría. Pero certo é que xa estamos acostumados a esa hipocresía constante do BNG. Estamos acostumados a que nos dean leccións de independencia judicial mentras critican decisións judiciais que pretenden evitar que se repitan sentencias cuestionando a imparcialidade dun xuiz.
Estamos acostumados a que nos expliquen a necesidade de diálogo institucional os mesmos que rexistran e anuncian públicamente candidaturas que non foron consensuadas previamente con ninguén. Estamos acostumados a que nos falen de respeto á soberanía dos povos, os mesmos que negan a soberanía do povo venezolano e validan o pucherazo electoral dun tirano. Estamos acostumados a que nos dean leccións sobre xenocidio, hoxe tamén, os mesmos que bloquean neste Parlamento declaracións institucionais de condena ao maior xenocidio da historia. Estamos acostumados a que nos dean leccións de humanidade os mesmos que bloquean nesta Cámara unha declaración institucional en defensa das mulleres iraníes e condenando o réximen dos ayatolas. E incluso estamos acostumados a ser espectadores dunha patética competición de pancartas e discursos para determinar quen berra máis alto non a guerra, como se houbera aquí alguén que estivese a favor de algunha guerra. Señorías, contra a guerra estamos todos. Iso si, algúns, ademais de estar e de dicir non á guerra, tamén nos atrevemos a decir sí á paz. Sí á paz en Irán, en Gaza, en Ucraína, no Sáhara Occidental, sí á paz en calquera das guerras que están a causar fame, sufrimento e morte a milleiros de inocentes en todo o mundo. Sí á paz para os máis de 30.000 asesinados durante as propostas pacifistas contra o réximen dos ayatolas e para as mulleres escravizadas por ese repugnante réxime. Sí á paz para os 8 millóns de exiliados venezolanos que desexan volver a unha Venezuela libre e democrática na que se libere aos miles de presos políticos causados pola ditadura bolivariana. Sí á paz os presos políticos de Cuba e para todo o pobo cubano que leva 74 anos en poder elexir democráticamente os seus representantes, 7 anos de ditadura de Batista, 37 anos de dictadura comunista. Si a paz sempre, señorías, porque a defensa da paz, dos dereitos humanos e da democracia non debería estar nunca condicionada pola proximidade ideolóxica con aqueles que atacan valores universais. Iso é algo que vostedes non alcanzan a entender e que, en cambio, os galegos entenden perfectamente e por iso están vostedes aí. Señorías, eu desexo que a guerra acabe o antes posible e que as súas consecuencias afecten o menos posible as familias galegas. Pero dure o que dure esa guerra e dure o que duren os seus efectos, os galegos deben saber que van a ter o apoio do Goberno de Galicia. E non é un acto de fe, é unha cuestión de confianza baseada na experiencia. Observo nestes días que se cuestionan as medidas anunciadas polo presidente Rueda. Observo como se critica a súa oportunidade e suficiencia. Tamén observo como se retorcen as cifras para manipular a opinión pública. Observo, en definitiva, o mesmo comportamento desleal que observamos durante a crise financiera, durante a pandemia, durante a crise inflacionista tras a invasión de Ucraína, durante a crise dos peles e durante todas e cada unha das moitas dificultades que atravesamos durante 17 anos de goberno do Partido Popular de Galicia. E en cada unha desas situacións complicadas nunca nos faltou nin o apoio dos galegos nin a crítica da oposición. Por unha vez non estaría mal que se situasen vostedes do mesmo lado que os galegos. Señor presidente, sen dúbida o comportamento desleal da oposición é molesto, pero non preocupante, porque os galegos demostraron ter memoria e gracias a esa memoria recordan perfectamente quen estivo ao seu carón nas dificultades, fallando enganos e sementando alarma. Despois de atravesar todas esas dificultades, a realidade é que Galicia presenta cifras de desemprego máis baixos que o conxunto de España. A pesar dos intentos de boicot de algúns, Galicia está batendo récords de emprego industrial e está aumentando o seu tecido empresarial. Galicia está a reducir os seus índices de pobreza mentras impulsa unha fiscalidade xusta que protexe a quen máis o necesita. Galicia está a reverter por primeira vez en décadas o problema máis grave da nosa sociedade, que era o devalo demográfico. Mellora o saldo migratorio, acumula un resultado positivo de 83.300 persoas nos últimos 3 anos. Supera por primeira vez os 84 anos de esperanza de vida e, ademais, aumentan o número de nacementos. Galicia, neste século, experimentou o maior crecemento per cápita de toda España, o que nos acheca cada vez máis a converxer coa media española e europea. Galicia continúa a reducir a súa débeda, a aumentar o seu ate goberno, a mellorar os seus servicios públicos e a modernizar a súa frota agro. Estamos a construir 4.000 vivendas públicas. Estamos a construir novas residencias de maiores e novas escolas infantís gratuitas, por certo, como todas as galegas. Estamos a garantir unha educación pública accesible, de calidade, con matrícula gratuita, desde que pisas por primeira vez a escola infantil ata que saes cun título universitario baixo o brazo.
Estamos a combater a enfermedade con terapias e tratamentos de última xeración que apenas onte eran impensables, como era impensable que tivésemos o calendario de vacinación máis completo do mundo. E todo isto, señorías, todo isto é froito do esforzo dos galegos, do seu compromiso, da súa sabedoría para evitar a polarización. Comenzaba esta intervención alertando dos perigos da polarización e de como pode afectar incluso a institucións académicas tan prestixiosas como a Universidade de Cambridge ou como a Universidade de Santiago de Compostela, onde recentemente un grupo de exaltados impediu a celebración dunha conferencia pola súa incapacidade para intolerar un punto de vista distinto ao seu. Impediron un debate académico na Universidade Pública que albergou precisamente a primeira sede deste Parlamento. Este mesmo Parlamento, que hai alrededor de 48 horas, nos proporcionaba un exemplo de como combater a intolerancia, premiando a un grupo de mulleres valentes. Porque a concesión da medalla de ouro do Parlamento ás 9 de Beijing e a Manuela López Besteiro acredita que hai outra maneira de facer política. Unha política na que as conviccións propias non son un impedimento para o diálogo e o consenso. E aínda máis, unha política que permite o respeto persoal e incluso a camaradería entre adversarias políticas. O exemplo desas 10 mulleres nos convoca a enviar desde a Casa de Todos os Galegos unha mensaxe unánime a eses imbéciles e escuros. Dende unha universidade ou dende a grada dun estadio nos avergoñan a todos coa súa incultura e co seu fanatismo. E o mensaxe ten que ser claro. Nesta terra xenerosa hai espazo para todos excepto para os intolerantes. E iso, presidente, tamén será a Galicia calidade. Máis nada, moitas gracias. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, bueno, a verdade é que agora o señor Pazos botaba un pouco de humor, que eu creo que non está mal, xa levamos unhas cantas horas. E creo que é moi axeitado, porque, sinceramente, eu digo con todo respeto, algunhas cousas que escoitamos aquí é difícil tomalas en serio. É difícil pensar que as están dicindo en serio. E o digo sinceramente. Miren, estamos celebrando o debate do Estado de Autonomía porque é o que hai que facer. Porque a nos obriga e porque non concibo non facelo. Pero este mismo debate, que é a obriga, é o que hai que facer. E habría que facelo, como dixen esta mañán, non se está facendo, porque ten que facelo, que preside o Goberno de España. Por lo tanto, é o primeiro que quero poñer en valor a normalidade, igual que fixen esta mañán, do funcionamento institucional de Galicia, que, insisto, é o que hai que facer. Gustaríame que fora máis útil, sinceramente, escoitándolles, non sei o que pasará na segunda réplica, pero escoitando a primeira, sinceramente, teño, non o digo por todos, creo que o señor Ojea volveu a utilizar un ton institucional e a falar do que el cree, sinceramente, que son propostas axeitadas, na súa opinión, é certo, pero escoitando os outros dos portavoces, Partido Socialista e BNG, me dou conta de que lles dá exactamente igual calquera cousa que podamos propoñer. Esa visión, estes discursos escritos, que se leen probablemente antes de escoitar, están escritos antes de escoitar o que pola mañán foi exposto, fala moi pouco da
súa intención de que isto valga para algo. Pero eu quero que valga para algo, porque creo que os galegos agradecen que fagamos estas cousas, por lo menos agradecen que as faga o goberno, e queren que valga para algo. Por lo tanto, eu o que vou facer é intentar non estenderme moito, o que sempre se di, pero vou intentalo, xa sei que non teño tempo limitado, pero creo que non hai que ser moito. E vou intentar, perdonen porque é imposible apuntalo todo, intentar ir respostando a todo o que plantexaron, por menos o que creo que se pode respostar, porque está dito con un mínimo de seriedade e non dito para escoitarse a si mesmo máis que outra cousa. Polo señor Ojea, por as ordes de intervención, decía o señor Ojea que ve continuidade no que estamos dicindo, oiga, igual que os galegos, que cada 4 anos que lle preguntamos si queren que continuemos, din que sí, porque é un labor de goberno, anunciar cousas, executalas, cumprilas, ir a polas seguintes. Algúnas son máis longas, outras son máis curtas, pero que funcionar un goberno. Decía que tiven visión autocomplacente. Sinceramente, creo que non. Fixen varias autocríticas esta mañá. Pensei incluso, sempre tes xente que che di si había que decirlo tan expresamente, pero creo que sí, porque é honrado, é o que hai que facer, é o que a xente espera. Por lo tanto, as cousas hai que melloralas, cando crees que hai que melloralas hai que actuar. Creo que o temos feito, e cando creo que as cousas van razonablemente ben, creo que tamén é lógico decirlo e explicar por que creo todo eso. Vostede falaba de unha visión esquecendo Ourense, para nada, non me vou a meter, porque digo, me quero estender moito nas cifras, pero Ourense, e creo que ten que ser así, sigue sendo provincia, e ademais Ourense cidade, terceira cidade de Galicia, sigue tendo un investimento moi importante, superior ao que medran os investimentos da Xunta, é superior en renta per cápita a outros lugares que vostede nomeou varias veces. Decía que o decir balcón do Atlántico que era un síntoma de que damos preferencia a outros lugares. Oiga, é casi unha licencia poética. Ao mellor os de Lugo, que están máis no Cantábrico, tampouco lles parece moi ben. É como se digo que Galicia é unha rexión termal e algúns pensan que o digo por Ourense, que o diría basicamente. Pero a miña obriga é ter unha visión global de Galicia. Dicíalle que a carga orzamentaria é moito maior do que falaba vostede. En infraestructuras tamén. Estamos facendo infraestructuras moi potentes. Ahora mismo, por darlle a cifra, no orzamento do 2026 hai 40 millóns de euros só en infraestructuras para Ourense. Non quero desgranar datos que vostede seguro que xa coñece. E alegro de que lle chame a atención de que coincida co presidente do meu partido en plantexamentos que son do país. Vostede tamén coincide co alcalde de Ourense en plantexamentos que son da provincia e de Ourense tamén, supongo que concelleiro. Isto é o normal, supoño que vendo o espectáculo que nos dá o Partido Socialista en moitos sitios de España, con presidentes realistas, logo non é o caso do señor Besteiro, que din o que hai, porque creen que o que mellor lle convén as súas comunidades autónomas, esas discrepancias, esas incoherencias chamen a atención. Pero nós, afortunadamente, non estamos nese caso. Falando de vivenda, que foi o eixo fundamental, efectivamente, da miña intervención, porque é un dos eixos fundamentais da legislatura, non o único, pero, dende logo, un dos fundamentais, dicía que vostede que hai pouca vivenda en Ourense. Primeiro, temos un proxecto de interés autonómico que tivemos que comprarlle o chan a Saref. O Concello de Ourense non o pudo ceder, porque di que non teñen solo. Oiga, outros concellos o cederon. Non teñen solo porque non teñen pesón. Usted di que a culpa de non ter pesón é porque é de outros. Levan uns cantos anos no Concello de Ourense e, polo tanto, seguramente algo máis poderían facer. E ainda así estamos facendo intervencións moi potentes en Ourense. Oiga, proporcionalmente o PIA que estamos para casi 2.000 vivendas é moi superior, o doble de algunhas cidades que vostede nomeaba. Falaba da mina de Penouta. Xa digo que vou por orden que vostede numerou. Oiga, ya podamos facer algo, efectivamente un pronunciamento judicial, agora levantaron os bloqueos, a miña aposta pola minería respetuosa co medio ambiente, cumpridora, creo que ofrece lugar a poucas dúbidas. Xa veremos o que os de sempre van facer en canto se queira revitalizar un proxecto que daba de comer a moitísimas familias. Dende logo, por nós non vai quedar, si cumplen. Ahora, xa sabe o que vai pasar cos de sempre, xa o dixeron aquí,
E, ademais, non foi ninguna sorpresa, fan o que fan sempre, opoñerse a todo. Decía a señora Pontón que xa lle gustaría decir que hai proxectos industriais en Galicia. Mentira, absolutamente. Traballa para que non haxa ningún, e hai que decilo. E non lle gustaría nada que hubiera proxectos industriais en Galicia, pero ahora falaré deso. Falaba das autovías, creo que hai un investimento importante, certo, se non a nomeei, disculpe, porque o investimento non é autovía, pero o investimento que estamos facendo para prolongar o que era unha autovía é importante. E seguiremos facendo, e a que estamos facendo na zona Gudiña-Viana do Bolo, tamén 15 millóns de euros. Hai investimentos potentes en estradas autonómicas en Ourense, porque creo que é o que hai que facer. Falaba do consumo de peixe. Oiga, en Ourense tamén se come peixe, por lo tanto, supoño que se hai unha rebaixa no IBE que estamos pedindo, os ourensáns tamén se van beneficiar. E en todo caso, revise Hemeroteca, tamén temos pedido a rebaixa do IBE da carne, con mesmo resultado que do peixe. O Goberno lle dá exactamente igual. Aquí hai que recaudar. Sabimos o que opinan das rebaixas fiscais, tanto o Partido Socialista como o BNG. Non vou pola postura de Mercosur, creo que é intelixente controlar para que haxa cumprimento e intentar aproveitar os beneficios. Además, é populismo e para eso están os de sempre. O Pladiga se aproba inmediatamente, se podemos xa no Consello de Asunto ao próximo lunes. Iso non quere dicir que non se viñera traballando, que xa non haxa traballo sobre o terreo. Tivemos 2 lumes estes días. Por certo, chamoume a atención moito, casi, non sei se as ameazas ou as advertencias. Espero que todo o mundo desese que non haxa incendios, tanto como desesan os galegos e a Xunta de Galicia neste verao. Espero que sexa así, porque escoitando algunhas manifestacións, perdonen que lle diga, é para sospeitar algunha outra cousa. Todos teñen solucións máxicas. Se as teñen, non lo teñen que decir. Porque esas persoas que saben o que hai que facer para que non haxa incendios, esas persoas valen o seu peso en ouro. Non só aquí en Galicia, sino no resto das comunidades autónomas e en tantos lugares de tantos países do mundo onde hai grandes incendios. Eso de decir que se arde porque non queremos facer o que hai que facer para que non arda, eso non é certo. E caer unha demagoxia que está ben que o diga quen nunca gobernou nin vai ter posibilidades de gobernar. Fala da taxa de paro en Ourense, cidade, a nomeou 11,96. Na cidade de Ourense, na provincia é sensiblemente inferior, 8%. Por lo tanto, se nos bota a culpa do 12 en Ourense, cidade, tamén teremos o mérito de que sexa 4 puntos menos na provincia de Ourense, digo eu, señor Ojea, porque senón non é moi consecuente o que vostede di. Centros escolares abertos. Oiga, xa están, hai un convenio. Se pode facer, o único que lle pedimos aos concellos é que se encarguen dese funcionamento de abrir e pechar. Hai moitos concellos adheridos. Por tanto, eso xa funciona. E se non o están aproveitando, eu lle recomendaría que o fixeran. Edificio administrativo. Oiga, apliquen a Lei 3. Non hai pezón, con aplicar a Lei 3 o Concello non quere. De investimentos en Ourense, cidade, 25 millóns que estamos desexando invertir hai moitísimo tempo. Co cal aí esperamos a colaboración do Concello. Igual que estamos colaborando, falaba desa pretensión, que a mí me parece moi ben, xa me comentou o alcalde cando me entrevistei con él, de plantar miles de árbores en Ourense. Temos un convenio, 350.000 euros, asinado en xaneiro, ten que estar justificado en outubro. Según Medín, ten que licitar o Concello, nin siquiera empezou a licitación. Eu os diría que se apuren, sobre todo se teñen tantas ganas de facelo, porque os medios a Xunta xa os puso. Falaba de, comparándose con outras cidades, nomeaba o CIS Novo a Santos, 14 millóns de euros. En canto se desbloquea a situación judicial, estamos desexando executalo porque é necesario. Bueno, creo que máis ou menos cubrín, falaba desa aldea, efectivamente, que adquiriu o bipartito e que non hai, intentamos moitas veces que tivera algún entidade, dende logo, se fora por nós non o veramos comprado, sinceramente, e lle podo asegurar, se ten algún idea para facela atractiva, para poñela en explotación, nós estamos encantados de facelo. Iso sí, con unha rentabilidade que non se cargue exclusivamente sobre os impostos dos cidadáns. En todo caso, señor Ojea, lle agradezo de verdade, sinceramente, o seu tono constructivo e os seus comentarios. Creo que, todo respeto, intentei contestalo e creo que isto sí que lle dá utilidade a un debate de Estado de Autonomía. Por lo menos, esa era a miña, a nosa intención cando o propusimos. Partido Socialista, señor Besteiro, eu comprendo que facer oposición non é sinxelo.
é duro, ingrato moitas veces, pero que vostedes se empeñan en facelo todavía máis difícil. Sinceramente. Por certo, non sei cantas veces dixo a señora Pontón, a expresión goberno alternativo. Esquecendo que si algunha vez houbera, dependería dos galegos, digo eu que vostedes terían algo que decir. Totalmente ignorados. Falen eso entre vostedes porque é bastante sintomático. Me di que cambiou na vida da xente nestes 17 anos. Oiga, pero pregunto a xente, e o preguntamos cada 4 anos, e cada 4 anos nos revalida a maioría absoluta. Penso que igual que nos otorga unha maioría que xa prácticamente ninguén ten, co mesmo empeño, a vostedes cada día o sitúa máis abaixo. Por lo tanto, estas preguntas a xente ás veces veñen moi ben. Se queixa de que nós cercenamos a súa posibilidade de intervención parlamentaria. Oiga, isto que o diga un representante cualificado socialista, cun xefe supremo que leva todo o tempo que leva de presidente sin facer o texto de autonomía, ten gracia. E, en todo caso, oiga, isto é unha consecuencia que non acaban de asumir da súa situación, francamente, con moi poucos diputados. Di que nunca lle dixen o que quero facer. Oiga, cada vez que me pregunto, outra cousa é que non lle gusta a resposta. E esta mañán non sei que estaba pensando vostede, señor Besteiro. Creo que fixen propostas claras. Cales son as miñas intencións? E que así o recollen os medios de comunicación. Vostede non se quere enterar, ou está outras cousas, ou está aquí en corpo, pero non en alma, xa non é o meu problema, señor Besteiro. Pero claro que lle digo as cousas. Vostede non fixo ningún comentario prácticamente sobre as miñas propostas. Por lo tanto, que non se quere enterar é diferente a que non llo dixera. Que pouco tardou, por certo, xa o esperaba, en meter o argumentario en vena de Moncloa, incluso nun debate sobre o estado da autonomía. Non debería ser o lugar. Dedicoulle un montón de tempo a falar do que lles mandan a Moncloa que teñen que falar. Venos a contar. Non se preocupe. A Xunta de Galicia non ten ningunha intención, a mí non me cae Bentrán e non teño ningunha intención de facer ningún acordo entre a Xunta de Galicia e o Goberno de Estados Unidos, señor Besteiro. Quédese tranquilo niso. Dígalle ao señor Sánchez que se esa a súa preocupación, non pode ter ningún tipo de inquietude ao respecto. E, polo tanto, se iso está aclarado, que sexa responsable en materia internacional e que pense en toda España e tamén nos galegos, non só nel e nas súas expectativas electorais, que é o único que fai o señor Sánchez todos os días, señor Besteiro. Falou das rebaixas fiscais, as que propuso o Goberno Central. Por que lle costa recoñecer que a mitad asumen os galegos? Oiga, que todas as rebaixas fiscais que propuso o Goberno Central, a mitad pagamos as comunidades autónomas. Co cal, aí imos o 50% e despois hai que engadir ese decenas de millóns de euros que poñemos en axudas específicas, que vostede desprecia. Desprecia as axudas específicas que pagan directamente os galegos e desprecia o 50% que tamén pagan os galegos. Non lle deixan recoñecer o que é o que pasa. Pero se o están dicindo outros responsables socialistas, outro día, decía o presidente de Castilla-La Mancha. Oiga, que isto é o de sempre. O señor Sánchez invita e pagan, el decía no seu caso, os castellanos manchegos. Pois aquí pasa exactamente o mesmo. Sexa valiente, como el, como son outros responsables socialistas, e diga que o que propón o señor Sánchez o pagan a mitad os galegos. Non pasa nada. Se en este momento non nos opoñemos, polo menos que se saiba de onde salen os cartos. Díxome, así entendín que a vivenda é unha prioridade e nós non a atendemos. Está moi ben, señor Besteiro. Home, atenda un pouco. O que lle decía antes, as cousas que decimos. Que é unha responsabilidade exclusiva da Xunta de Galicia. Oiga, quen fora ministra de Vivenda para saber que, según vostede, non ten absolutamente nada que facer. Está para poñer o corpo, está para as fotos, non ten ningunha responsabilidade en absoluto porque todo temos que facer nós. Nós temos que facer moitas cousas, pero o Goberno debería facelas tamén. Podemos discutir sobre as vivendas que comprometímonos a facer, as que están feitas, os plazos. O que non pode ser é admitir alegremente que non hai unha sola vivenda pública que estea executando o Ministerio de Vivenda en Galicia, dende logo, e probablemente en toda España, e aí non hai nada que decir. Sigue defendendo as zonas tensionadas. Oiga,
Hai un Concello, o Concello da Coruña, Partido Socialista, que pideu a declaración. Acabamos de concedela hai un tempo porque cumplía. E aí están os resultados. Unha disminución brutal das vivendas ofertadas en alugueiro. E vostede sigue defendendo simplemente porque é un dogma. Decía esta mañán eu que menos dogmas e máis obras de construción. Pois aí ten un perfecto exemplo. Non defendan o indefendible, señor Besteiro, porque está moi ben defender dogmas, fórmulas xurídicas que teñen resultados desastrosos e mentras non facer ninguna vivenda. Esa é a política de vivenda do Ministerio de Vivenda do Goberno Central. Acúsame tamén de que os edificios digo que hai que facelos e despois os estou construindo, é dicir, non aparecen dun día para outro, pois efectivamente non aparecen dun día para outro. Por eso pusemos plazos e por eso marcamos 4 anos nun momento en que a construción ten tantas dificultades, man de obra, alza de precios, dificultades meteorolóxicas, ímolo facer. Se invitei, se non o fixen, desde logo a señora Pontón sí, en canto a invitei, pois nunca máis se soubo. Pero a vostede invito tamén, veña a ver as obras que se están construindo. Tamén hai concellos socialistas que cederon chan. E, por suposto, está invitado ás inauguracións deses supostos edificios nos que vostedes non creen porque non lles interesa ir a ver que son realidades. E o rexistro de vivenda, perdone que lle diga, está subindo. Sabe por qué? Porque a xente ora se dá conta que a vivenda vai en serio e confía no Goberno da Xunta de Galicia. E esa é a razón, señor Besteiro. Esa é a razón. Listas de espera da sanidade. Dicen esta mañán que había que melloralas. Inda así, teñen unhas cifras que resisten calquera comparación coa media nacional e coa maioría das comunidades autónomas. E se están empeorando agora, é debido sobre todo a esa folga que vostede outra vez non se atreve a nomear. E que nin siquiera falou dela. Oiga, que hai entre un 20 e un 25% dos médicos en folga contra unha decisión dunha ministra absolutamente ausente e vostede nin o nomea, sabendo que esa é a razón principal de que estén subindo agora mesmo. Doi un consejo. Sesa valiente aí, señor Besteiro, se que ao final supoño que votantes socialistas que están esperando a que vostede diga dirán que polo menos é valiente e que non está pensando solo en ofender o amo, non vou decir a palabra completa que di o seu ministro. Pero, bueno, xa sabemos a súa opinión sobre a sanidade, hospitais propios de escenarios de guerra, bueno, en fin, o CIS aquí non. E que temos a sanidade pública, xa dixo o señor Pazos, o dixemos moitas veces, unha valoración por enriba, bastante por enriba da valoración da media nacional da sanidade pública en todas as comunidades autónomas. Da igual, vostede ten esa visión catastrofista que, sinceramente, non lle leva a ninguna parte e non lle axuda. E esa cobardía para nin siquiera mencionar a actitude chulesca e perxudicial da ministra de Sanidade. En educación tamén, todo, de verdad cree vostede, sinceramente, que a educación pública en Galicia é o caos absoluto, o desastre, o naufraxio que vostede retratou? Cree sinceramente que é así? Cos resultados que estamos tendo? Coa valoración que se fai en xeral? Volvo a decir, por suposto que hai cousas que correxir, pero ninguén se cree o panorama que vostede pinta. Xa non lle conto o da señora Pontón. E en todo caso, oiga, se fala disto, fale con datos. Os mestrados gratis, sabe vostede que a matrícula dos mestrados en Galicia é a máis barata en todas as comunidades autónomas, señor Besteiro. Da igual, como xa temos e somos a única comunidade autónoma que ten a matrícula universitaria gratuita para os que se esforzan, eso xa hai que apartalo, hai que non nomealo como se non existira e unimos polos mestrados. Pois mire, 20 millóns de euros en que sexa gratuito estudiar en Galicia dende o principio ata o final. E os mestrados máis baratos de todos. De verdade que di en serio que temos que financiar o 100% do servizo de asistencia no fogar, señor Besteiro. De verdade que é capaz de soster eso con cargo ás arcas autonómicas, é dicir, os impostos de todos os galegos, e ao mesmo tempo, outra vez, a cobardía de non dedicarlle un segundo a poñer de manifesto que cada día se incumple máis, como decía mañán, a obriga do Ministerio do Goberno Central de aportar a súa parte no sistema de dependencia, co cal se paga tamén o servizo de asistencia no fogar, e que nos deben xa 3.000 millóns de euros, señor Besteiro, e que descenden a súa aportación cada ano. Ni unha sola crítica, non se dá conta de que isto tamén perxudica a concellos socialistas. E a súa solución é non decir absolutamente
como se non existir ese incumprimento, e a solución é que o paguen non a Xunta, que paguen os galegos os incumprimentos do señor Sánchez. Esa é a súa solución, e así lle vai, sinceramente. Por iso lle dicía que vostede se empeña en facer todavía peor a situación que ahora mesmo ten o Partido Socialista en Galicia. Política industrial. Mire, só lle vou dicir unha cousa. Vostede ten e terá sempre, non sei o tempo que durará a súa vida política, por min que sexa moi larga no sitio no que está, yo digo sempre, pero o tempo que este en política terá vostede o moi dubidoso honor de deixar a provincia de Lugo, a súa provincia, sin conexión industrial para todas as industrias en moitos anos, simplemente por poñerse unha medalla que nin siquiera, primeiro, nin é medalla, e segundo, está en competición cos seus cómplices políticos para decir que en Galicia non veñan industrias. Señor Besteiro. Resulta que os 80 non, son 84, me parece, parques eólicos paralizados en Galicia son por culpa da Xunta de Galicia. 4 sentencias do Supremo, unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia da Unión Europea. Quen fai malas cousas é a Xunta. Señor Besteiro, tampouco me creo, sinceramente, que diga eso en serio. Non o creo. Creo que vostede é unha persona inteligente, moito menos sectario que a señora Pontón, e hai cousas que o mellor ten que decilas, pero non as pode creer. Marisqueo e pesca. Baixo consumo, pero da baixada do IBE, nada que decir. Baixa por culpa da Xunta. Oiga, eu vou seguir pedindo, a Xunta vai seguir pedindo unha medida que de xustiza. Do peixe e da carne. Esta mañán nomei o peixe porque estaba falando da Consellería do Mar. Pero na súa man está. E, dende logo, cando haxe un cambio de goberno en España, nós é unha das cousas que imos pedir sin ningunha dúda. Tamén o precio da leite, a baixada do precio da leite, os precios que están pagando ahora tamén é culpa da Xunta. Aquí ninguén ten a culpa de nada máis que a Xunta de Galicia. Mire, imos pedir a modificación da lei da cadea alimentaria, competencia do Goberno Central, para decir que, aínda que non estén asinados os contratos, non se pode deixar de recoller o leite. E hai que ter indicadores claros para fixar os precios. Veremos aí se o seu goberno, o Goberno Central, que tamén é o goberno noso, está á altura e fai eses cambios. Comercializador de enerxía, oiga, acabamos de empezar, e di que non explicamos as cousas. Non me quise estender moito, isto casi para un debate monográfico, pero por suposto que terá toda a información. Logo falarei deso, cando me refira a señora Pontón. Financiamento, non lle dediquei nin 10 segundos, primeiro, iso non é verdade. Estaba vostede especialmente ausente esta mañán cando toquei este tema. Si di que só falei de segundos. Pero mire, lle vou explicar unha vez máis. Sabe por que non podemos aceptar isto? Vostede di que aceptemos, que digamos que sí, e que despois intentemos negociar. Señor Besteiro, eso non vale. Se aceptamos eso, e xa coñecemos ademais como funcionan os seus xefes en Madrid e a quen se deben realmente, se aceptamos eso estamos mortos. Mire, non podemos aceptar unha proposta que pasa de situarnos na cabeceira entre as comunidades financiadas, e aínda así insuficiente, a estar na cola. Non podemos aceptar un sistema que desprecia o que máis nos interesa que se teña en valor, que se teña en conta a dispersión, o envellecemento, criterios que a Galicia lle interesan e que pasan a ser prácticamente ignorados neste sistema. Non podemos aceptar que fondos adicionais de reparto discrecional de miles de millóns a Galicia lle toquen menos que as migallas, 60, 70 millóns de euros. Vostede quere que aceptemos todo eso simplemente por non sei, facilitarlle un pouco, a facerlle un aclarado os líos que ten Pedro Sánchez, decir, no, por Galicia non vai ser, en ningún caso, señor Besteiro, digo unha vez máis, é increíble e intolerable que vostede defenda un negocio ruinoso para Galicia, señor Besteiro, non o podo entender, non o podo entender. Lle molesta que se baixen impostos. Digo, vostedes baixan impostos e despois piden financiamento. Sí, as dúas cousas. Se poden baixar impostos e reclamar o que nos corresponde. E ímolo seguir facendo. Ora, tamén a xente xa sabe o que lle espera. Se de vostede dependera, que creo que está bastante lonxe de que dependa de vostede, aquí non se baixa un solo imposto. Igual que a señora Pontón, que dixo que a baixada de impostos son buracos no orzamento. É dicir, a xente xa sabe o que ten que esperar de rebaixas fiscais se vostedes algún día tiveran a oportunidade de gobernar Galicia.
A política aeroportuaria, vostede, outra cousa que non me creo que o diga en serio, vostede non sabe, ou sí que sabe, que a política aeroportuaria é competencia exclusiva do Estado. Hai un organismo que se chama AENA e que a solución que está proposta é unha solución que nos vende AENA, organismo estatal, e que nos apoiamos, porque nos parece a lógica. Que vostede diga que todo o que está pasando cos aeroportos é culpa da Xunta de Galicia. Insisto, esquecendo, supoño que intencionadamente, que non temos de dereito, polo menos, absolutamente ninguna competencia. Que vostede ignore, se ve que non lle contan as cousas importantes, que é unha proposta do Goberno Central que nós estamos apoiando. Que vostede faga preguntas absurdas intentando enfrentarnos non sei con quen. Quere decir, señor Besteiro, que vostede non entende nada do que é un problema importante. E rogo que se informe un pouco máis, porque senón vai ser imposible tomar estes temas en serio. AP9, presume da xestión socialista. Oiga, e recordo unha cousa, vostede, na campaña electoral, estaba eu presente, no debate que fixemos na Televisión Pública de Galicia, dixo que comprometeuse a gratuidade da AP9. E agora di que se sigue comprometendo, pero non sabe cando vai ser. Menudo compromiso, señor Besteiro. E adquiro vos que faga falta. No, xa será, cando, non sei. Así non vamos a ninguna parte, señor Besteiro. Mire, neste momento hai que saber por que o Goberno de Pedro Sánchez se está opoñendo esa gratuidade que lle contou a Comisión Europea e ten que actuar canto antes. Ese sobre adiamentos que está provocando o Partido Socialista para discutir sobre este asunto se teñen que acabar. E mentras vostede apoie esa actitude, non vai ser creíble nesto tampouco. Os incendios de 2025, vostede tamén dixo que podían terse evitado. Oiga, dígame a fórmula máxica. Dende logo, se a sabe, non nos la conta. Si cree que os incendios son porque non os queremos, pois entón non entende nada. Mira, afortunadamente, os alcaldes do Partido Socialista tamén, os do Bloque un pouco menos, están entendendo que a colaboración é o camiño e que a limpeza é prevención, non é garantía absoluta de nada, pero dende logo un monte limpio, un monte ordenado, funciona moito mellor para a prevención de incendios. E se están sumando a esos convenios que propón a Xunta de Galicia doblando o orzamento, tamén falamos desto esta mañá, vostedes deso, por suposto, non dixeron absolutamente nada, e, polo tanto, estamos facendo todo o posible para que algo que a Galicia non lle interese en absoluto, a pesar, volvo a decir, de que é sospeitoso escoitares falar deso as súas advertencias, non se volva a repetir, se pode ser, en moitísimos anos. Pero se teñen solucións máxicas, xa están tardando en decilas. A Lei de Administración Local, mire, había que reformarla, había que actualizarla, creo que é unha lei moi ben plantexada, que por suposto será obxecto de melloras. Para iso estamos nun proceso de diálogo, para iso pasará polo Parlamento, pero vostede, sinceramente, non está calificado, eu digo con todo respeto, para opinar dela. Vostede amenazounos cunha denuncia penal o día que falamos da lei por primeira vez sin coñecer o texto, señor Besteiro. Pero que tipo de credibilidade é esa para falar? Non poñe esa cara, foi exatamente así, amenazou con accións penais sobre un texto que non coñecía. Oiga, que a min casi acababa de ter eu o texto definitivo e vostede resulta que só opinaba sobre ele hasta ese pouco de seriedade para ser creíble, señor Besteiro, senón é moi difícil. Di que eu non creo na cultura. Bueno, pois, e se queda tan ancho, pois é imposible discutir. Tampouco creo que pense eso, sinceramente, pero mire, xa non entra en discusións. Si pensa eso, para que? É inútil. Pero si digo unha cousa, póñase as pilas, exerza polo menos unha mínima influencia e mande yo recado ao Goberno, é un ministro que, non sei, doutro palo, que o Goberno de Sánchez, estamos vendo esos espectáculos, pero nos mande o recado de que non hai dereito que Galicia siga esperando polos beneficios fiscais cando estamos a punto de cumprir a mitad do ano anterior o Xacobeo. Isto nunca pasou, señor Besteiro. E, de logo, lle podo decir, isto as comunidades que sosteñen a Pedro Sánchez non llo fan. E a Galicia non podemos tolerar que llo fagan tampouco. Galicia non merece un goberno cautivo do populismo e que coquetea con Vox. Se hai moitas cousas que non dixo en serio, este o menos en serio que podo decir. De verdade, vostede cree que nós coqueteamos con populismos e que... Non, perdón, estamos cautivos do populismo e coqueteamos con Vox.
Señor Besteiro, lle traicionou o subconsciente. Cautivos do populismo xa sabemos quen está. E coquetear con Vox a súa maneira tamén sabemos quen o está facendo. Por lo tanto, señor Besteiro, mande o recado para lá. Mande o recado para lá. O meu goberno ten un problema de o meu goberno, o goberno da Xunta, supoño que ten un problema de corrupción e amiguismo con cargos de partido e con familiares. Que isto o diga o máximo representante do Partido Socialista. Cando están xulgando dende onte todo o que estamos vendo e o que nos queda por ver, eso é todavía para tomarlo menos en serio que o que acabo de decir, señor Besteiro. Igualdade tamén, home, co que temos visto últimamente con cargos do Partido Socialista, non só en Madrid, tamén en Galicia, señor Besteiro, e con unha participación moi directa súa, tamén é para tomalo non demasiado en serio. En todo caso, mire, non quero afondar neso, e decir cousas que todo o mundo ten na cabeza, todos os galegos, pero en todo caso, se falamos de orzamento, non só a cuestión de orzamento, 4 veces máis que no goberno bipartito. Señora Pontón, empezou vostede na súa liña, nunca decepciona nas grandes ocasións. Empezou falando, estar bastante ben Galicia para dedicarlle, non sei que parte da súa intervención, pero unha parte grande o de sempre. O de sempre, pero mentindo. Mire, vou dicir unha cousa, señora Pontón, nós si recoñecemos o xenocidio. E o mesmo día que coñecemos o xenocidio, vostede non tivo a valentía, vostede e o seu grupo, para condenar os asesinatos de Hamás. Mortos de primeira e mortos de segunda. Para o Bloque, sempre, sempre é así. E mire, por moi trascendente que se poña vostede, que sempre se pon moi trascendente, me fala de unha alianza que teño eu co presidente de Estados Unidos, co señor Trump, me reitero no que lle dicen o señor Besteiro. E algo máis, nós non temos ningunha alianza, a Xunta de Galicia non ten ningunha alianza con Donald Trump, pero o Bloque sí que ten unha alianza co partido que apoia a banda criminal que matou a decenas de galegos. E iso lles vai a perseguir sempre. Sí. E lles fastidia e como lle fastidia que yo diga porque é unha verdade que lles doe, yo diremos moitísimas veces. Logo xa foise o debate do Estado da Nación, xa se lle quedou pequeno isto e entonces empezou aquí a mandar recados para Pedro Sánchez sobre os gastos de defensa. Oiga, eso dígame en Madrid, teñen un diputado. O que pasa é que, claro, en Madrid non o poden decir, é o de sempre. Bravos aquí e en Madrid mansiños, en Madrid hai que apoiar. Entón ven aquí a decirnos que non se pode gastar en defensa e que hai que decirlo claramente. Oiga, se ten que mandar recados, mándeos directamente. E en todo caso, eu vou dicir unha cousa, señora Pontón. Como se nota que leva 25 anos aí sentada, sin ter unha sola responsabilidade de goberno. Mire, me gustaría que fora un día a empresas como Urovesa, a empresas como Navantia, a decir que os gastos de defensa hai que abolilos e que hai que pechar o que lle dá o pan a miles de traballadores, señora Pontón. Vaya vostede a decir eso. Esa demagoxia de non gobernar, de poder decir calquera cousa, algún día se ten que acabar. Falou de... Despois xa foi un festival, todo o que dixo. Un desastre absoluto. Os galegos son parvos, nos dan a súa confianza porque lles gusta constatar que todo é unha auténtica desgracia e que cada día nos levantamos intentando facelo peor e acabar con este país, se somos capaces. E despois, cando lle pedimos a confianza, como todos son masoquistas, vostedes sempre os mandan a oposición e a nos dan a maioría absoluta. Ese é o relato político de como entenden vostedes a cultura política e o entendemento e o sentidiño dos galegos. Pois alá vostedes, alá vostedes. Fala de incumprimentos. Fala de incumprimentos. Nos fixo nos outro día sacounos, nos dixemos obxectivamente 85% dos compromisos ou cumpridos ou en execución,
cando levamos a mitad da legislatura e non levábamos, cando sacamos ese balance, vostedes inmediatamente sacaron de urxencia un papel que, claro, oiga, que lles fagan millor, Incumprimentos. Primeiro, non entenden o que é unha legislatura. Oiga, se son objetivos de legislatura, teremos a legislatura para cumplilos. E se non fóramos capaces, o explicaríamos. Non entende. Vostede non pode entendelo. É que ningún minuto de responsabilidades de xestión, señora Pontón. Pero que lle fai os papeles debería sabelo. Non entende, despois non se entera. Oiga, hai medidas... Vou poñer máis exemplos. O Centro de Medicamentos Cartí, incumprido. Oiga, está funcionando. Lle invito, como as vivendas públicas, a velo un día. Documéntese, ou que lle fai os papeles que se documente un pouco máis das cousas que están feitas. Non se entera de outras cousas que, insisto, non goberna e non ten por que saberlo, debería saberlo con tanto tempo. Que hai cousas que non dependen só de nós, e nós comprometímonos ao hidroducto, por exemplo. Oiga, todo o que se nos pediu, se despois o Goberno central non é preferente, debería serlo, pero ten outras prioridades noutros territorios, non é preferente defender ante Europa, non nos pode achacar ese incumprimento. E, por se acaso, para pechar o círculo, a contabilidade creativa. Como anunciamos, por exemplo, os psicólogos clínicos, estamos cumprindo exactamente o que dixemos que íbamos a facer. Como os anunciamos no debate de investidura, xa faláramos deles dicindo que se os galegos nos roban a confianza o faríamos no debate do 23 e como o ano pasado dixemos que este ano teríamos os que xa están traballando, se acaban de incorporar, son 3 incumprimentos, 3 anuncios do mesmo, 3 incumprimentos, a contabilidade creativa do BNG. Isto son as cifras. E así todo con cousas moito máis serias. Houve unha cousa que me chamou moita atención e me pregunto se vostede sabe como se fai eso ou se xa o fixeron algunha vez. Resulta que un goberno, un poder executivo, pode poñer e sacar xuíces á vontade. E o goberno dos xuíces se deixa perfectamente. Están esperando a que nos lle demos instruccións. Señora Pontón, eu xa máis me atrevería a decir eso. Pero sabe por qué? Porque o goberno, e teño responsabilidade, e porque quero que os galegos me tomen en serio. Vostede, como se iso parece non importarlle moito, é capaz de decir estas burradas e estes disparates. Eu lle pediría aos xuíces que tomen nota de como conceptúa o Poder Judicial e a independencia o Bloque Nacionalista Galego. Logo falou de Altri. Que fastidiados están de que o expediente Altri caducara. Son os máis perxudicados, señora Pontón, teño que dicirlo. Sí, ademais é que cada día se lles nota máis. Farían todo o posible. Eu o sinto moito. Haber falado co señor Besteiro, de dicirlle que non se cargara a Comisión Eléctrica de Lugo. Pero o fixo, e, polo tanto, non é para aplaudir, Se vostede cree que sí, pero é que se lle acabou a teima ao bloque. Non foi o pobo, señora Pontón. Había xente a favor e xente en contra. Moita xente a favor tamén, porque confiaba nos informes que facía a Xunta de Galicia. Pero, en todo caso, é un asunto que vai ser imposible. E vostedes non acaban de aceptalo. A pasteira que lle gustaba o bloque. Todas esas cousas que tantas veces leemos literalmente do que decían e que despois, cando vostede volveu a perder outra vez, por terceira vez, as eleccións, cambiou completamente de criterio, pois nos aplicamos a legalidade para autorizar cousas e para non. E eu sinto moitísimo que este tema pois xa non sexa un elemento de confrontación como vostedes estaban intentando. Sinto moito, señora Pontón, pero é o que hai. Dixo tamén que non conseguimos un solo proxecto industrial en 17 anos. Estou di en serio. En 17 anos non se instalou nada en Galicia. Está bastante máis desconectada a realidade do que parece. E parece bastante, señora Pontón. E parece bastante. Dende logo, eso sí, non será porque vostedes non fan todo o posible para que efectivamente non se instale ningún proxecto industrial en Galicia. Os do non por sistema, os do non de principio, os do non por se acaso. Xa lle digo, eu non me creo en absoluto, nin eu, nin mensa maioría dos galegos, que vostede lle gustaría decir que veñen proxectos industriais para Galicia. Non, señora Pontón. Vostedes decidiron que canto peor, mellor.
E, polo tanto, canto menos instalacións e canto menos riqueza se crea en Galicia, vostedes, por intereses partidistas, pensan que é mellor porque eso lles vai axudar a chegar ao poder. Nin lles vai axudar, nin é bo para Galicia, señora Pontón. E cada vez será máis evidente. O das baixas laborais, que conste que xa mo temía, o comentábamos, dice, bueno, os de sempre van a decir o de sempre. Resulta que un problema estrutural de Galicia, un problema que hai que atallar. Expliquei esta mañán, todos aqueles que legitimamente teñan que estar en situación de baixa, os primeiros en apoialo, faltaría máis, como ten que ser. Pero as administracións teremos que reaccionar frente a algo que está lastrando a nosa productividade. Reaccionar con instrumentos dentro da legalidade. E vostede fai o de sempre, esa reducción simplista, esa reducción facilona e demagóxica. Ahora resulta que isto o facemos, como dixo, por favorecer a privatización a través das... Eso foi o que dixo. Sí. Señora Pontón, mire, eu lle diría que fale con... Non ten que ir a grandes empresas, que algunha vai. Non ten que ir a... Ten que simplemente falar con calquer autónomo que sexa empregador, que hai moitísimos, e escoitalo. E a partir de aí se dará conta, como lle dicía antes, do desconectada da realidade que está. E cada día máis, sin demagoxia, con valentía, afrontaremos este problema. Sen ninguna dúbida. E que saiba todo o mundo que como nos proxectos industriais, como na creación de riqueza, como en todo aquilo que signifique progreso, o BNG estará en frente porque pensa que lle pode beneficiar. Tarifa eléctrica galega, outra perla clásica. Oiga, se é tan boa, por que non hai ninguna comunidade autónoma que teña isto? Ah, sí, hai varias, sí, señora Pontón. Ninguna, por algo será. E en todo caso, se vostedes o saben, si no primeiro pacto, que xa nin se acordan, porque xa non se acordan ni do segundo, que en teoría está vigente polo que lle deron a investidura a Pedro Sánchez, decían que, como saben, que non pode habela que o Goberno se comprometería a estudiar tarifas eléctricas diferenciadas por territorios, por comunidades autónomas. Por isto, e tomaron o pelo en todo, en isto tamén, e non fixo nada. Pero vostedes sabía de sobra que iso non é posible, e que non funciona, e que todos os expertos económicos abogan por non ir por aí. Pon de exemplo a Muras. Está moi ben, por varias razóns. Primeiro, se lle parecen grandes beneficios, que non os critico, estará feliz de saber que os beneficios, os primeiros do primeiro parque público propiedade de RDG son o doble dos que ofrece Muras. O doble. Segundo, saberá que esos beneficios que ofrece Muras salen do canon eólico, que vostedes, como todo, combatiron con toda a forza e se opuseron. E ahora resulta que é algo que lles vale moitísimo. E terceiro, si o que hai en Muras é o modelo eólico do bloque, a xente ten que saber que son 371 aeroxeradores para 577 veciños. Por fin sabemos o que se refire ao bloque cando di eólico sí, pero non así. Así é como queren, así é como queren. E a repotenciación, ese silencio cobarde, ese de asunta sola, frente ás eléctricas que supuseron dende o principio a que elimináramos a maioría dos muiños, esa contaminación visual que hai en moitos montes, cando atacaron eso directamente, por suposto, a complicidade do Partido Socialista, ese recurso plantexado por Moncloa que les apoyaron, como todo, pero a complicidade do bloque demostra moito as súas incoherencias e, no fondo, a súa enorme cobardía. Listas de espera. Oiga, só esperaba valga a redundancia, do señor a crítica á ministra, pero que vostedes nin siquiera nomeen a incidencia e a chulería desa ministra que está provocando o aumento a listas de espera por non querer negociar. Eso fala moi pouco do seu nacionalismo supostamente valiente, señora Pontón, e demostra que nin é valiente, nin no fondo é nacionalismo. Servicios sociais privatizados, outro mantra. Mire, imos a ir, por non cambiar de exemplo, a alusión que fixo o señor Besteiro. Servicio de asistencia no fogar. Dos tres concellos, as tres cores políticas do municipalismo,
Sabe cal é o partido que, vamos, os gobernos municipais gobernados, que partido neses gobernos municipais o terceiro no ranking, é dicir, o que menos privatizou os servicios de asistencia no fogar? Señora Pontón, o Partido Popular. Sabe cal é o segundo? O Partido Socialista. Sabe cal é dos tres partidos que gobernan municipios quen privatizou máis servicios de asistencia no fogar? O Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Por tanto, que nos ven contar? O último, Concello de Santiago, por certo. Violencia machista. Vostedes non foron capaces de criticar a lei de solo sí e sí. Cando gobernaron no bipartito tiñan 4 veces menos recursos económicos dos que pusemos nós. Seguimos sendo, é certo que eso empezou no bipartito, foi unha medida que consideramos aceitada, somos a única comunidade autónoma que a día de hoxe mantén axudas periódicas para vítimas de violencia machista. Por lo tanto, non nos dé leccións. Nesto menos que en nada, señora Pontón. Rebaixas fiscais son para vostedes, ao dixen antes, buracos no orzamento que tome nota os contribuintes de que se algún día teñen ocasión, o primeiro que deben facer é recuperar todas as baixadas que nos instauramos e probablemente subilos moito máis. Filosofía BNG en estado puro. Vivendas. Primeiro, fale co alcalde de Pontevedra, que está demostrando intelixencia, está colando coa Xunta de Galicia. E, por certo, veña a Pontevedra, ali o mellor se sinte un pouco máis cómoda, estaría moi ben, é a miña cidade, unha cidade que estou orgulloso, e veña a ver esas supostas promocións que están rematándose e que son o exemplo de colaboración por encima de cores políticas. Esas bloques de edificios que, según vostede, non existen, están aí para demostrar unha vez máis a súa demagoxia e a súa desconexión coa realidade, señora Pontón. Sexa valiente e veña a ver esas promocións. Me ofrezco a ir con vostede. Que lle parece? Que lle parece? E, por certo, fala de, primeiro, entérese ben, eu creo que non sabe que dende a lei de orzamentos deste ano as vivendas son pública permanente. Por lo tanto, non se poden vender sin perder esa protección e hai que vendelo a alguén que cumpla as condicións. E segundo, falaba de moitísimas vivendas de protección pública que se venderon en Mercado Libre nos últimos anos. Sabe que vivendas son? As 10.000 que por decreto bipartito perderon a calificación de públicas para ir ao mercado. Enhoraboa, señora Pontón, porque vostedes foron os responsables de todo iso. Chiringuitos. Vaya nacionalistas, vaya nacionalistas. Resulta que vostede o que saca, ni unha sola mención, estiveron calados durante o proceso de recurso ante o Tribunal Constitucional coa lei do litoral, non dixeron absolutamente nada, nacionalismo cobarde unha vez máis, e resulta que ao final, agora tamén, coa modificación que queren facer pola porta atrás do Regulamento de Costas, nin unha palabra, non vamos a ofender os amos, outra vez a mansedumbre en Madrid, resulta que a queremos para autorizar chiringuitos. Sí, sí. Sabe cantos chiringuitos autorizamos este ano? 5 máis dos que xa estaban autorizados polo Ministerio de 309 a 314. Fíxese, facer unha lei e pasar todo o que pasamos para 5 chiringuitos, iso demostra tamén, son as cifras. Sabe que é a diferencia? Que ahora damos seguridade xurídica e somos moito máis áxiles. Eso é a diferencia. Protección do galego, señora Pontón. Se tanto lles preocupa o galego, por que non se incorporan todas as conversas que estamos tendo, os traballos para o Pacto pola Lingua? Por que se queren quedar fora? Para despois sempre o que falla o nacionalismo, que falla o Bloque, non lle gusta nada máis que aquelo que vostedes poden decir de principio a fin. E como esta afortunadamente non poden, se quedan fora. Mire, vou dicir moitísimas veces, a maioría do pobo galego estamos todos orgullosísimos da nosa lingua. É un tesouro que temos que conservar. Esta mañán farei de todo o que queremos facer. Pero somos orgullosamente bilingües e non queremos inmersión, nin en galego, nin en castelán. Entérense dunha vez, señora Pontón. Entérense dunha vez. Mire, sabe que? Por facerlle un resumen da súa intervención. Vostede falaba de estancamento. Falaba de que todo lle soa o mesmo. Estou de acordo, pero cando
fala de estancamento, que tolle só o mesmo, señora Pontón, non mire para min, máis ben mire para vostede os seus 25 anos sentada aí, señora Pontón. Mire para eso, mire para eso. Escoitamos ao longo desta xornada, ainda nos queda todavía unha última intervención de todo. Escoitamos propostas do Goberno, críticas da oposición, está no seu dereito, pero como era previsible, baseadas non por sistema. Pero eu quero destacar algo importante que facía ao principio desta intervención, a normalidade extraordinaria, non diría ser extraordinaria, que supón que estemos facendo este debate. Aquí hai balance, aquí hai proxecto, aquí hai iniciativas e todos os grupos poden opinar sobre elas, teñen a oportunidade. Aínda que as opinións dos de sempre resulten as de sempre, non. Eu quero seguir falando do que importa aos galegos, da súa vida cotiá, dos retos, das dificultades, das alegrías do día a día, e creo que poder falar desto di moito a favor de Galicia. Aquí en Galicia facemos e hai que seguir facendo política falando do que é necesario, do que deben facer os gobernos. Non hai que falar de excusas, hai que falar de cumprimentos. Non hai que falar de imposicións de grupos minoritarios. Hai que falar do programa que gañou as eleccións que para iso nos den a confianza aos galegos. Non hai que falar de pretextos para non aprobar uns orzamentos, esos o fan outros e outros os defenden. Non falamos de tapar escándalos, falamos de xestión. Non falamos de castelos no aire, promesas que nunca chegan e fanse repetidamente. Falamos de cousas concretas, de vivendas nas cidades e nas vilas, de propietarios que recollen chaves, de xente que ten oportunidade de ter unha vivenda digna. Non falamos de subidas de impostos, non reivindicamos as subidas de impostos como fan vostedes. Falamos de baixadas, sempre que se poda e de xeito responsable. Non falamos de divisións que separan, que afastan, que desaniman. Falamos do progreso que une. Non falamos de proxectos ideolóxicos ou persoais de supervivencia que sempre son sectarios. Falamos dos intereses de Galicia e dos galegos e das galegas. Falamos, en definitiva, do que lle importa a xente. E iso pasa porque hai un goberno que tivo a confianza porque a xente nos votou. E iso marca diferencias. En España cada día máis. Señorías dos partidos da oposición, os galegos creo que teñen dúas certezas que demostran cada vez que se lles pregunta. A primeira é que vostedes, especialmente algúns e algunhas, nunca se van a mover do non, por diferentes razóns, pero ao final a postura e a conclusión é a mesma. Pero a certeza máis importante é que saben que a Xunta e o partido que a sustenta nunca se vai mover de outra cosa moito máis importante, que é cumplir os compromisos, cumprir a palabra dada. Reivindico, como facía esta mañán, o valor de ter palabra, moito máis en política, de cumprir co deber, de cumprir servindo a Galicia. Non vamos a mirar, como fai o PSOE, constantemente o goberno de Sánchez, porque a Sánchez queda acreditado, señor Besteiro, que cada día lle importa menos Galicia, sei que algún día lle importou algo. E o BNG tamén mira fora, non son os nacionalistas que pretenden facer ver, e quere traer por aquí modelos que separan, que dividen, que crispan, que teñen un historial do que se avergonzan, vostedes tamén, e se ve cada vez que o nomeamos. Nos miramos a Galicia, e miramos o que somos, miramos o que fixemos, o que temos que facer, e sobre todo o que queda por facer, o que queda por acadar. Eu digo moi claro, ese modelo que seguimos non está fora, o modelo está aquí, ese modelo é Galicia. Ten que ser unha Galicia que funciona, unha Galicia que cumpre, unha Galicia que medra con sentidiño e unha Galicia que suma, como os galegos. Non queremos, eu non quero importar a Galicia a política tóxica que xa temos noutros lugares e que tardará moito tempo en irse. A política tóxica de outras administracións, de outros políticos que só queren sobrevivir. Ao contrario, queremos exportar a Galicia calidade, esa que vostedes ridiculizan porque non entenden nada, cada día entenden menos. Galicia non vai seguir rutas equivocadas que nos marquen dende fora. Galicia ten que marcar o camiño. Moitísimas gracias. Gracias.
Réplica dos grupos parlamentarios. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias de novo, presidente. Bueno, eu leveime antes unha pequena sorpresa, porque eu tiña entendido que aquí interviña o señor presidente da Xunta e, en base á súa intervención, pois os demais grupos facíamos unha valoración do que dixera, un comentario de texto similar. Pero resulta que o señor Pazos Couñago, en vez de facer unha valoración do que dixera o presidente, polo menos durante un amplio período de tempo, valorou as intervencións da oposición. Eu quedeime descolocado, porque eu dixen, bueno, aquí vimos para falar do que di o presidente, non. O señor Pazos Couñago, en vez de valorar o que dixo o presidente, estuvo valorando o que dixen eu, o que dixeron o resto dos grupos, bueno, cada un di o que queira. No, pero eu tampouco, non digo tampouco por mal, quero dicir que, bueno, se a dinámica é esa, pois, bueno. Entonces, o señor Pazos, voulle contestar moi breve porque realmente eu venía aquí a hablar de lo que dicía o presidente de la Xunta. Pero, bueno, terei que dicir algo do que dixo vostede. Díxome que eu que sospeitaba que eu era unha especie de Dr. Jekyll e Mr. Hyde, que me comportaba dunha maneira no Concello de Ourense e de outra maneira no Parlamento. Bueno, non vexo por que ten que dicir eso. En todo caso, dixo que atribuía eso que podía, como posibilidade, a unha debilidade parlamentaria de miña ou do meu grupo. Eu voulle dicir unha cousa, eu non me sinto en absoluto titular dunha debilidade parlamentaria. Eu aquí teño un voto como teñen todos vostedes, aquela bella consigna, un hombre, un voto, diríamoslo agora, unha persona non un voto. Teño o dereito aos mesmos períodos de tempo nas miñas intervencións que o resto dos grupos, que os use ou non os use, xa é unha cousa que deixo ao meu criterio, lóxicamente. Pode vetar unha declaración institucional, porque precisa ser unanimidade. Quer dicir que non sei a que ven eso de debilidade parlamentaria. Vou dicir unha cousa, aquí faise moitas veces valoración dos resultados, fan os vostedes sistemáticamente, fan unha interpretación dos resultados. Eu vou tamén dicir que o noso grupo, o noso partido, un partido prácticamente local, acadou representación nesta Cámara con un diputado que son eu, cousa que non lograron partidos de categoría nacional. E voulle tamén lembrar unha frase que me gusta moito, que non sei, cando leína fai moito tempo, decía, o primeiro paso é a mitade do camiño. O primeiro paso é a mitade do camiño. O sea, que cando das o primeiro paso, levas un traballo feito inconmensurable. O difícil é o primeiro paso. Bueno, pois o primeiro paso do meu partido foi este, no Parlamento. Entonces, o futuro dirá o que teña que decir. E logo meteuse a falar de cuestións do Concello de Ourense. Non as vou a repetir, unhas cuantas, vou dicir unha cousa, algo lle dirían os compañeiros, porque vostede seguramente sabe de primeira mão tanto do que suceda no Concello de Ourense como eu do Concello de Redondela, que xa tamén lle podo dicir que non é moi poiquiño. Queria responder a algunhas cuestións das que falou, pero non vou perder o tempo porque pareceme tan pouco pertinente falar das cuestións dos concellos concretas e particulares, sobre todo cando todos ustedes teñen representantes tanto no Concello de Ourense como na maioría dos concellos galegos, como tampouco me parece demasiado pertinente de cuestións do Estado cando todos vostedes teñen representacións nas Cortes españolas para falar deses temas sin ter que traelos a debate aquí. Por eso, tanto por un lado como polo outro. Non sei por que temos que falar de cuestións que se debaten no ámbito municipal, e xa para iso teñen representantes nos concellos, como tamén me parece a veces pouco consecuente tratar de temas do Congreso dos Diputados ou do Senado cando todos teñen ali tamén xa seus representantes. Eu, salvo que algunha vez me escape, habitualmente adoito a ceñirme a cuestións do Parlamento e cando falo de algunha cuestión do Concello de Ourense ou de outro sitio é porque hai algunha relación, como nos casos en que dixen, en que son demandas que facemos a Xunta de Galicia ou ámbitos autonómicos. Bueno, eu teño que agradecer que me contestar, que valorara a miña intervención, señor Pazos, porque eu fago miña aquela frase que dicía Picasso, que falen de un inda que sea ben.
No, sí, é así, que falen de unha inda que sea ben, é así como é. Pois gracias por falar de mí. Bueno, outra frase que yo oín a alguén fai moitos anos, creo que escribiu un filósofo, decía: a maioría da xente non quere cambiar o mundo, a maioría da xente o que quere é que lle vaya ben no que hai. Eu tamén penso que é así, que a maioría da xente o que quere é que lle vaya ben no mundo que hai, ou de cambiar o mundo, pois, bueno, pode ser unha minoría de persoas que pretendan cambiar o mundo, e, desde logo, entre a clase política, pois hai moita xente que é así, lóxicamente, para iso está a política, pero digamos que o grosso da xente o que quere cambiar que lle vaya mellor no que hai. No meu caso, no caso da miña labor aquí, teño moi claro para que me votaron en Ourense, e é, como é difícil cambiar o mundo, por lo menos a corto plazo, que lle vaya a Ourense mellor no que hai. E qual é o mundo que hai? O mundo que hai agora mesmo en Galicia é que goberna o Partido Popular, con maioría absoluta. Por lo menos durante 2 anos que quedan, salvo, non sei, salvo algún imponderable verdadeiramente excepcional, anos no que o mundo que hai, desde o punto de vista político, é un goberno do Partido Popular. Iso é o que hai. Entonces, dentro do que hai, e tal e como pensamos que hasta dentro de 2 anos non existe posibilidade de cambiar o mundo, de cambiar ese mundo, de cambiar ese goberno, é que a Ourense lle vaya mellor no que hai. O sea, que lle vaya mellor a Ourense presionando a este goberno que é o que hai. E por eso, pois, eu son bastante, pois, pragmático, sen demasiadas aspiracións utópicas ou crónicas, e falo desta clase de cousas. Por exemplo, non discrimine máis a Ourense, provincia de Ourense, nos programas do Xacobeo. Non discrimine máis a Ourense nesa reticencia a facer soterramentos que son necesarios na cidade, que fan con asombrosa facilidade noutros lados. Falo, por exemplo, pois do soterramento do Otero Pedrallo, do soterramento do Concepción Arenal, que estamos demandando, que non sei porque en Ourense non se poden facer cando se fan o de que son pois consumen unha cantidad inxente de recursos, pero que parece ser que para aí non hai problema, non? Queremos un complexo deportivo, sustituir o campo de fútbol do Couto por un complexo deportivo pois moderno do siglo XXI, témolo dito moitas veces nas comisións, que noutros sitios non hai ningún problema en facelo, unha cousa como é debido. Aí en Pontevedra non hai ningún problema con centro de alto del rendimiento a tutiplé. En Ourense, todas esas cousas parece que hai que pedilas. Aí sí que falaba o señor presidente de que non quere conformarse que as migallas que callan do goberno central. Pois nós tampouco queremos conformarnos coas migallas que callan do goberno autonómico desde Ourense. Un polideportivo novo, que se pode facer, por exemplo, mire, ese polideportivo, ese campo, que é un campo de fútbol, que se teria que convertir en algo moito máis complexo, rocódromo, local, para eventos, faríase con 20 millóns de euros que ustedes están empeñados en darlle a Vigo, inda que non nos queren, por poñer un exemplo. Bueno, e como hoxe estaba xente moi poética, o señor Pazos estaba especialmente sembrado, como se día moitas veces, pois acabou o señor Rueda na súa primeira intervención co eslogan Galicia calidade, e o señor Besteiro logo cambiou, pero non me acordo como foi o cambio, pero bueno. Entón eu vou poñer, en vez de Galicia calidade, vou poñer Ourense prioridade, que rima. E como unha cousa non é incompatible coa outra, vou facer un pareado que non me lo habría planteado. E sáleme así: Galicia calidade, Ourense prioridade. Galicia calidade, Ourense prioridade. Se alguén quere convertirlo nun estribillo pon a canción, doi os dereitos de autor. Gracias. Pois sin haberlo preparado te ha salido un pareado. Bueno, Grupo Parlamentario Socialista, señor Besteiro.
Era Galicia caridade. Agora quedou claro. Moi ben. Bueno, señor Rueda. Señor Rueda, de non a guerra, nada de nada, claro. Eso non tuvo tempo de pensalo. Bueno, xa mo dirá agora, que vai dicir que sí, firmemente, ese non a guerra e sin ningún tipo de peros. Falemos de vivenda. Falaba a xente se apuntaba máis ao rexistro de demandantes de vivenda pública porque ahora vían que a cousa iba en serio. Antes era, foi unha coña antes, os últimos anos. Agora vai. O sea que o que pensa todo o mundo que vou apuntar ao rexistro de vivenda porque non teño vivenda. Teño unha necesidade. Vostede dice que non, que é unha confianza cega nos novos proxectos edificatorios de vivenda pública da Xunta de Galicia do Partido Popular, ese mismo partido que durante 17 anos non fixo vivenda pública. Bueno, si non se convence o que non quere, nin se conforma o que non quere. 31.507 persoas galegos e galegas que se apuntan a ese rexistro de demandantes de vivenda pública. Mire, 22.856 deles apúntanse ao aluguer. Isto é un mensaxe claro. A xente aposta polo aluguer. E, por tanto, nese sentido, lle están mandando un mensaxe claro, non? Que moitos teñen dificultad para mercar, pero si apostan pola medida do aluguer. Si tuveran vivenda, claro. Hai vivenda baleira en Galicia? Sí. Mire, xa non lle digo as 500.000 das que se falan en algúns censos estatísticos. Vamos a poñerlle un quinto, 100.000 vivendas que pode haber. Bueno, esas vivendas son as que a Xunta comprometida podría poñer no mercado do aluguer, intermediando, dando garantías aos arrendatarios e tamén aos arrendadores. Unhas garantías de tempo, eso sí, con compromisos por parte de ambas as dúas bandas. Un compromiso por parte do arrendador de manter unha renta moderada. Que a confianza e que a garantía que impón o público, que impoñería a Xunta de Galicia, intermediando e operando no mercado. Eso que é o que non queren facer vostedes. Execución orzamentaria da Xunta de Galicia nos últimos 17 anos. Claro que sí, señor Rueda, vostede leva 17 anos no goberno. Ou é que renuncia á política que fixo o seu partido durante eses últimos 17 anos? Orzamentos en eses anos, do 2009 ao 2026, 997 millóns. Executados 470. Esa é a súa condena. Eso é o que fixeron durante os 17 anos, por certo, nos que está vostede no goberno. Vivendas baleiras, necesidade de chegar ao lugar, quen está máis penalizado por esa falta de vivenda, que son os mozos e as mozas, e as familias que teñen dificultades para chegar a fin de mes porque non teñen disponibilidade económica, porque o seu salario non lles chega para cubrir as súas necesidades de vivenda. Apostamos por unha medida do Banco Público ao lugar, pero vostede todo o que sexa intervir no mercado lle parece unha obscenidade. Falábamos de sanidade. Eu creo que todos que estamos aquí recordamos cando nosotros pedíamos para a atención primaria e o día seguinte ou 2 días despois recibíamos esa atención. Cando íbamos a pedir unhos análisis nos extraían o sangue e aos poucos días, 4 días, que va, menos, 3 días, tiñamos o resultado desas análisis. Eso é ciencia ficción neste país, porque fai pouco que era así, eu o lembro. Agora temos que esperar, sí, dice vostede, pola folga. Oiga, mire, que a folga foi o 43% dos que non chegaron ao cupo de máis de 4 días, que non chegaban aos 4 días que vostede se propoñía como obxectivo na atención primaria. Pero é que antes desa folga, por certo, según vostede seguida minoritariamente, por tanto, con pouca afección sobre eso, no ano anterior, no 25, o porcentaxe se moveu durante todo o ano 25 entre 32% e 39% de xente que non chegaba a eses 4 días que vostede tiña prometido. Lle parece un funcionamento normal. Un de cada 4 non conseguiu cita no sistema, pero iso é normal. 378.749 personas en lista de espera, máis de 50.000 da última oleada nas listas de espera, e a vostede lle parece normal. Medran os seguros privados e lle parece normal. Por qué? Porque a xente dice, oye, se non me van a atender, vou facer un seguro privado, claro. 20%. Bueno, a mellor é un síntoma dunha gran actividade económica, que a xente inviste, lóxicamente, porque considera que é super necesaria esa opción. Pero iso dá unha marca de como se está percibindo o servicio da sanidade pública, punteira, e como se percibe a necesidade e a realidade da sanidade privada.
vai para nota. Baixas laborais, unha preocupación enorme. Temos unha preocupación polas baixas laborais. E digo eu, pero logo que nos está dicindo que os que dan as baixas laborais, os médicos e médicas de Galicia o fan dunha forma indecente, non o fan dunha forma consciente, non responden... Bueno, alguén, eu desde logo non lle aos traballadores. Quen lle dá a baixa ou lle confirma alta, creo que é un médico, é unha médica. Pero vostede parece que lles bota as culpas desas baixas elaboradas. Algo falla no sistema. Pregúntelle ao presidente do Parlamento, que é inspector médico. A mellor por aí podían funcionar as cousas dun xeito diferente. Pero en todo caso, vostede responsabilizou dese número alto de baixas laborais a quen dá a alta ou a quen dá a baixa, que son os médicos, non son eu, nin é vostede. Falaba en relación ca atención primaria e hoxe todos os sondeos de opinión marcan que a percepción que teñen os galegos e galegas sobre a atención primaria é moi deficiente. E é na percepción dos galegos e galegas o principal problema que ten a nosa sanidade pública. Xa non lle falo en que posto estamos na percepción no ranking de todo. Esperaba que falara de financiación autonómica, señor Rueda. Claro que sí. Dedicoulle 10 segundos na súa primeira intervención. Dunha hora e media dedicoulle 10 segundos. Sí, oiga, está aí, 3 líneas clavadas, 11 minutos. Un presidente que se precie e que defenda un sistema de financiación autonómica. Mire que non se leva falado de financiación autonómica aquí en Galicia, de si boa, mala, esta, a outra, o concerto ou non concerto, a financiación singular. Mire que non se leva falado desto, non? Vostede incluso falou en decembro do 2024, falou, claro, daquelas, en decembro do 2024, el bulo e o fake era que iba a haber condonación da débeda solo para Cataluña. E claro, naquele momento non se falaba de financiación autonómica. Entonces, vostede se veu arriba e dixo públicamente: Galicia necesita, e voulle reclamar ao Estado, 15 millóns para cubrir os servizos públicos porque é o déficit que estimamos naquele momento. Decembre do 2024. Claro, daquelas nadie falaba de financiamento. Falábamos de que a condonación da débeda se iba a producir e só para Cataluña. Ao final veo a condonación da débeda, claro que sí. E chegou para todos os que estamos no réximen común, non para os que están en outras fórmulas como concerto ou cupo, Navarra e País Vasco, excluídas da condonación da débeda. E tampouco nos gusta. 4.010 millóns. Para redondear, mire vostede a cifra de 12.010 millóns de débeda no noso país, pois ora podíamos quedarnos con 8.000. Que dicen que non é boa. Isto non entende ninguén. Digo, eu sento ser reiterativo, pero non entende ninguén. Cando mutualizamos a débeda europea é bon, non? Cando fixemos cando os fondos europeos, a decisión da Unión Europea de mutualizar a débeda de todos os Estados, iso foi unha boa decisión. Non dixeron vostedes, os galegos vamos ter que pagar a débeda dos rumanos. Non, pareceulles ben. Ahora que se fai un sistema de mutualización da débeda, lles parece fatal. E sabe por que lles parece fatal? Porque desde Madrid lles dixeron que non o fixeran. Porque vostede, reiteradamente, ven aquí e nos dice: oiga, os seus compañeiros do Partido Socialista en Asturias e en Castela-A Mancha, oiga, están a favor da condonación da débeda. Cambiar de exemplos. Están a favor da condonación da débeda. Non llo dicen esas nas reunións cando se xuntan? Si, home, diciu públicamente. Hombre, pois logo terá que volver a chamar ao presidente da Xunta, do presidente do Principado, que acepta públicamente a condonación da débeda. Dixolle que non. Pero como se fía? Asturias dice sí a condonación da débeda. Si, home, pois estamos na condonación da débeda. Despois vamos co financiamento. Estamos coa condonación da débeda e Adrián Barbón, o presidente de Castela-A Mancha, dice que sí que van a aceptar. Home, claro que van a aceptar, porque lles parece boa a condonación da débeda. Vostedes non. Bueno, algúns, os de Valencia están encantados. Os do Partido Popular non dicen ni mullos de Murcia nin lle conto co sistema de financiamento. E agora é así, cando ten que explicarlle a todo o mundo que lle reduzcan a débeda a Galicia é malo, bueno, como explican vostedes as cousas, non? Porque, ao final, evidentemente, xa sin poñer ningún exemplo, nin pensar que esos cartos se podan investir en servizos públicos, que se pode, eso sí, actuando sobre a faceta e a parcela dos ingresos fiscais, claro que sí. Pero xa partindo deso, home, coincidiremos en que a situación financiera de Galicia é millor con 8.000 millóns de débeda que non con 12.010 millóns de débeda, non? Hasta aí podemos chegar. E é aquí cando un presidente de primeira que leva falando e desprestigiando o sistema de financiamento autonómico ven a esta tribuna e defende cal é o seu modelo de financiamento autonómico. Pero non tuvemos a suerte nin o placer de escoitar cal é a súa posición. Nós, o resto de partidos, temos unha posición.
discutímola, podemos estar de acordo ou non, eu non comparto a decisión de financiamento autonómico do BNG, pero entendo as súas razóns políticas, pero non as comparto. Pero a do Partido Popular non a coñezo. máis alá de que lo que es de todos, lo decide de todos. Hombre, un pouco de liderazgo nesta cuestión, non? E non superemos eses. A mellor é que o problema que hai é que non lle deixan falar deso. Ese é o problema. Porque o que quero traer aquí, o que trouxen aquí neste debate, é que partamos desa cifra e mellorémola. Pero para iso hai que falar co goberno. Non se pode dar a escapada por resposta. E, sobre todo, vostede ten que garantizar que o acordo tamén o ten que as comunidades do Partido Popular. Non é capaz, porque non teñen unha posición, non son capaces de vir aquí a defender o financiamento autonómico. Cando eran 587 millóns e vostede pedía 500, é un desastre. A condonación da débeda, nada de nada. Non nos negamos a falar co goberno porque eso, claro, queda mal. Non podemos falar porque lle prometimos a Feijóo de que non falaríamos e que deso seríamos absolutamente dilixentes. Incluso plantearíamos algún recurso de constitucionalidade que supoño que está a caer. Sea valente. Plantee un esquema, o seu modelo de financiamento autonómico. Traiga aquí a aumentar competencias en capacidade fiscal, en autonomía fiscal. Seamos capaces nós tamén de recaudar máis impostos. Aí xa nos veremos como estamos ca conta, non? Porque cando se trata de facer bonificacións fiscais, baixar impostos está ben, pero se tuveran vostedes a responsabilidade de recadar os impostos directos que recada o Estado, xa veríamos como nos lucía o pelo. Aí sí que non queríamos ter autonomía, porque neste país quen cobra os impuestos xa sabe quen é, Pedro Sánchez e os alcaldes e alcaldesas, porque a Xunta de Galicia, aínda que ten a responsabilidade, ten unha capacidade de gasto público por riba do 40%, non recada impuestos, faltaría máis. Por tanto, así non teño que repostar diante dos veciños e das veciñas sobre os servicios que a Xunta de Galicia presta. Pero como lle falta valentía para pedir ese autogoberno, que, por certo, falando de autogoberno e falando de competencias, señor Rueda, xa sabe vostede que a máis competencias, maior financiamento. Bueno, o panorama que poden enseñar vostedes non é comparable. Por suposto, non co goberno que presidiu Emilio Pérez Touriño, que conseguiu 10 competencias en 4 anos. O brillante bagaxe da Xunta de Galicia do Partido Popular é unha en 17. Non estamos para chufarnos, En materia de industria, agora volveu outra vez o hidroducto. Tiñamos entendido que xa esa posición estaba defendida tanto polo goberno como por Enagás. En todo caso, vostede sabe perfectamente que esa reconsideración a 5 anos se basa fundamentalmente en que a produción de hidróxeno non vai a chegar hasta esa fecha. Por tanto, vostede o sabe absolutamente. Bueno, pode negalo ahora, pero se o nega, evidentemente, estará demostrando pouco cuestión e pouco coñecemento sobre a cuestión. A única medida industrial é ampliar o capital público de recursos de Galicia. Non nos dicen quento nin como, que tamén me parece, bueno, pois de vir aquí a anunciar esa medida estrela, o lógico é que nos dé máis información sobre eso, porque dá a sensación que xa vamos a ter o mismo lío que con Altri, que non vamos a poder ter información, que isto é unha empresa tamén participada por privados, non sabemos se todo o desenvolvemento de capital está feito por todos, cando será, teño ganas de ir a esa xunta, inda que sea como invitado, non como accionista, pero teño ganas de ir a esa xunta xeral de recursos de Galicia para ver o que se fala, previsións de beneficios, en definitiva, estas cousas que lle preocupan aos accionistas nas empresas, non sei se o saben, pero os accionistas cando chegan ali queren preguntar que hai de lo mío. Bueno, pois esperemos a que efectivamente esa xunta xeral se faga e veiremos esa aposta por esa cuestión, non? Bueno, presume vostede dos planes estratégicos industriais, 14, bueno, prácticamente, salvo algún, están casi todos paralizados. E por qué? Porque chegan fondos europeos, chegan fondos do Estado, pero outras comunidades, cando apostan realmente por unha iniciativa, están dispostas a poñer tamén cartos da propia autonomía. Sí, hai moitas autonomías, algunha do Partido Popular, Valencia, por exemplo, que apostan por unha iniciativa estratégica. Cando todo é estratégico, créame, señor Rueda, nada é estratégico. E ese é o problema que teñen vostedes, o que teñen tamén con Altri, porque non tiñan plan B. Todo apostado a Altri, todo. Porque non había outros proxectos industriais para a provincia de Lugo, claro que non. Onde estaban? Que levamos traballando con esos proxectos industriais de Lugo a intemerata, non? Eu lembro, cando era concelleiro no Concello de Lugo, e vostede xa defendía aquel Lugo Impulsa. Onde vai, 25 anos, Sí, eu me lembro, deso teño boa memoria, Donde vai o Lugo Impulsa?
E, sin embargo, na planificación enerxética era fantástica. Na primeira reunión de saída era fantástica a planificación enerxética do Estado. Ora xa non é tanto. Hai outras ampliacións de rede eléctrica na provincia de Lugo, pero esa non lle interesa falar nada. Galicia recibiu 4.830 millóns de fondos Next Generation. Fondos dos cales 3.079, se as cifras son correctas, foron executados directamente pola Administración do Estado, o 80% das persoas beneficiarias son PEMES e autónomos, o cal confirma que os fondos europeos están chegando á economía real. Non? Mentres tanto, a Xunta mantén 700 millóns sin executar a este tempo. 700 millóns. Bueno, e despois pide, no, queremos gestionalos nós. Oiga, isto pasa como a PAC. Sabe que o seu partido, a dereita europea, está defendendo nada de regionalizar os fondos, sino centralizalos. Curiosamente, aí compartimos nós, o Partido Socialista, a opinión que ten usted. Pero vostede parece que non ten moito peso en Europa, porque a dereita europea vaille por outro camino en relación cos fondos europeos. Faleille de autogoberno, faleille da irresponsabilidade fiscal, non? Bonificacións fiscais, pero non quero recaudar os impostos, porque eso, claro, me xenera un conflicto cos veciños e cas veciñas. Finalmente, falaba da delegación de Buenos Aires, hai que celebrar un caso, é dicir, para o Partido Popular xa non son embaixadas de Cataluña que solicitaban a embaixada. Ora nós vamos ter unha delegación que non é embaixada e iso seguro que ademais é unha boa noticia. Pero o que esqueceu dicir vostede é que o seu partido, o Partido Popular, votou ata en 2 ocasións en contra de darlle a nacionalidade española aos descendentes de españois. E, por tanto, tamén os galegos e galegas, que ata de agora somos galegos e galegas e tamén españois. Eu eso sí que o defendo. A última vez foi ca lei de memoria democrática. Eles votaron que non e vostede calou. Faláballe das autoestradas e faláballe da coherencia. Non é moi coherente pedir a gratuidade e non dala en Galicia. Isto é incoherente totalmente. Eu podo entendelo ademais, que un pida a gratuidade, nós defendemos esa gratuidade, por certo, hai un incremento nas bonificacións do 75%. Unha persoa que se desprace, é unha curiosidade nada máis, pero creo que lle interesa. Unha persoa que se desprace entre 20 días ao mes para ir a traballar ou estudiar, paga 89,25 euros mensuais, incluídas as ridículas bonificacións das peaxes que ten instalada a Xunta de Galicia nesa autoestrada. Poñamos o mesmo caso, pero para unha persoa que se despraza tamén eses 20 días ao mes entre Caldas de Reis e Santiago. Un tramo de autoestrada lixeiramente máis longo paga 49,50 euros. Bueno, abonda xa de demagoxia, non? A cuestión está clara. Pero o importante é a coherencia de decir, se eu pido a gratuidade da AP9, home, tamén estarei disposto a darlle a gratuidade ás autoestradas de Galicia. Remate, por favor. Remato enseguida. Gracias. Remato xa. Política social. Outra vez co dos 3.000 millóns. Bueno, ahora xa temos a cifra, eran 2.500, ahora xa temos unha cifra estable que son 3.000 millóns. Non sabemos de onde veñen, moito me temo que serán moitos deles da época de Mariano Rajoy, pero volvo a dicir unha vez máis. Eso non lo debe o Estado, reclamemos. Oye, por recursos de constitucional andamos moi lixeiros, pero para reclamar 3.000 millóns logo non podemos reclamalos. Pero que tipo de goberno é este? Reclamémoslo, sigamos adiante. Remato nada en un minuto. Remato nada. O peixe, simplemente que teima co bono peixe, pero non é certo. Afinal, vai haber bono peixe este ano ou non? Ya veremos, yo dirá. En todo caso, é consciente unha cuestión que me parece perfecto que se reclame esa reducción do IVA. Remato, de verdade. Remate, por favor. Unha reducción do IVA me parece importante, pero vostede sabe que cando hai unha caída do consumo, realmente lle parece que esa é a medida que vai a contribuir a que haxa máis consumo de peixe. Gracias. Bueno, eu teño as miñas dúbidas. E finalmente, pactar con Vox. Antes de repetir eleccións e dar inestabilidade, non pasa nada. Señor Besteiro. Esta é a conclusión. Gracias, presidente. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón.
Señor Rueda, creo que hoxe é un gran día porque os galegos e galegas poden velo en directo na TVG. Hoxe poden velo sin filtros e puideron escoitar, igual que escoitei eu, que un presidente que di que está polo respeto, a líder da oposición díxolle que era unha sectaria, que non me enteraba e que decía burradas. Sí, escoiten, señores conselleiros do Partido Popular, xa sei que non lles gusta, que non están acostumbrados, pero isto chámase democracia. Vou a repetilo. Sectaria, non me entero, digo burradas e xa non vou entrar nas súas declaracións infames, utilizando a violencia e divulgando mentiras a respecto do BNG, porque utilizar así algo tan grave o único que fai é retratar a súa catadura moral, señor Rueda. E veu crispado, moi malhumorado, sempre con esa superioridade moral, non? Xa non só reparte carnés de vos e malos galegos, sino tamén de quen é nacionalista ou non. A verdade, vai avanzando vostede e demostrounos coas súas respostas que a vostede non lle gusta escoitar. Vostede falounos non de diálogo, pero que veu aquí é a insultar e a difamar a oposición. Di vostede que non quere polarización, pero que ven aquí é a intentar importar a crispación madrileña. E, sobre todo, eu creo que hoxe a súa intervención retrata como presidente do estancamento e retrata tamén o seu fracaso. Porque vir aquí, casi 20 anos despois de estar gobernando, a facerlle oposición ao bipartito é o mellor retrato da súa incompetencia e da súa incapacidade. E tamén hoxe quedou retratado que a vostede molestalle moito, non, moitísimo, que neste país haxa unha alternativa de goberno ao Partido Popular. É algo que non soporta e que lle dá urticaria. Eso é o que lle molesta. Por iso, en vez de defender a acción do seu goberno, ven aquí a facer de oposición da oposición. E alégrome, señor Rueda, porque vai facendo prácticas para o que lle espera dentro de 2 anos. Sí. Vostede di que está en contra do xenocidio en Gaza, pero por que votou aquí en contra de condenalo? Vostede di tamén que non lle gustan as guerras, pero que na súa intervención, que ten tempo ilimitado, non tuvo ni un minuto para decir con claridade que condena os bombardeos en Irán porque son unha agresión que non se pode permitir. Non. Di vostede que é un pacifista, pero a verdade o que está apoiando é o belicismo. E dígalle aos gandeiros e as gandeiras deste país que o belicismo da Unión Europea é bon porque vai a supoñer un recorte dos fondos agrarios que van a recibir. Explíquelle a oportunidade que teñen nese belicismo. Ou explíquelle tamén a xente do mar que está pasando por unha situación realmente dramática. Mire, estar en contra da guerra e estar en contra do belicismo non é o rollo de sempre. É a única posición decente e con futuro para darlle unha oportunidade á humanidade. Polo tanto, señor Rueda, reitero, póñase do lado correcto da historia e demóstreo votando a favor das propostas que traeremos de resolución do BNG. Logo, tamén lle molestou que fixera un comentario sobre algo que é unha evidencia, que son as inxerencias do Partido Popular no Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, porque que vostedes están tan afeitos a mandar de maneira autoritaria que non soportan que a xustiza lles diga que non están cumprindo a lei. E veu aquí a dicirme que non, que o PP está pola independencia xudicial. Controlaremos a sala segunda desde atrás, o portavoz do Partido Popular. É que
non nos tomen por parvos, señorías do Partido Popular. Ese cambio faise despois de toda a presión que fixo vostede e que fixo o sector eólico porque queren seguir tendo barra libre para o espolio. E logo tamén creo que as súas intervencións pois son moi reveladoras, non? Eu tamén me chamou a atención o que dixo sobre vivenda, non? Agora a xente sabe que vai en serio. Claro, que estiveron 17 anos rindos en materia de política de vivenda. Non, o problema é que xa llo dixen máis veces, é que vostede de cada 2 anuncios que fai, 3 son mentira. Entón, dignos, agora imos en serio. Ben, e dime que eu teño que ir a visitar vivendas. Vale, a mí o que máis me gusta visitar é o Instituto Galego de Estadística. Gústame moito coñecer os poucos datos que podemos ter do seu goberno, porque tamén aí vostede quere controlar ese instrumento. Pois ben, cando visitamos os datos oficiais, claro, xa lle dixen o número de vivendas finalizadas, pero sabe cantas vivendas se iniciaron en 2025? Entre as de promoción pública e de promoción privada, Vostede, que ahora se está tomando moi en serio. 485. E sigue repetíndonos o mantra de que vai haber 20.000 vivendas protegidas novas. Señor Rueda, deixe de enganar a xente. E tamén supoño que non lle informaron ben, pero non toda a vivenda financiada con fondos públicos ten a cualificación de permanente. Polo tanto, se vostede está de acordo coa proposta que lle facemos desde o BNG, trae unha lei de lectura única para facelo ou traémola nós e apoiará, porque di vostede que está de acordo con esa medida. Non está toda a vivenda. E eu fixenlle unha pregunta moi clara que lle interesa a todas esas persoas que están aí fora e que non teñen acceso a unha vivenda digna, a todos os mozos e mozas que queren construir o seu proxecto de vida ou a todas as familias que, aínda tendo un traballo, hoxe as pasan canutas para pagar a vivenda porque os prezos non paran de subir. Propuxémoslle, señor Rueda, que compre todas as vivendas de promoción pública que se poñan no mercado. Non sei se a señora conselleira quere intervir. Eu deulle a palabra, non teño ningún problema que interveña, pero a min que me interrumpan, pois non me gusta, a verdade, señorías. Non dialoguen, por favor. Vanse a descalificar nos próximos 5 anos 14.000 vivendas. Vostedes xa deixaron que se descalificaran 7.000 sin comprar ningunha. Eu fagolle unha pregunta moi sinxela. Van a comprar todas as que se poñan no mercado? Sí ou non? Conteste, é que é moi fácil, señor Rueda. Teno moi fácil. E tamén lle fixemos máis propostas. Por que non compran vivenda para poñela en aluguer? Porque non é verdade que só se podan construir novas vivendas. É que miles de vivendas vacías no noso país, moitas delas nas cidades, que xa están construídas, que son habitables e que se poden poñer a disposición da xente que as necesitan. A pregunta, señor Rueda, é por que non o quere facer? Esa é a pregunta que ten que responder. Que pasa? Que como propón o BNG, vostede ten que decir que non? En fin, non me parece unha boa solución. Fixo tamén vostede unha insinuación desas que acostuma a facer de que houve aquí ameazas en relación co tema dos incendios. Non sei, eu teño moi claro. A min dóeme cada vez que arde este país e o que quero é que o goberno que teño se poña as pilas para evitar que volva a pasar outra catástrofe. Sabe o grave? Que aquí sí que houve amenazas, sí, escoitámolas pola mañá a vostede, que amenazaron os concellos a respecto de se aceptan ou non as súas condicións cando teñen que asinar un convenio, intentando culpabilizalos a eles dunha xestión forestal que é un desastre e do abandono que vostedes teñen no medio rural. E, señor Rueda, vostede tampouco dixo nada sobre se vai cumprir o seu compromiso de limpar as franxas de protección en todos os concellos de menos de 10.000 habitantes. Dígollo porque queda pouco tempo para facelo. Vai no facer ou era outro titular máis seu para a TVG? E permítame agora entrar nun tema que me parece moi importante, porque eu teño moi
que o futuro de Galiza pasa porque teñamos máis industria, máis innovación, máis proxectos de vanguarda e de futuro. E vostede ven aquí sempre con ese discurso non xa tan bello, non, que levan desde os anos 90 con el, de que nós non queremos que haxa industria. Non, nós queremos que haxa industrias potentes, que haxa industrias innovadoras e de vanguarda. Sabe cal é o problema? Pois que o seu modelo industrial é altri a megaminería contaminante e o espolio eólico deste país. O seu modelo é vender Galiza ao mellor postor. E, mire, voulle explicar algo que, ademais, creo que se entende moi ben. Mire, fíxese se nós estamos porque haxa industrias e transformación da nosa economía, que cando tivemos oportunidade de gobernar, fixemos un concurso eólico para que o vento galego, en vez de ir ao lobby eléctrico de industrias de fora, se utilizara para que as PEMES destes puideran desarrollar proxectos industriais. E sabe que fixo vostede cando chegou ao goberno? Anulalo con mentiras, única e exclusivamente para seguir defendendo o espolio eólico. Entón, señor Rueda, de que me está falando? Si foron vostedes, ademais, quen paralizaron o sector. E logo, encima, ten a osadía de ridiculizar propostas, que son propostas beneficiosas para este país. E claro que temos dereito a ter unha tarifa máis baixa, porque hai unha tarifa única por unha decisión política do Estado español, non porque teña que habela. Sí, é que, non, por que ten que haber unha tarifa única? Porque lle interesa a Madrid, que non produce enerxía, pero é unha gran consumidora. E os galegos e galegas interesanos eso? Pois nós decimos que non, que o que nos interesa é ter unha tarifa máis baixa. Por certo, os vascos negociaron con Mariano Rajoy unha tarifa eléctrica máis baixa para as súas empresas e vostede nin tan siquiera se atreve a enuncialo. E logo, imagínome, señor Rueda, que os que lle escriben os discursos, igual que a mí, non? Tamén lle informaron mal, porque en Muras o acordo non está sobre os beneficios do canón eólico, está sobre, fora deso, e son a maiores do que significa o canon eólico. E vir aquí con que o noso modelo en Muras, non. Muras, que teña tantos eólicos e ningún beneficio, era o modelo do Partido Popular. E o que fixo o alcalde foi poñer a luz gratis, cando vostedes o único que facían era darlle beneficios ao lobby eléctrico, estafando a xente do noso país. E logo, en fin, dígonos que hai moitísimos proxectos que transformaron a economía do país. Pois díganos onde, vamos a visitalos. Cales son? A fábrica de neumáticos que anunciou que habería. Vostede o único que fai é anuncios e anuncios e anuncios que logo non se materializan en nada porque non ten nin de país e tampouco non ten nin a intención de telo. E non se disculpou aínda cos traballadores deste país, señor Rueda. Débelles unha disculpa. Galiza é a segunda comunidade con menos baixas laborais. E vostede veu aquí a criminalizar a traballadores e traballadoras que están de baixa, a intentar que non se poda exercer un dereito fundamental como é poñerse de baixa se estás enfermo ou se tes unha depresión, señor Rueda. E se vostede non é capaz de poñer o sistema sanitario a funcionar para que se axilicen as baixas, eso non é culpa dos traballadores e das traballadoras, é a súa incompetencia e son os seus recortes. E claro que está introducindo unha privatización a través das mutuas. Por que non se contratan máis inspectores? Por que non se contrata máis personal médico? Señor Rueda, discúlpese cos traballadores e coas traballadoras. E tamén sorprendeume que lle molestou moito que falamos dos chiringuitos. Vostede fixe un acto para falar sobre o importante que era as competencias en materia do litoral e o titular que deu é Galiza estrena a costa con un récord de chiringuitos nas playas. E logo decían, previsión de 320 máis até outubro. E ora parecelle mal que llo digamos. E encima con mentiras. Sí. Non, tranquilas, xa lle vou a explicar por qué.
Tamén, se quere, vostede pode participar do debate, porque lles costa moito escoitar, e que xa sei que teñen un problema coa democracia, pero, por favor, polo menos o día do debate do Estado-Nación, un pouquiño de decoro. Un pouquiño solo este día. Pero decíalle que eran mentiras. Sí, porque o señor repite que nós estábamos en contra das competencias do litoral. Mentira. Repite que estábamos a favor do recurso. Mentira. É que é mentira. E cando un goberno ten que justificarse e construir o seu discurso sobre mentiras, o único que demostra é a súa incompetencia, a súa incapacidade e que non ten nada que ofrecerlle aos galegos e ás galegas. E remato xa, señor presidente, con dúas cuestións moi breves. Unha, señor Rueda, vostede di que defende o bilingüismo. Sin embargo, estamos vendo como unha das linguas que hai en Galiza se desangra, sobre todo entre a xente moza, por que ese decreto e que esa política vai en contra dunha destas linguas, por que non fai absolutamente nada? Será, señor Rueda, que o que quere é o monolingüismo en castelán? Señorías, remato. Creo que este debate deixa en evidencia que temos a un presidente estancado que o que nos deixa é unha Galiza máis débil, que temos un país que ten enormes fortalezas e que o que necesita é un goberno que realmente confíe nel. Lamentablemente, temos a un goberno acomplexado, a un goberno que non pon a funcionar toda a riqueza que hai neste país e que destaca o que máis nos une a todos e a todas, que é o galego. Estou convencida de que neste país hai moitas cousas que están cambiando e hoxe quedou en evidencia que vostede, señor Rueda, non está á altura dos galegos e das galegas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos. A verdade é que sei que respostar a todo non me dá vida en 15 minutos, isto é imposible, pero así por resumir, yo decía ao principio, mire, lles molestan os éxitos do cine galego, que despois lles vai reñir a señora Pontón por interrumpir o orador no uso da palabra. Home, se sean vostedes polo menos educados, seguindo os criterios da súa lideresa. Decía que lles molestan os éxitos do cinema galego. Lles molestaron tamén hasta os disfraces dun conselleiro no Entroido. Lles molesta tamén que demos licencia para chiringuitos. Pero ven como tiña razón cando digo que son especialistas en atopar o pelo na sopa e que viven vostedes instalados na amargura permanente. De verdad, señorías, que pereza dá debatir con vostedes. Que pereza. De verdad, que pereza. Mire, eu parto dunha base a ver se conseguimos chegar a un acordo mínimo. Nós estamos moi satisfeitos do balance que fixo o presidente no Ecuador da legislatura. Estamos satisfeitos porque o presidente está cumprindo os deberes que lle puxeron os galegos. Non os que lle puxeron vostedes. Os que nos poñan vostedes, a verdade que nos dan bastante igual. Nos escoitamos ao presidente, pois, facer propostas para manter a senda de crecemento, para mellorar o funcionamento dos servicios públicos, para atraer investimentos que creen emprego de calidade, para desenvolver ao máximo potencial dos nosos sectores claves, propostas para facer de Galicia un sitio todavía mellor para os galegos, propostas que implican compromisos claros da Xunta de Galicia,
pero sen esquecernos de que tamén é imprescindible o compromiso de outras administracións para poder construir unha Galicia mellor. Parece bastante razonable. Ofrecemos lealdade, demandados lealdade. Nós non falamos aquí de Pedro Sánchez porque lle teñamos moita manía e teñamos moito interés por saber como funcionan as cousas en Moncloa ou na Castellana. Nos falamos de Pedro Sánchez porque cando denunciamos que hai fochancas nas estradas nos referimos ás estradas galegas. Cando hai retrasos no servicio de ferrocarril nos referimos aos ferrocarriles galegos. Cando suprimen paradas en estacións de ferrocarril nos referimos a estacións de ferrocarril galegas. Cando pedimos que nos traspasen unha autovía, non é unha autovía de Madrid, queremos que nos traspasen a AP9 que é galega. É fácil de entender. Por certo, para os de pactar coa ultradereita, vostedes saben cales son os dous grupos que están bloqueando no Congreso agora mesmo o traspaso da AP9 Galicia? Pois os socialistas e Vox. A ver se conseguimos que rompan vostedes os seus pactos coa ultradereita e que Galicia, por fin, poida conseguir a aspiración lexítima de xestionar a súa vía principal. Non é moito pedir, señorías. Mire, eu estou seguindo estes días así con bastante interés, non sei se vostedes tamén, a Artemis 2. A verdade é que é moi interesante, nos está dando unhas imaxes magníficas e outro día escoitaba como os astronautas describían con emoción o lado oculto da Luna. A verdade que a expresión que utilizaron me parece moi acaída para describir as propostas que hoxe a oposición. Decían, unha vasta extensión da nada. Oye, clavao, exactamente o que fixeron vostedes hoxe aquí. Trouxeron demagoxia, trouxeron populismo, a repetición de letanías 1000 veces repetidas e que 1000 veces lle dixeron os galegos que non as. Vostedes siguen igual, vostedes ya lles igual. Señor Ojea, a ver, home, non se me pode enfadar porque non falemos de Ourense e depois enfadarse comigo porque falo de Ourense e que falo con vostede. Eu claro que falei con vostede das cousas que dixo. Eu non falei da xestión do Concello de Ourense. Non se confunda. Eu falei dos impedimentos que está atopando a Xunta de Galicia para investir en Ourense. E aí vostedes teñen algunha responsabilidade. Eu o que lle fago é un chamado a sensatez. Mire, comenzou vostede citando a Julio César con aquelo de Memento Mori. Eu vou non citar tamén, pero con outra frase. Aquela de ti tamén, bruto. Entón, eu o que lle animo é a continuar a senda de diálogo que tiñamos o ano pasado. E que non se me pase vostede o lado oscuro do ordenón a todo, porque entonces, ademais de ter unha sigua representación, xa lle anticipo eu que va a ser unha breve representación neste Parlamento. Aquí os galegos nos poñen para facer e non para bloquear, que para bloquear xa está o bloque. Miren, pedimos, aclárolle, porque decía vostede que non pediron, pidan vostedes a baixa do IBI para a carne. Nós pedimos a baixa do IBI para a carne. Sí, para a carne, para o peixe, tamén para a conserva e para os produtos agrícolas. O que non nos fixeron foi caso. Pero pedir, pedímola. E en canto a esa teima que ten vostede con que lle traslademos a Vigo, a Ourense, as investimentos que pon pegar Vigo, pois eu creo que o mellor que poden facer é reunirse o alcalde de Vigo co alcalde de Ourense, que, permítame a intuición, eu creo que vanse levar bastante ben, porque entre iguales rara vez non se recoñecen. Señorías do PSDG, nos anunciou solemne o señor Besteiro, o Partido Socialista no país. Señor Besteiro, o seu problema non é ese, o seu problema é que o país non cree no Partido Socialista. Non sei se se decatou disto. Voulle dar algunha pista. Mire, ver a secretaria de Organización, a número 2 do PSDG, que é de Lugo, aplaudir nesta Cámara mentras se evidencia que Lugo queda sen electrificación industrial para toda a provincia, non vai axudar. Créame vostede que non. En todo caso, hai algunhas cousas que di vostede que me levan a duda. Vostede fíxose nacionalista, señoría. Porque claro, eu falar da débeda, eu non sei se entende vostede que todo cidadán galego asume dúas débedas. Unha débeda autonómica e unha débeda nacional. É fácil de entender. E europea tamén, efectivamente. Entonces, se nos quitan
parte da débeda autonómica, pero nos duplican a débeda nacional. Sí, xa entendo que vostede chupa o dedo, evidentemente. Ahora sí que explicou vostede perfectamente por que vostede defende, efectivamente, chupa o dedo e defende tamén o da débeda nacional. Está vostede hoxe sembrado. Mire, vou aclarar unha cousa que dixeron os dous porque me preocupa e porque creo que, home, polo menos debería darlle certa credibilidade aos datos que manexa o seu goberno. O seu goberno. Falou vostede das dificultades para acceder ao médico de atención primaria. Eu teño este gráfico aquí, non sei se o recoñece vostede, é do CIS. Non me fío moito do CIS, non lle vou engañar, pero, bueno, polo menos neste caso, claro. Mire, mide 3 variables. Cuando lo ha necesitado a su médico ha podido consultar, cuando no lo ha necesitado, pues simplemente no lo ha necesitado, y alguna vez ha necesitado consultar y no ha conseguido cita con su médico, que creo que é o que lles preocupa a vostedes. Sabe quen ten o porcentaxe máis baixo de dificultades de acceso aos médicos de atención primaria de toda España? Señoría, síntase orgulloso, a comunidade autónoma que vive vostede é Galicia, e deberían de ter vostedes un pouco de respeto. Primeiro, polos datos e segundo, polos gobernos que posibilitan que efectivamente os galegos sexan os menos perxudicados á hora de acceder ao médico de atención primaria de toda España. Pero a vostede isto, que máis lle dá? Verdad que sí, señor Besteiro? Dixo vostede que a decisión do seu goberno mellorou a vida dos galegos. Eu preguntou o presidente Rueda. Doulle pistas. A gratuidade das escolas infantis, que parece? A vacinación máis completa do mundo, que lle parece? As rebaixas de impostos aos galegos das clases baixas, que lles parece? A gratuidade da matrícula universitaria, que lle parece? A reducción do desemprego, que lle parece? A reducción da pobreza, que lle parece? Non sei, os novos tratamentos médicos, as casas niños, as casas do maior. Home, señoría, vostede me parece que o problema que ten é que non coñeza ningún galego, porque senón non se explica que diga estas cousas. De verdad. E veunos a falar, en isto coincide coa señora Pontón, cos agasallos que lle fai este goberno ricos. Vostedes o problema que teñen é que non resisten unha mínima revisión da súa biografía. Mire, vou enseñar un gráfico que igual lle aclara algo. Recadación de imposto do patrimonio en Galicia. Este é o agasallo que este goberno lle fai aos ricos. PSDG-BNG, 2006-2007. 1 millón de euros en recaudación de patrimonio ao ano. Os 2 anos últimos de goberno non aparece nada porque suprimiron vos cero. E actualmente o PP está cobrando 40 millóns de euros do imposto de patrimonio ao ano. E resulta que os que facemos o agasallo ricos somos nós. Vostede non ten nin memoria nin vergoña, señoría. E francamente empeza a ser un pouco preocupante. En fin, eu de verdad empeza a preocuparme certas cousas que yo decir. Defender o tema da dependencia coa débeda que teñen vostedes e o que está pasando, e xa o tema da transparencia alucinante. Vostede ten sospeitas porque aquí se contrata cunha empresa na que traballa unha irmán dun cargo público. Preocúpalle moito. Eso sí, que unha empresa teña como único cliente a Plus Ultra e como único provedor ao señor Zapatero e as súas fillas, iso parece o máis normal do mundo. Si ese é o criterio que teñen os socialistas, é que, permítame, hoxe lle aplaudo eu desde aquí. De verdad, están vostedes que o rompen. É increíble, señorías. É increíble o que hai que escoitar aquí. Señora Pontón, teño que darlle unha mala noticia. Nin existe goberno alternativo, nin vostede preside, nin o goberno, nin o Parlamento, e, en realidade, o que vostede é a triple perdedora das eleccións autonómicas. 3 veces se presentou, 3 veces lle dixeron os galegos que non. Eu creo que 12 anos xa dá para ir asumindo certas píldoras que vostede parece non estar disposta a tragar. Faloume vostede de insultos. É que viu vostede a falar de insultos. Señora Pontón, cales quere que lle relate? Os de hoxe ou lle fago un resumen xeral?
Os de hoxe, presidente do estancamento, impresentable, desleal, mentiroso, sen palabra e acomplexado. Ai, perdón, que eran os piropos este. Disculpe. Ahora digo yo os xerais, mire, racistas, panda de psicópatas, matóns, herdeiros do franquismo, asasinos, corruptos, mafiosos, machistas, bulo presidente e a última mención, presidentiño. Que respetuoso é o BNG. Home, un deputado seu, señoría, un deputado seu. É que, home, xa non coñezo os seus deputados, é un problema. Mire, ten vostede unha teima, eu ya quero aclarar. Mire, este grupo, o 100% deste grupo, comparte absolutamente a dor por Palestina e polos seus mortos. O que non comparte é o seu odio a Israel. E quero aclarar unha cousa. Si, se quere doulle mostras, doulle mostras. Leian, é certo que comparten petróleo. Tamén comparten que os seus cidadáns están gobernados por dúas dictaduras repugnantes a que vostedes defenden cada vez que se trae aquí unha resolución para intentar condenalas. Pero iso parece que lle dá igual, porque para vostede é importante decir non a OTAN, cuestión que entendo, porque de todos e para todos é evidente que vostede é moito máis do Pacto de Varsovia. Iso témolo claro todos dende fai moitísimos anos. Sí, señoría, claro que sí. Mire, eu escoito decir algunhas cousas que de verdade me empezan a preocupar, pero hai mentiras que non podo... Dite vostede que pedimos unha soa competencia. Non, señorías, pedimos moitas. Conseguimos unha tendo que ir hasta o Tribunal Constitucional, que, por certo, esa que conseguimos, que non é unha competencia menor, que é a competencia sobre o conxunto do litoral na comunidade autónoma con máis litoral de toda España, a conseguimos sen o seu apoio. Porque unha vez máis, sí, señoría, unha vez máis, vostedes estaban sumándose á postura do señor Besteiro, que decía que era imprescindible a reforma do Estatuto para que accedésemos a esa... E todavía dicen que non. É unha cousa increíble, pero que está recollido nas actas deste Parlamento, que non saben vostedes nin sequera o que votan. É unha cousa francamente triste. Mire, señorías, eu xa teño poucas esperanzas, sinceramente, de que podamos chegar a acordos, porque vostedes non son libres para chegar a acordos. O señor Besteiro ten que facer o que lle mandan de Ferraz e a señora Pontón parece incapaz de librarse do férreo control dos coronéis da UPG. Pero Galicia precisa outro tipo de líderes. Galicia precisa líderes valentes que non teñan as mans atadas, que poidan tomar decisións sen atender a máis interés co interés de Galicia. E por iso, fai 2 anos os galegos elixiron sabiamente. Elixiron a un líder cunha visión clara, de futuro, un líder con determinación, para tomar medidas valentes, e un líder tamén coas máis libres para actuar sen máis ataduras que a fidelidade que adquiriu cos galegos. Un señor que se chamaba Peter Drucker, para moitos o máis influente pensador no ámbito da administración, deixou escrito que a xestión é facer ben as cousas. E o liderado é facer as cousas correctas. Resulta evidente que somos maioría dos galegos que creemos que temos un presidente que está a facer ben as cousas e que ademais está a facer ben polos motivos correctos. E ese é o mellor aval para completar con éxito esta legislatura. E por iso estamos tan satisfeitos. E por iso están vostedes tan enfados. E eu, por certo, señoría, o que non me resisto a que veña vostede aquí a darnos leccións sobre cales son as amistades que temos uns e outros, no ámbito nacional e no ámbito internacional. Lle decía que non compartimos a súa fascinación polas dictaduras. Pontón, do BNG, sobre la muerte de Castro, se va un referente para quienes creemos que es posible un mundo más justo. Bloque Nacionalista Galego saluda al presidente Daniel Ortega por toma de posesión. Son ejemplos, sin duda, do que é a concepción democrática do BNG. E, por certo, señoría, xa que renega dos seus amigos do exterior, polo menos non renegue dos que ten máis cerca. Non coñece vostede ao señor Fernando Barrena? Non o coñece? Presente eu se quere. É un señor que foi condenado por pertenza á banda armada
a unha banda terrorista e co que vostedes comparten candidatura e escano europeo dende fai anos. Leccións de moderación comprenderán que do Bloque Nacionalista Galego non podemos recibir ningunha. Siga vostede coas súas frustracións, señoría, e esperamos que o Goberno sexa capaz de superalas e seguir gobernando. O van a agradecer moitos galegos, máis nada. Gracias. Peche do debate, presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, señor Ojea, moitas gracias. Foi vostede constructivo na primeira parte, na súa segunda intervención, máis breve. Teño que dicir o mesmo e yo agradezo. Insisto, para isto son os debates. Señor Besteiro, brevemente tamén. O rexistro, efectivamente, a sete, cando ve que hai máis oferta, pois apunta a ver se a consigue. Por certo, vamos a deixar moi brevemente tamén claros algúns datos que creo que é necesario facelo. Mire, vostedes no bipartito, poñen sempre de exemplo, licitaron 1.114 vivendas. A maioría das que se fixeron o 90%, digo directamente, a maioría das outras que se fixeron o 90% en público-privada, que tanto a demonizan. Execución orzamentaria. Por último, os últimos 4 anos, IGUS, os últimos 4 anos, 21-25, me refero, 90%, no bipartito 78,7%. Por lo tanto, que está dicindo aquí de execucións orzamentarias e darnos lecciones cando estaban moi por debaixo? Desde o ano 2009 se construíron